Moi bo día a todos e a todas. Benvidos á sesión ordinaria deste pleno correspondente ao mes de xaneiro. Damos a benvida aos membros da corporación, ao señor secretario, señor sustituto do interventor xeral, personal municipal que nos acompaña, xornalistas acreditados e resto de público. Como cada pleno ordinario, comenzaremos gardando tantos minutos de silencio como vítimas do machismo, como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. Desde o pleno ordinario de decembro confirmáronse sete mulleres asasinadas. O 9 de decembro, Natividad Heredia Torres, de 48 anos, en Valencia. O 8 de setembro, unha muller de identidade non coñecida de 36 anos en Tarragona. O 4 de xaneiro, Pilar Sánchez, de 38 anos, en Jaén. O 5 de xaneiro, Zarina C. de 43 anos, nas Palmas. O 11 de xaneiro, María Isabel, de 58 anos, en Cádiz. O 12 de xaneiro, unha muller de identidade non coñecida de 78 anos en Badajoz e o 3 de febreiro outra muller sen nome confirmado de 27 anos en Baleares. Así que solicito aos presentes que nos poñamos en pé para gardar 7 minutos de silencio. Moitas grazas. Pasamos xa á parte resolutiva coa aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria de outubro de 2025. Pase, señor Castro. Non constan alegacións e, polo tanto, queda aprobada. Asunto número 2, señor secretario. Toma de coñecemento do escrito do concelleiro deste Concello, don Roberto García Fernández, comunicando ao pleno a súa renuncia á condición de concelleiro desta corporación municipal. Ben, como saben, as tomas de coñecemento non son obxecto de debate, pero neste punto o voceiro do Grupo Popular solicitou facer unha breve intervención cunha lectura unha comunicación dirixida ao Pleno por parte do concelleiro que renuncia ao señor García Fernández. Así que, señor Lorenzo, ten a palabra. Buenos días a todos y a todas. Gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, quiero agradecerle la concesión de estos minutos y expresar mi pesar por no estar presente físicamente con ustedes en una sesión que tiene para mí un profundo significado personal y político. Mis primeras palabras han de ser necesariamente de agradecimiento y gratitud hacia todos mis compañeros y compañeras del Grupo Municipal Popular, por ese gran trabajo en equipo que hemos hecho durante estos años y por vuestro apoyo siempre en mis iniciativas. Han sido 6 años de intenso aprendizaje y dedicación plena, desarrollados como siempre desde la cercanía a la ciudadanía y con estrecha colaboración con el tejido deportivo de esta ciudad. Ha sido un honor representar a Coruña como concejal y, en particular, asumir las responsabilidades vinculadas al ámbito deportivo. Quiero agradecerles sinceramente su colaboración continua y trasladarles que, aunque ahora asumo una nueva responsabilidad personal y profesional en Galicia, seguiré manteniendo un vínculo inalterable y permanente con mi querida ciudad. Deseo también expresar mi agradecimiento a la señora alcaldesa Inés Rey, a cada uno de los miembros de la corporación municipal, al personal funcionarial de esta institución y a los medios de comunicación por su disposición y trato hacia mi persona. Su trabajo ha sido, sin duda, enriquecedor y fundamental para el desarrollo de la labor institucional y política. A partir de este momento se inicia una nueva etapa. Deseo reafirmar mi compromiso con este Gobierno, con su tejido deportivo y con la ciudad de A Coruña, manteniendo intactas la ilusión, la dedicación y la lealtad institucional que han guiado mi trayectoria y haciéndola ahora desde el ámbito del Gobierno de la Xunta de Galicia, con el objetivo de impulsar, apoyar y colaborar en iniciativas que contribuyan al progreso de A Coruña y de Galicia. Por último, quiero manifestar que afronto esta nueva etapa llevando conmigo, de manera permanente, a mi ciudad, a su tejido deportivo, a mis compañeras y compañeros de corporación, a quienes siempre llevaré en mi corazón. Palabras de Roberto García. Muchas gracias. Ben, pois moitas grazas, señor Lorenzo, e dende a Presidencia da Corporación lle mandamos unha fonda aperta, o noso recoñecemento ao seu traballo e, por suposto, a mellor das sortes na nova andadura profesional que comeza o señor García Fernández, vinculado tamén ao tecido deportivo. Estou segura que teremos ocasión de coincidir con el en vindeiras ocasións, así que botarémolo de menos no pleno, pero seguro que nos atopamos fora del. Pasamos xa ao asunto número 3, señor secretario. Asunto número 3, aprobación da ampliación da compatibilidade para o exercicio de actividades privadas presentada por un funcionario municipal. De conformidade co resolto na Comisión de Portavoces, non haberá deliberación sobre o asunto. Exacto, neste asunto non se delibera toda vez que un funcionario desta casa o que solicita un recoñecemento da ampliación de compatibilidade para actividade privada e, polo tanto, existindo os informes preceptivos correspondentes accedendo a este recoñecemento de máis cuestións que aparecen recollidas no asunto 3, pasamos, se lles parece, directamente á votación. Votos a favor. Grazas, queda aprobado por unanimidade da Corporación. E xa asunto número 4, señor secretario. Aprobación inicial da Ordenanza Municipal Reguladora do Servizo de Axuda no Fogar, maioría simple. Ben, terá a palabra en primeiro lugar a señora Canosa, concelleira de Benestar Social, Participación e Igualdade, para explicar a ordenanza e despois haberá un único turno de 4 minutos. Señora Canosa, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bo día, compañeiros e compañeiras. Traemos hoxe a este pleno a aprobación inicial da nova ordenanza municipal reguladora do servizo da axuda no fogar. Teño que agradecer o traballo realizado polas compañeiras de Benestar, especialmente polo equipo de dependencia. Quero nesta primeira intervención explicar a necesidade de actualización desta ordenanza e os cambios fundamentais que implica. A ordenanza que nestes momentos temos vixente de Servizo de Axuda no Fogar na Coruña se mantén prácticamente inalterada dende o ano 2010, quedando absolutamente desfasada tras máis dunha década de cambios legislativos en Galicia e no Estado. Dende 2010 ata hoxe aprobáronse importantes disposicións en materia de servicios sociais e en atención á dependencia que fan necesaria a adaptación do noso regulamento local. Compre salientar o Decreto 99-2012 do 16 de marzo, onde xa na disposición adicional, na disposición derradeira, se pedía, se lles obrigaba aos concellos a adecuar as súas ordenanzas á normativa autonómica. Tamén se sucederon posteriores reformas, por exemplo, co Decreto 149-2013, no que se define a carteira de servicios para a autonomía persoal, modificando aspectos cruciais como a intensidade da atención ou a participación económica, entre outros. Tamén no ámbito estatal, a evolución do sistema de atención á dependencia incidiu directamente no SAF. E vou a ir directamente ao último decreto, que é o 675-2023 do 18 de xullo, que introduciu melloras importantes. Por unha banda, a teleasistencia pasa a considerarse un servizo compatible e complementario que se garante como dereito subxetivo para todas as persoas en situación de dependencia e, por outra banda, increméntase as horas máximas do SAF para cada grao de dependencia. Estas novidades normativas reforzan o modelo de atención centrada na persoa, nos que cremos absolutamente, e obrigan a actualizar os criterios municipais de prestación do servizo. En resumo, o marco legal actual desde que se aprobou a normativa que temos vixente en estes momentos queda totalmente desfasada e, polo tanto, resulta xustificada a necesidade de modificación e dun novo regulamento que sexa claro, moderno e, sobre todo, acorde á legislación vixente. Quero expoñer tamén os principais cambios que introduce esta nova ordenanza. Por exemplo, nas modalidades de servizo e acceso. Clarifícanse as modalidades de prestación do SAF, distinguindo SAF dependencia, que é no que as persoas teñen recoñecido o grau de dependencia, SAF básico, que é o que asume o Concello, e tamén a modalidade de urxencia social para atención inmediata en casos excepcionais. Defínense procedementos de solicitude e criterios de acceso e prioridade máis transparentes para cada modalidade. Se falamos de intensidade na atención, establécense os novos rangos de intensidade horaria do servizo en consoancia coa normativa estatal, e isto é algo absolutamente esencial. Pasaríamos de 20 a 37 horas o mes para as persoas que teñen recoñecido o grado 1, de 38 a 64 horas o mes para aquelas persoas que teñen recoñecido un grao 2 de dependencia e de 65 a 94 horas o mes para as persoas que teñen recoñecido un grao 3. Deste xeito, garántese que ningunha persoa en situación de dependencia quede cunha atención insuficiente por límites obsoletos, ampliando a cubertura do servizo segundo a gravidade ou necesidade de apoio. Nos relativos dereitos das persoas usuarias ou a calidade do servizo, a nova ordenanza recolle expresamente dereitos, pero tamén deberes das persoas usuarias. Reforza garantías de dignidade, confidencialidade e participación activa no seu plan de atención e satisfacción co servizo. Tamén se reforza o carácter preventivo e comunitario, ademais de coordinación institucional, por exemplo, con outros servicios sociais especializados e tamén coa rede sanitaria. No relativo ao copago e a capacidade económica, actualízase o copagamento do servizo conforme ás directrices autonómicas vixentes. A capacidade económica dos usuarios será calculada polos baremos establecidos pola Xunta de Galicia. En virtude do Decreto 149/2013 para as persoas en situación de dependencia e para as persoas que non teñen recoñecida unha dependencia en virtude do Decreto 99/2012. En base a esa capacidade económica, aplicarase a nova táboa de participación económica aprobada polo Concello, garantindo que o copago sexa proporcional aos ingresos de cada quen, o que permite compatibilizar a sostibilidade financeira coa protección das persoas con menos recursos. Cabe destacar que esta ordenanza tramitouse de forma coordinada coa correspondente ordenanza fiscal reguladora da tasa, precisamente para asegurar unha aplicación correcta e homoxénea do novo servizo de copago, do novo sistema de copago. No relativo aos procedementos e á xestión do servizo, a normativa municipal detalla agora con maior claridade os procedementos administrativos, dende a tramitación das solicitudes, a valoración técnica, a resolución da concesión, a organización da prestación e mesmo o seguimento periódico dos casos e a avaliación da calidade. Tamén se regulan os supostos de suspensión e extinción do servizo, sexa por melloría, ingreso en nunha residencia, por renuncia e tamén por incumprimento de condicións. Isto tamén é fundamental para dotar o sistema dunha seguridade xurídica. En definitiva, a nova ordenanza moderniza e ordea todo o procedimento de prestación do SAF, proporcionando un marco de actuación máis seguro, equitativo e coherente no marco actual. Para rematar, compre mencionar como foi elaborada esta ordenanza. O texto que sometemos hoxe á consideración do Pleno foi redactado tomando como base o modelo tipo de ordenanza municipal de SAF facilitado pola propia Consellería de Política Social da Xunta de Galicia. Ademais, a área de Benestar do Concello traballou en estreita colaboración coa Inspección Autonómica de Servicios Sociais durante a súa redacción. Esta coordinación institucional é garantía de rigor técnico e de legalidade. En nome do Goberno Municipal, solicitamos o apoio dos grupos da Corporación, para esta nova ordenanza. Trátase dun paso moi importante para actualizar e reforzar o servizo da axuda no fogar, garantindo unha prestación de maior calidade, máis xusta e adaptada ás necesidades da veciñanza. Co seu debate e aprobación inicial de hoxe, avanzamos na tramitación dun marco normativo renovado que, sen dúbida, redundará no benestar das persoas maiores en situación de vulnerabilidade ou en situación de dependencia do noso Concello. Polo de agora, nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Canosa. Comezamos o debate, turno do BNG, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Quero comezar, como é habitual, por saudar as persoas presentes, as compañeras e compañeiros de corporación, as compañeiras, o persoal de prensa e o persoal laboral e funcionarial do Concello. Ben, a nosa posición, a posición do BNG sobre o SAF, é de sobra coñecida. Nos consideramos que a promoción da autonomía persoal das persoas en situación de dependencia é un dereito que os poderes públicos temos que garantir. E o certo é que o estado actual do servizo de atención no fogar a nivel de toda Galiza, a nivel nacional, de infrafinanciamento por parte da Xunta. É certo que a Xunta denuncia un infrafinanciamento por parte do Estado. Eu creo que bueno, seguramente haxa razón niso, de acordo? Pero o real, o que temos agora é que a FEGAMP está pedindo un financiamento de 22 euros por hora, mentres a Xunta financia con 12. Eu pregúntome a veces onde mete a Xunta eses cartos, onde van a parar eses cartos. Eu creo que hai que denunciar, que hai que priorizar a atención dos dereitos que máis necesitan as persoas máis vulnerables da sociedade, non? E este infrafinanciamento trae problemas financeiros nos concellos. No Concello da Coruña, que é un concello moi grande, se cadra non se nota tanto, de acordo? Porque temos unha caixa, temos unha capacidade financeira bastante importante. Pero en concellos pequenos, con poboación avellentada, con poboación dispersa, a carga financeira que supón o SAF é realmente desorbitada. Por iso hai denuncias de alcaldías, non só do BNG, que podemos dicir, bueno, non, é que unha cousa de nacionalistas, non só é unha cousa do BNG, é tamén unha cousa do PSOE, e tamén é unha cousa de alcaldías do Partido Popular que están dicindo que o SAF para elas é un problema económico e acuciante. Nos consideramos que o goberno local, por tanto, o que ten que facer primeiro de nada é exixirlle á Xunta que asuma as súas competencias, en vez de agachar a cabeza. Se a Inspección de Servizos Sociais, como fixo coa ordenanza fiscal, é a que di cal é a redacción da ordenanza fiscal e cale teñen que ser os tramos, que a min personalmente non me gustan porque creo que non son xustos os tramos de copago e os tramos a partir dos cales bueno, se empeza a pagar o servizo. Eu creo que a Xunta tamén ten que responsabilizarse do financiamento suficiente do servizo. En fin, cando as administracións non cumpren coas súas obrigas, alguén acaba sempre pagando. E neste caso, quen pagan son as traballadoras, sobre todo as traballadoras e as usuarias tamén, pero sobre todo as traballadoras. Hai moitos casos de baixas laborais, por doenzas físicas, pero tamén psicolóxicas. Hai unha retribución moi, moi, moi escasa polo servizo. Dicíanme as traballadoras nunha reunión que tivemos hai uns meses atrás que si elas van a un domicilio e a persoa que teñen que atender non está porque ten que ir a unha cita médica, ese día non se cobra. E, en fin, non se están vixiando en algúns casos por algunhas empresas ou non se estaban vixiando ata aí unhas semanas atrás os riscos laborais e non se estaban impartindo os cursos de riscos laborais que hai que impartir e, en fin, segue sen redactarse aínda a día de hoxe un protocolo contra o acoso que protexa as traballadoras. Nos imos votar a favor desta ordenanza. Creemos que é necesario actualizar. Creemos que hai además novidades legislativas que son positivas e aí concordamos plenamente co que ten expresado a señora Canosa, sobre todo no que ten que ver con incrementos de horas de atención ás persoas dependentes, no que ten que ver coa xeralización da teleasistencia, pero, ollo, creemos que hai deberes importantes que quedan aínda por facer. Creemos que a Xunta aínda ten que asumir a súa responsabilidade financeira co SAF. Creemos que o Concello ten que denunciar o infrafinanciamento da Xunta e creemos que o Concello de a Xunta, e se queren tamén, por que non, o Goberno central teñen que deixar de tratar mal as traballadoras que traballan no SAF. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Soto. Grazas ao BNG. Turno para o Partido Popular. Señora López. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Miren, 11% da poboación coruñesa, das familias coruñesas, teñen serios problemas para chegar a final de mes e o 20% da poboación está en risco de pobreza ou de exclusión social. E ante este panorama, vostedes propoñen unha modificación do servizo no fogar, unha modificación da ordenanza que os regula para que as persoas teñan que pagar aínda máis por recibir este servizo. Un servizo que, lle recordo, é un servizo comunitario básico que atende a persoas vulnerables, a persoas con discapacidade, a persoas en situación de dependencia, a persoas maiores, e que é fundamental e necesario para tentar que estas persoas poidan continuar cunha vida digna e autónoma nos seus domicilios. Ben, pero que dicir se vostedes manteñen unha residencia para persoas maiores paralizada, como é a residencia de Irís, dende xuño do ano pasado, porque falta a licenza de primeira ocupación, manteñen paralizadas 150 prazas públicas dunha residencia construída e cedida pola Fundación Amancio Ortega Xunta, pero bueno. Continúo co SAF. Miren, dos 560 usuarios, a maioría non teñen suficientes ingresos. A maioría teñen pensións que non son altas, son baixas. Teñen serios problemas para chegar a final de mes debido a que aumentou o custe da vida e a que xa pagan suficientes impostos. Por que non dicilo? Miren, vostedes falan de que é necesaria a sustentabilidade económica. Eu falolle de sustentabilidade social e de cando se fai unha modificación dunha ordenanza hai que facela non de costas á realidade social, non de costas ás entidades, nin ás familias, nin aos usuarios, nin tampouco ás traballadoras. E mire, señor Soto, voulle lembrar unha lei que se aprobou durante o bipartito, unha lei que é a Lei de Servicios Sociais de Galicia e que di textualmente que é competencia dos concellos promover, establecer e xestionar os servizos sociais comunitarios básicos e a prestación de servizos como o SAF no seu ámbito territorial. E lembro tamén que o Goberno Central débelle case 3.000 euros á Xunta de Galicia e a Galicia, aos galegos e as galegas, en materia de dependencia. Ben, o SAF é considerado e cualificado xurídicamente, por tanto, de servizo público municipal. E a min chámame canto menos atención que vostedes na modificación desta ordenanza poñan o foco en aumentar o copagamento, cando hai enormes problemas de xestión asociados a este servizo. E voulles mencionar catro concretamente. Primeiro, e aquí concordo co señor Soto, miren, no prego de condicións que acompañaba o proceso de licitación había unhas regras que as empresas concesionarias están a incumprir de xeito fragrante e continuado sen que vostedes fagan nada, e que ao final redundan en que as traballadoras non reciben a formación axeitada. Non existe as axudas técnicas que as empresas teñen que aportar. Non prima a vontade da persoa usuarias para os cambios de horario. Falla a comunicación do proxecto de intervención individual ou a comunicación dos cambios do proxecto de intervención, entre outras moitas cousas. O segundo problema é a falla de coordinación e de supervisión que existe. Vostedes outorgaron o lote número 7 a unha empresa que nada ten que ver ca atención sociosanitaria, que supostamente é a que ten que levar as funcións de coordinación e de supervisión e de seguimento, e que non o está a facer. E ademais, vostedes na ordenanza din que o Concello ten que aportar unha persoa de referencia por cada 100 usuarios ou, se os usuarios se incrementan, unha persoa de referencia por cada 200 usuarios para levar a coordinación e a supervisión. Creen vostedes que calquera persoa pode facer o seu traballo cando ten o seu cargo 200 persoas, 200 familias? É materialmente imposible. O terceiro problema é que vostedes non teñen mecanismos de control de calidade. E o cuarto é que hai fallos no aplicativo informático que, por exemplo, causaron que o ano pasado vostedes, sen previo aviso, enviaran cartas a moitas familias solicitándoles aportacións económicas que en moitos casos chegaron ata os 7.000 euros en concepto de regularización dos pagos de horas prestadas e non cobradas dende xaneiro do 23 a marzo do 24. E ante este panorama, creen vostedes que están en disposición de solicitarlles máis cartos á xente? Miren, vostedes, cando o voceiro do noso grupo municipal, o señor Lorenzo, era concelleiro de Servizos Sociais, dicían na boca da súa concelleira, a señora Longueira, que era lamentable que os usuarios tiveran que facer calquera tipo de copagamento. Exixíanlle ao alcalde naquel momento, o señor Carlos Negreira, que falara ca Xunta para que permitise a eliminación do copagamento, a eliminación completa do copagamento. Mentían máis vostedes antes ou minten máis vostedes agora? Cando mentían máis? E ademais, nós, como grupo municipal, non creemos que a solución a todos os problemas de xestión que ten o Servizo de Axuda no Fogar pase por pedirlles máis cartos á xente. Nin tampouco cremos que iso vaia a minorar as listas da garda, que neste momento son de 1.250 persoas en decembro do 2025, tendo en consideración as dúas modalidades do SAF. Nós creemos que o Servizo de Axuda no Fogar é un servizo complicado de xestionar, mais sí que se pode facer tendo responsabilidade, compromiso e honestidade política. Mais nada pola miña banda, moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Turno de peche para a señora Canosa. Grazas, señora alcaldesa. Eu a veces non sei se non saben destos temas ou non escoitan o que pasa, a verdade. Así que vou a pechar esta intervención ceñíndome exclusivamente a este tema da ordenanza e falando de todo o contexto en que esta ordenanza se desenvolve. O noso Concello está firmemente comprometido cun modelo de cidade coidadora, onde os servicios sociais ocupan un lugar prioritario. A modernización do servizo de axuda do fogar non é unha iniciativa illada, senón que forma parte dunha estrategia integral de reforzo na atención ás persoas que máis o necesitan. Con esta ordenanza actualizada, señora López, que procede de algo que marca estrictamente a Xunta de Galicia, aseguramos que as persoas maiores en situación de dependencia ou con dificultades para realizar a súa vida cotiá poidan continuar vivindo no seu fogar e na súa comunidade con dignidade e con seguridade. Pero esta ordenanza do SAF ven acompañada doutras medidas. A Ordenanza Fiscal número 18, que é reguladora da tasa polos servizos de axuda no fogar, xa foi aprobada e publicada no BOP o pasado 29 de decembro de 2025. Nela se recollen esas novas táboas de copagamento das que falou aquí a señora López, as táboas de copagamento que marca especificamente a Xunta de Galicia, que non é un invento deste Concello ni deste Goberno, senón que son as unhas tábuas que marca especificamente, eu repito, a ver se así polo menos se lles queda, porque de verdade que minten moitísimo, é increíble. Esta reforma fiscal supuxo tamén un cambio importante non só na actualización deses copagamentos, senón que tamén se exclúen os servicios de teleasistencia e de xantar a domicilio do ámbito da tasa municipal, xa que son servizos que non teñen unha recepción obligatoria, senón que requiren dunha solicitude expresa e voluntaria por parte das persoas usuarias. Igualmente, quero vincular esta normativa coa planificación presente e futura do servizo. Aprobada a ordenanza e actualizado o sistema de copago, o seguinte paso é garantir a viabilidade e calidade do SAF mediante a xestión contractual axeitada. Por iso, o Goberno de Inés Rey rematou xa a memoria económica que analiza o custo do servizo da axuda do fogar baixo o novo modelo e asegurou tamén a suficiencia orzamentaria neste orzamento do ano 2026 para atendelo. Esa memoria será a base para configurar a próxima licitación do contrato do SAF sen esgotar as prórrogas do contrato en vigor, que aínda remataría o contrato en o 19 de abril deste ano, 2026, se non me lembro mal, e todavía teríamos dúas prórrogas. Consideramos fundamental anticiparnos, desta maneira poderemos definir mellor as condicións conforme ás novas exixencias normativas, incluir melloras na atención e nas condicións laborais do persoal e axustar os recursos necesarios á realidade actual. Temos que ser conscientes que o SAF é un servizo intensivo e persoal e nos últimos anos as táboas salariais do convenio aplicable evolucionaron vinculadas ao IPC e, xunto coa inflación acumulada, provocou unha suba sostida de custo por hora que tensiona seriamente os contratos en vigor. Poderíamos continuar con este contrato hasta esgotar as súas prórrogas, pero non o queremos facer por responsabilidade. A memoria económica elaborada para o futuro contrato ascende a 12.443.819,29 euros para o primeiro ano, fronte ao vixente de 8.623.889, perdón. Polo tanto, estamos a falar dun incremento do 44% e un prezo por hora final de 25,09. En síntese, esta decisión de renovar o contrato antes de tempo responde a unha medida de previsión. Queremos garantir que o SAF da Coruña continúe prestándose con calidade, estabilidade e viabilidade. Calidade, porque o novo prego incorporará estándares elevados de prestación e control. Estabilidade, porque unha contratación a tempo e por varios anos dará seguridade a todas as persoas, tanto usuarias como persoal, como as entidades prestadoras. E viabilidade, porque só con prezos actualizados ao custo real evitaremos medidas de urxencia futuras. Para concluir, gustaríame subliñar que coa aprobación desta nova ordenanza do SAF, xunto co axusto fiscal e a futura nova licitación, a nosa cidade, a Coruña, se sitúa na vanguarda das políticas sociais locais en materia de coidado. É un verdadeiro privilexio que isto sea así, ademais dun compromiso que tiñamos coas traballadoras deste servizo. Por todo, solicito aos distintos grupos municipais o seu voto favorable a esta ordenanza, demostrando que o compromiso co benestar da veciñanza non é só deste goberno, senón de toda a corporación. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Canosa. Procedemos á votación deste asunto. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobado. Pasamos ao asunto número 5, señor secretario. Asunto número 5, Servicio de Planeamento e Xestión do Solo, suspensión cautelar da tramitación de instrumentos de planeamento e outorgamento de licenzas de parcelación de terreos e edificación no ámbito do Plan Especial de Labañou. Ben, ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz Gallego, e despois haberá dous turnos, o primeiro de 5 minutos e o segundo de 3. Señor Díaz, cando queira. Gracias, alcaldesa. Antes de nada, hacer una aclaración con respecto a la primera ocupación de la residencia de la Fundación Amancio Ortega. Las primeras ocupaciones en este ayuntamiento desde hace tiempo se tramitan por comunicación previa, por lo tanto, si se presentó por parte de la Xunta de Galicia en junio la comunicación previa de primera ocupación, a los 15 días hábiles la primera ocupación está concedida. Entiendo que si no está concedida es porque o falta documentación, o no tienen todo lo presentado, o faltan pagar tasas, o falta alguna documentación, pero les recuerdo que, como digo, desde hace mucho tiempo las primeras ocupaciones en Coruña se tramitan por comunicación previa y, por lo tanto, no requieren que el ayuntamiento haga nada a mayores una vez que esté presentada y pasen los 15 días hábiles. Volviendo al tema, al asunto, ¿no?, que nos trae hoy aquí, traemos a pleno esta nueva suspensión de planeamiento y licencias en el ámbito del Plan Especial de Labañou, conocido popularmente como As Percebeiras. Esta suspensión, que continúa la aprobada por este mismo pleno en diciembre de 2024, viene motivada por una necesidad de ampliar el ámbito de la suspensión en base al estudio de alternativas que encargamos por parte de este ayuntamiento a raíz de la suspensión anterior. Las premisas de partida de dicho encargo fueron las enunciadas, ¿no?, en ese pleno de diciembre de 2024. Libertad en cuanto a la ordenación y el diseño del ámbito, buscando la mejor ordenación para una zona que es muy sensible de la ciudad y que la edificabilidad de partida fuese la recogida en el plan general en su aprobación inicial en el año 2009, que es la que entendemos como máxima, que admite el ámbito, sobre todo a raíz de los informes sectoriales que emitió Costas en estos últimos años. La primera conclusión de dicho estudio de alternativas es la necesidad de aumentar el ámbito, incluyendo la parcela del antiguo centro Padre Rubinos. Y, por tanto, esta nueva premisa y esta nueva suspensión, como digo, nos abre un año para que la corporación mejore la ordenación para que pueda ser aprobada, para que la corporación, eso, mejoremos, ¿no?, sentados y negociando esa ordenación para que pueda ser aprobada por este pleno municipal. Por nuestra parte, desde luego, no estamos a favor de no construir en As Percebeiras, y consideramos importante recalcarlo tanto por dos motivos fundamentales. Por un lado, la necesidad de vivienda que tenemos en la ciudad y además en un ámbito como As Percebeiras, que tiene un 40% de vivienda protegida y, por lo tanto, consideramos que sí que es necesario que se desarrolle, y después el convencimiento de que es la ciudad la que debe crecer en un modelo de crecimiento sostenible en el área metropolitana, ¿no? Tenemos la obligación de reactivar y mejorar los ámbitos en la ciudad. La población está creciendo en el área y en Coruña y queremos que puedan vivir aquí, que puedan vivir sin problemas y que puedan acceder a una vivienda digna a un precio asequible. Por lo tanto, como no puede ser entonces de otro modo, merecemos en todo caso como ciudad este año más, ¿no?, para dotarnos de mayor seguridad y para dotarnos de una ordenación que consideremos la mejor. Es el cierre de la bahía del Orzán, es el último ámbito por construir en ese frente marítimo de la ciudad y consideramos que darnos un año más para que como corporación pensemos cómo se puede construir en ese ámbito es positivo y no es perder un año, sino que seguramente sea ganarlo. Por lo tanto, la propuesta de acuerdo que traemos hoy a este pleno municipal es primero aprobar la propuesta de suspensión cautelar de tramitación de instrumentos de planeamiento y otorgamiento de licencias de parcelación de terrenos y edificación en el Plan Especial de Labañou, según la delimitación grafiada en el plano 1 adjunto, por el plazo máximo de un año con la finalidad de estudiar su modificación de conformidad con lo dispuesto en la Ley 2/2016 de Suelo de Galicia y en su reglamento. La suspensión no afectará a las obras y actividades señaladas en el artículo 86.3 del decreto 143/2016 del 22 de septiembre, por el que fue aprobado el reglamento de la Ley de Suelo de Galicia. Esta suspensión se extinguirá en el transcurso del plazo indicado o por la aprobación inicial de la modificación puntual, en cuyo caso entraría en vigor la suspensión prevista en la Ley de Suelo de Galicia, que serían ya de 2 años. Segundo, publicar el acuerdo de suspensión en el Diario Oficial de Galicia, en uno de los periódicos de mayor difusión de la provincia, así como en la sede electrónica del Concello. Y tercero, notificar este acuerdo a los servicios y departamentos municipales implicados en la ejecución del planeamiento. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Turno para o BNG, señora Veira. Sí, moi bo día a todas e todos. Grazas, señora alcaldesa. Desde o BNG queremos explicar claramente a nosa posición sobre esta suspensión cautelar de licenzas e de instrumentos de planeamento no ámbito do Plan Especial de Labañou, porque estamos a falar dun espazo efectivamente estratéxico para a cidade e dun debate que non pode reducirse nin á improvisación nin, desde logo, os intereses particulares de ninguén. Queremos deixar claro que esta suspensión de licenzas é unha ferramenta Totalmente legal, perfectamente lexítima, que está prevista efectivamente na legislación urbanística, cando sobre todo está en xogo a revisión ou redacción dun planeamento que pode condicionar durante décadas o futuro da cidade e do modelo de cidade. Non é unha anomalía, non é un capricho político, creemos que é unha medida de prudencia e de responsabilidade institucional. As percebeiras non é un soar máis. Falamos dun ámbito cunha enorme carga urbanística, ambiental, nunha zona litoral, con afeccións claras sobre a mobilidade, os servizos públicos e tamén creemos que temos que mirar polo dereito da veciñanza a acceder a zonas verdes e zonas de socialización, porque os ODS non son un pin que se poñen nas americanas. Os ODS, os Obxectivos de Desenvolvemento Sostíveis, que indican que as cidades, as persoas que vivimos nas cidades, temos dereito a acceder a zonas verdes que estean realmente accesíveis a 5, 10 minutos das nosas vivendas, é algo que nós temos obriga de cumprir e de facer cumprir. Nós creemos que esta suspensión de licenzas é necesaria para redefinir o PXOM. O contrario, como dicíamos, sería hipotecar calquera posibilidade real de facer as cousas ben. Desde o BNG defendemos que o urbanismo debe de estar ao servizo de interese xeral, non da carreira por edificar, da carreira por aumentar a poboación porque sí, de rematar a cidade de calquera maneira ou incluso de obter vivenda protexida, porque sabemos, primeiro, que a vivenda protexida hoxe en día está a prezos que non son accesíveis a toda a poboación, porque o Partido Popular subiu os prezos reiteradamente nos últimos anos de maneira que non é tan accesível. E outra cuestión que queremos, bueno, mírano vostedes no DOGA, non se rían porque non é gracioso que a xente non teña dereito ao acceso á vivenda, eh? E teñen vostede a responsabilidade política de que a xente teña efectivamente ese dereito garantido. Así que pouca broma, pouca graza e poucos risos con este asunto. Garden silencio, por favor, dende a bancada do Partido Popular. Continúe, señora O que Veiga. digo é que ese 40% de vivenda pública que está recollido neste ámbito non soluciona o problema de vivenda na nosa cidade e non soluciona que o Partido Popular en 16 anos de goberno da Xunta de Galiza desde 2009 non teña feito o que teña que facer e que teña feito só 40 vivendas públicas e tampouco amaña o que queren facer no Monte do Mero, arrasando coas vivendas existentes alí. Vale, iso é o que estou dicindo. E que o prezo o que está a vivenda protexida tampouco garante que as persoas con menos recursos poidan acceder a unha vivenda protexida. Iso é o que estou dicindo. E que os prezos, ademais, agora que xa se está construindo tanto na cidade, tampouco son accesíveis para a xente. Porque se os pisos comezan en 300.000 euros cunha habitación, eu non sei con que xente tratan vostedes, pero desde logo, na miña contorna, ninguén se pode permitir unha hipoteca para un piso de 300.000 euros para vivir soa. Vale, xa non falemos de xente que quere ter fillos, etcétera, etcétera. Entón, eu creo que non é unha broma este asunto, non é unha broma o que temos que pensar para Labañou, e non é unha broma pensar a cidade para o futuro, nun contexto de cambio climático, nun contexto efectivamente de graves problemas para o acceso á vivenda, en un contexto tamén onde a xente precisa espazos de socialización. E eu creo que isto é fundamental, pensar a cidade con espazos para a socialización. E neste barrio, o de Labañou, é imprescindível ter ámbitos de socialización, porque a Praza da Tolerancia non pode ser un oasis no medio dun deserto. Está moi ben a Praza da Tolerancia, é unha auténtica maravilla, pero non pode ser o único espazo de socialización que teña un barrio de 15.000 habitantes. Iso é o que estamos dicindo. Creemos que esta suspensión de licenzas permite abrir un debate serio sobre o modelo de cidade que queremos, sobre o que queremos para o Labañou, e tamén creemos que temos que traballar durante este ano efectivamente para darlle unha solución a esta cuestión, non? A Coruña necesita máis calidade urbana, máis planificación a longo prazo, e iso non se consegue correndo, senón parando cando é necesario para decidir ben. Desde o BNG Imos apoiar todas aquelas medidas que garantan un desenvolvemento urbano sostíbel, socialmente xusto e pensado para a maioría social. Labañou merece un plan á altura da cidade que queremos e esa é a razón pola que imos votar a favor desta suspensión cautelar. Moitas grazas, señora Veira. Turno para o Partido Popular. Quen vai falar? Señor Gracias. Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, de nuevo, buenos días a todos. La verdad que cuando uno escucha en este pleno municipal los argumentos que utiliza tanto el gobierno municipal como su socio a la hora de defender los temas, es que me llama poderosamente la atención. Escuchar hoy aquí, en este tema, decir que el gobierno municipal está a favor de construir en las Percebeiras, la verdad es que si están ustedes a favor de construir en las Percebeiras y de construir viviendas, serían ustedes mucho más diligentes a la hora de hacer su trabajo. Porque vuelven ustedes a traer de nuevo, un año después, una suspensión de las licencias en as Percebeiras. Y mire, señora Veira, nosotros no nos reímos del tema de la vivienda, nos preocupa tanto como usted. Nos llama un poco la atención su discurso contradictorio, porque por un lado está usted diciendo que va a apoyar esta suspensión porque no debemos improvisar. Después de 23 años podemos hablar de improvisación en el tema das Percebeiras. A estas alturas de la película le está usted diciendo a los vecinos que no va a permitir que se construyan 400 viviendas porque no hay que improvisar. Mire, tiene usted que disculparme, no es usted creíble. Y eso es sobre todo contradictoria. Usted hablaba de los problemas de los vecinos a la hora de hacer una vivienda porque no hay oferta y al final usted con su voto está impidiendo que se construya viviendas en esta ciudad. Esto es un ejemplo, ¿no? Las Percebeiras es un ejemplo de este gobierno municipal que sigue en bucle, yo lo dije el otro día, que el año de la marmota repiten los temas año tras año y hoy, un año después, vuelven a traer el mismo tema, una suspensión. Eso sí, como siempre, utilizando triquiñuelas y estirando el sentido de la ley, porque claro, ustedes saben como yo que la ley del suelo prohíbe que una vez que se suspendan, una vez que se extinguen los efectos, volver a pedir una suspensión. ¿Qué hacen ustedes ahora para suspender? Pues amplían el ámbito al antiguo terreno donde está la antigua residencia, perdón, de Padre Rubinos y también, por supuesto, amplían el ámbito a una finca de los Rosales, que parece ser que son propiedad del Concello y donde había ese uso dotacional y ahora van a entregar allí uso de aprovechamiento urbanístico. Mire, yo no sé, la verdad es que sinceramente, qué pensarán aquellos propietarios que en su día cedieron terrenos para construir el paseo marítimo, ¿no? Y que de repente, pues, no han visto realizados sus derechos ni que el ayuntamiento cumpliera con lo comprometido, ¿no? Aquí ya no estamos hablando de aquellos propietarios ni de sus herederos, estamos hablando de los herederos de los herederos de los herederos, que no ven realizados sus derechos ni el compromiso por parte de este ayuntamiento. Y luego el ejemplo que estamos dando. O sea, hay que construir vivienda, vivienda pública, por supuesto, y eso corre por parte de la Administración, pero también es importante que inversores se construyan viviendas privadas, porque hay mucha gente que por sus ingresos no puede acceder a las ayudas públicas, pero tampoco puede acceder a la compra de un piso por los precios a los que están. ¿Por qué? Porque no hay oferta. No hay oferta en este momento y hay muchísima demanda. Por lo tanto, hay que fomentar también que inversores privados, pues, construyan pisos. ¿Qué ejemplo les estamos dando? O sea, después de 24 años estamos paralizando un desarrollo urbanístico. Más de cinco proyectos se han presentado y no ha hecho nada hasta ahora. Entonces, miren, usted, esto es el ejemplo de la gestión urbanística en esta ciudad. Y luego me llama la atención, sinceramente, y oyendo sus discursos, señora Veira, sus contradicciones, ¿no? E incluso ustedes también, las contradicciones en las que incurren. ¿Por qué en unos proyectos sí y en otros no? ¿Por qué en A Subia sí, toda la rapidez, alfombra roja, a un centro, perdón, a un fondo de inversión extranjero, por cierto, con capital judío, ustedes que tanto hablaban, incluso el Partido Socialista no deja ir a España al Festival de Eurovisión porque va Israel, pero de pronto ustedes siguen negociando, que yo no me opongo, ¿eh? Pero quiero denunciar un poco su doble moralidad, ¿no? Su doble moralidad. Por un lado, ya digo, se oponen a cualquier tipo de negociación con el gobierno israelí o con las empresas israelíes, pero aquí estamos hablando de un fondo de inversión que ustedes Ustedes les han puesto alfombra roja y les han entregado la ciudad para el desarrollo urbanístico. Sí. Y además han firmado un convenio que, por cierto, iban a presentar un plan en 4 meses y hasta el día de hoy no sabemos nada. También lo mismo en O Castillón. Han consentido ustedes, sí, han consentido ustedes esas 17, esas tres torres de 17 plantas. ¿Por qué en un lado sí y por qué en otro no? Por eso le digo, señora Veira, que cuando repase usted este pleno y vea lo que ha dicho, aplíquese eso al tema de as Ubias o al tema del Castellón. Mire, y otra cosa que me preocupa, y lo voy a decir. Este tema está judicializado. Porque claro, a que ustedes cambian las reglas del juego y los propietarios han acudido al juzgado a pedir indemnizaciones. Todos sabemos cuáles han sido las consecuencias de decisiones tomadas por gobiernos municipales socialistas respecto a decisiones urbanísticas que luego hemos pagado con impuestos todos los ciudadanos. Les recuerdo Someso, las indemnizaciones por Someso, les recuerdo Castro del Viña, les recuerdo el edificio del Conde de Fenosa. Eso lo hemos pagado nosotros, todos los contribuyentes, con nuestros impuestos, por decisiones mal tomadas, por malas gestiones de gobiernos socialistas. Aquí va a pasar algo de lo mismo. Sus decisiones, sus malas decisiones, tienen consecuencias para todos los coruñeses, no solo en el tema económico, que luego pagarse si los juzgados deciden una indemnización, sino también que los perjudicados somos los vecinos. Todos sabemos que el problema de vivienda, según la alcaldesa lo tiene como primer problema de la ciudad y su mayor preocupación, se soluciona primero poniendo más viviendas en alquiler y construyendo más viviendas. Ahora que estamos en un proyecto urbanístico donde hablamos de 400 viviendas, de las cuales 140 son de promoción pública, ustedes vuelven a retrasar un año la concesión de licencias, la construcción de viviendas en esta ciudad. Así nos va. Muchísimas gracias por su atención. Grazas, señor Lorenzo. Turno para o Goberno. Señor Díaz. Agradecer antes de nada el voto favorable del Grupo Nacionalista, del Grupo del Bloque Nacionalista Galego. Desde luego compartimos, ¿no?, como ya dije en mi intervención, esa necesidad de no improvisar, de anteponer los intereses de la ciudad a los intereses particulares que pueda tener cualquier promotor o cualquier particular, valga la redundancia, en el ámbito y en actuar con prudencia, ¿no? Y por eso esta suspensión en un ámbito tan sensible, un ámbito que al final, como decía en mi intervención, viene a cerrar ese frente marítimo de la bahía del Orzán, pues no es perder un año, es ganar un año, porque es un año en el que podremos definir bueno, pues lo que va a hacerse ahí, que es algo que va a marcar, ¿no?, el desarrollo urbanístico de la ciudad y merece la pena que lo pensemos con detenimiento. Compartiendo además la necesidad de que se haga con criterios de sostenibilidad y con criterios que sigan, ¿no?, los objetivos de desarrollo sostenible, con criterios que busquen, ¿no?, esos espacios de socialización, esos espacios libres para el barrio, que además que entendemos que puede ser perfectamente compatible con la posibilidad de construir y con la posibilidad de que se ejecute allí tanto vivienda libre como vivienda protegida, porque entendemos que sostenibilidad, desde luego, además de hacer espacios libres, es también creer que es la ciudad la que debe crecer, donde están todos los servicios, donde están todos los servicios que la ciudadanía demanda y no obligar a la gente a vivir en zonas del área metropolitana o alejadas de la ciudad que obliguen a coger el vehículo privado para ir al médico, para ir al colegio o para hacer la compra, ¿no? El crecimiento de la ciudad y la creencia de que la ciudad es la que debe crecer es posiblemente el discurso más sostenible en este momento en materia de urbanismo y más cuando tenemos una presión de, bueno, pues eso, 5.000, casi 5.000 habitantes más, ¿no?, el año pasado en el área metropolitana, que consideramos que pues es preferible que vivan en nuestra ciudad, que vivan en un ámbito que ya tiene todos los servicios, que vivan en un ámbito en el que puedan desplazarse a pie o en bicicleta sin generar problemas medioambientales, que tengan que buscar esa vivienda a 20 o a 30 kilómetros de la ciudad en terrenos que están sin desarrollar. Obviamente compartimos también, ¿no?, esa necesaria política de vivienda que tiene que implementar la Xunta de Galicia como administración competente y que no ha implementado en los últimos años. El 40% de vivienda protegida en Praza Vilas no va a solucionar el problema de vivienda en la ciudad, pero bueno, sumado a otros ámbitos con otros porcentajes de vivienda protegida que se están desarrollando o de vivienda pública directamente, como es el caso de Montemero, sí que van a ayudar, bueno, a solucionar un problema que, como digo también siempre, no tiene una solución fácil ni tiene una varita mágica a corto plazo, pero que hay que sentar las bases para que se solucione. En cuanto á intervención del señor Lorenzo, es que hablan como si no fuesen responsables. Es que ustedes gobernaron, a ustedes se les presentó por parte de la Junta de Propietarios de Percebeiras una propuesta para el ámbito que tampoco fueron quien de sacar adelante. El siguiente gobierno municipal, que era el gobierno de la Marea Atlántica, a pesar de que públicamente decía que no quería construir en Percebeiras, por detrás estaba negociando con los propietarios del ámbito también una ordenación para el ámbito de Percebeiras, que tampoco fue capaz de sacar adelante. Y les voy a decir por qué no fueron capaces de sacarla adelante, porque lo digo en todos los plenos que sale el tema de Percebeiras. No fueron capaces de sacarla adelante ni el gobierno del Partido Popular, ni el gobierno de la Marea Atlántica, ni nuestro gobierno, y por eso estamos tramitando esta modificación, por la modificación que hicieron ustedes en la aprobación provisional del plan general. Se lo digo siempre, pero lo voy a volver a repetir. Ese ámbito tenía una edificabilidad de 1 metro cuadrado, que es la que cabe en ese ámbito. Ustedes, en aprobación provisional, incrementan 15.000 metros cuadrados la edificabilidad del ámbito cuando no cabía. Si a eso se le suman los informes sectoriales de costas de diferentes administraciones públicas que limitan la posibilidad de construir en altura, pues tenemos la coctelera perfecta para que no se pueda construir ahí sin una modificación del ámbito. Y eso es lo que estamos haciendo aquí. Y creemos que esa modificación tiene que pensarse, que no puede ser apresurada y que no puede tomarse con decisiones rápidas, porque es una zona de la ciudad muy sensible. Por eso volvemos a traer esa suspensión y por eso, porque motivado el documento de alternativas en el cual se están valorando posibilidades para construir en el ámbito, bueno, se decide que se incluya esa parcela de Rubinos, por cierto, solo esa parcela de Padre Rubinos, porque hablaban de que se habían incluido en el ámbito parcelas de Rosales, pero no es cierto. Y con esa suspensión, darle una vuelta más durante un año a ese ámbito que creemos que, como digo, es ganar y no es perder. Y además es que tienen argumentos contradictorios, porque este argumento que ha dado usted hoy en el Pleno después le hace que cuando se traiga a un pleno o se debate sobre el parque de Oza, haga al contrario. Si usted está a favor de construir vivienda en la ciudad y de construir vivienda protegida, entiendo que estará a favor de que se desarrolle el parque de Oza, pero sin embargo están en contra. Y están hablando con los vecinos para que no se haga. Cuando en Parque de Oza lo que se va a hacer son 1.000 viviendas, pues efectivamente para que la gente que quiera vivir en la ciudad pueda y se incorpore vivienda protegida que no estaba incorporada en los planes que ustedes tenían en marcha para esa zona. Entonces, céntrense, tengan claro lo que quieren, porque lo que vale para Percebeiras tendrá que valer para el Parque de Oza. En cuanto a la judicialización del asunto, bueno, pues usted sabe como yo que lo que ha judicializado los propietarios del ámbito es que solicitan una aprobación por silencio administrativo. La aprobación por silencio administrativo, cuando en el expediente tienes informes desfavorables de los técnicos de planeamiento, no es posible. O sea, yo entiendo que usted anuncie posibles finales catastróficos para el asunto, pero si tú tienes en un expediente un informe desfavorable, no es que haya silencio administrativo, al contrario, hay un informe desfavorable del servicio de planeamiento, con lo cual no puedes aprobar por silencio. Y eso es lo que se está diciendo desde la Junta de Propietarios, que me parece muy legítimo, cada uno defiende sus intereses. A nosotros, como gobierno municipal, nos toca defender los intereses de la ciudad y por eso, como digo, reitero, el interés de la ciudad está por encima del interés de los promotores del ámbito, que además también reitero, no tienen consolidado ni un solo metro cuadrado de edificabilidad en el ámbito, porque no han podido sacar adelante ni un solo documento que se aprobase en la zona de las Percebeiras y, por lo tanto, nuestra obligación es dotar a ese ámbito de la mejor ordenación, dotar a ese ámbito de ordenación que sirva mejor a los intereses del barrio y de la ciudad y, desde luego, repito y reitero, en nuestra opinión, creando esos espacios de relación y esos espacios públicos que comentaba el BNG en su intervención, la señora Veira, para el barrio, que son necesarios, pero también construyendo vivienda y vivienda protegida, porque también que entendemos que es positivo tanto para la ciudad como para el barrio. Y por mi parte, en esta intervención, nada más. Gracias. Moitas grazas. Turno de peche para o BNG, 3 minutos, señora Veira. Sí, imos ver, señor Lorenzo, igual lle parece unha loucura, pero este punto da orde do día o que supón é que o Concello e este pleno municipal exerza as súas competencias. Igual lle parece unha tolería, pero estamos exercendo as nosas competencias, as competencias en planeamento urbanístico que ten o Concello da Coruña e que pode e debe, ten a obriga de exercer. Vale? Entón, iso é o que estamos facendo aquí. Repensar o ámbito de acordo coa actualidade, non coa Coruña de hai 23 anos, coa Coruña de hoxe, co mundo de hoxe, co cambio climático de hoxe, coas necesidades actuais de espazos públicos e zonas verdes. Entende, señor Lorenzo, que iso do que estamos falando? E miren, claro, vostedes seguen co a matraca de que hai que edificar máis para que se abarate a vivenda. Pero miren, Construíronse no ámbito, no barrio de Labañou, mellor dito, Labañou cidade escolar, que ao final está todo pegado, máis de 600 vivendas novas, contando con todas as que se fixeron en San Roque, o que se está edificando ao lado da Casa da Auga, etcétera, etcétera. Viron vostedes que se abaratase algo o prezo da vivenda na zona? Miren, coas 3.600 vivendas que se están construindo en Visma e cuxos prezos xa coñecemos, estáse abaratando algo o prezo da vivenda na zona? Absolutamente nada. E miren, falan de que claro que hai que edificar e que é moi importante porque así a xente efectivamente pode vir aquí a vivir á Coruña, e están vendendo os pisos de Visma como pisos que están a 3 horas de Madrid. Eu non sei se estamos pensando na cidade efectivamente a medida dos coruñeses e das coruñesas ou a que medida estamos pensando a cidade. Mire, sacaron vostedes o tema das Xubias. Vólvollo repetir. Nas Xubias, o que fixemos foi dicirlle ao goberno local que o das Xubias tiña que ir integrado na modificación puntual do PXOM para a Ría do Burgo, porque non se lle podía permitir a Jinko facer e construir co PXOM actual e o resto dos propietarios que se tivesen que adaptar á modificación puntual do PXOM. Sabe, señor Lorenzo, eso foi o que lle dixemos ao goberno local e teñen que tramitar a modificación puntual do PXOM e van a ter que traer aquí a pleno e van a ter que negociar co BNG, igual que o plan especial que se faga no Castrillón, entenden? No Parque de Oza. Un plan especial que hai que negociar e traer aquí. Iso que fixemos co goberno local. E no caso concreto do plan especial no plan especial do ámbito do Parque de Oza, o que fixemos foi que se incorporasen as cuestións que estaban demandando a veciñanza do Castrillón e en todo caso traer o que plan especial que se trae aquí, si queren que conte con o noso voto favorable, terá que cumprir unha serie de determinacións e de reclamacións que están facendo os veciños e as veciñas. E falan vostedes de que claro, que hai que edificar onde están os servizos públicos, pero miren, os servizos públicos que hai no barrio de Labañou xa están a tope. Os colexios están a tope, os centros de saúde están a tope, etcétera, etcétera. E, en realidade, Labañou non ten a culpa de que non se estean planificando os centros e os servizos públicos conforme se marcan o planeamento. Porque, por exemplo, Monte do Mero, vanse facer milleiros de vivendas. En Xuxán se está promovendo a edificación de milleiros de vivendas. Está a Xunta de Galiza dotando esas zonas dos servizos públicos que van precisar, de colexios, de centros de saúde, etcétera, etcétera. No, efectivamente, necesítanse servizos públicos e necesítase tamén outro modelo de mobilidade para que se saian adiante eses desenvolvementos. E, desde logo, tamén o que se precisa, e remato con isto, é que se garanta tamén o dereito da xente que vive no Monte do Mero a vivir nas súas casas e non volver a facerlle a faena que lles fixeron con, efectivamente, os veciños de Elviña co desenvolvemento de Xuxán. E aí, a Xunta de Galiza, coa súa PIA, en Monte do Mero, ten moita responsabilidade, señor Lorenzo. Nada máis. Grazas, señora Veira. Turno para o PP. Señor Lorenzo, pode sair. Gracias, señora alcaldesa. La verdad que es muy difícil su posición, ¿no? Yo lo veo ahora cuando estoy escuchando sus argumentos para defender lo indefendible. Mire, le voy a decir varias cosas. Yo creo que se olvidan ustedes que hace 6 años que gobiernan en esta ciudad. A mí andar recordando el pasado, la verdad, me parece ridículo. Cuando uno no tiene argumentos, es a lo que va, ¿no? A recordar lo que se hizo allá cuando Franco era comandante. Mire, le voy a decir otra cosa. El que suspendió hace un año las licencias fueron ustedes. Y no fueron capaces en un año de traer el plan. Nada más. Así de claro. Y están retrasando ustedes ese proyecto un año más, cuando hay el problema de vivienda. Luego la señora Veira, mire, yo no voy a dar clases de economía, pero la ley de oferta y demanda está en la primera lección. Cuando hay mucha oferta, pues normalmente, y hay demanda, pues normalmente suelen bajar los precios. Cuando hay mucha demanda y no hay oferta, suben los precios. Ahí lo dejo. Pero que usted esté aquí diciendo: "Señor Lorenzo, estamos ejerciendo as nosas competencias en materia de urbanismo". ¿Y qué hicieron con as Xubias? Que se las cedieron a un fondo de inversión extranjera las competencias para el desarrollo. Pero ustedes, Señora ¿cuál es su Veira, mensaje por contradictorio? ¿Cuál es su mensaje? Porque para un lado una cosa y para otro otro. En las Ubias cedieron ustedes las competencias, lo han permitido, lo han consentido a un fondo de inversión extranjera. Y eso es así, y tienen que asumirlo, porque ustedes en este Concello tragan con todo los que le presenta el Partido Socialista, porque este Concello que está muy unido a la suerte que tiene Santiago. Y así nos va. Y así ustedes están, ya digo, aprobando lo que para mí, desde luego, ya se lo dije siempre, no les reconozco. Entre lo que dicen y sus discursos a lo que veo que hacen ahora, no les reconozco. Miren, el problema es grave, el problema de vivienda es grave. Y ustedes, con esta forma de gestionar, aún crean más problema. Tenemos una ley estatal que hemos visto que ha sido un fracaso, los pisos han subido en los últimos 6 años más del 50%, tenemos una serie de medidas como es la declaración de zona tensionada, que vemos que no soluciona un problema, que aparte es un intervencionismo en la propiedad privada, es una confiscación de las rentas. Ayer escuchaba con estupor y con vergüenza cómo un exministro del gobierno socialista llamaba sanguijuelas, sanguijuelas a los propietarios de los pisos que alquilaban. Les recuerdo que esas sanguijuelas, ese 93% de los propietarios de los pisos en este país es clase media. Esa ha sido la inversión de la clase media, a los que ustedes hoy llaman sanguijuelas, que lo han comprado con mucho sacrificio y con mucho ahorro, que lo tienen en alquiler porque muchos de ellos son pensionistas que tienen ese complemento de la pensión a través del alquiler por su esfuerzo, que nadie se lo regaló. Y un ministro, un exministro, mejor dicho, de su gobierno, les insulta públicamente al esfuerzo, al trabajo. Estas medidas intervencionistas de querer controlar la propiedad privada porque ustedes no han sabido solucionar un problema que viene de hace años, que es el de la vivienda, me parecen vergonzosos y me recuerdan más a esos países populistas, a esas dictaduras que espero que pronto sean derrocadas. El problema está ahí, el problema sigue ahí. Y la zona tensionada que ustedes han declarado, la cosa más populista que he visto, lo único que ha hecho en esta ciudad es perjudicar el mercado de alquiler. Porque ya no hay alquiler tradicional, es temporal. Porque ahora te alquilan por un lado el piso y por otro el trastero y por otro la plaza de garaje. Porque han disminuido los alquileres en esta ciudad. Les recuerdo, 713 se firmaron en el mes de julio, antes de declararse zona tensionada, 200, perdón, 200, perdona, 713 y 210 en el mes de diciembre. Perdón, que no tenía memorizado el dato. Esta es la realidad. Y en esta ciudad es imposible conseguir vivienda, debido a sus políticas, a las políticas estatales y a las políticas municipales. Y ya digo, hay menos pisos en alquiler y, por otro lado, han subido el precio de los alquileres. Y en esta ciudad es imposible que una familia monoparental consiga alquilar un piso, que un joven consiga alquilar un piso, porque el precio de los pisos, y si vemos el salario medio, no concuerda, no les da para alquilar un piso. Que las personas mayores, pensionistas, no puedan alquilar un piso, y ya no digamos los extranjeros. Y todo esto, todo este problema viene porque desde hace 6 años, tanto en Madrid, en el gobierno central de Pedro Sánchez, como en esta ciudad, se han dictado normas en contra la propiedad privada, en contra el mercado de alquiler. Y lo único que han hecho ustedes es cargarse el mercado de alquiler en esta ciudad. Y lo único que han hecho ustedes es que han aumentado los precios de los pisos, que, como bien dice la señora Veira, son inasumibles para todo el mundo. Pues, ¿qué hay que hacer? Más oferta, dar más oferta, invitar a los pisos vacíos a que salgan al mercado, ejecutar los presupuestos. ¿Cuántas partidas presupuestarias de rehabilitación de pisos no se han ejecutado en este Concello? Y hoy esos pisos estarían en el mercado. Ustedes no son capaces de ejecutar esas partidas. Ya digo, busquen soluciones reales. No busquen leyes demagógicas que al final nos llevan a donde nos llevan. Así nos va. Muchas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno de peche para o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz. Sí, compartimos que el problema de la vivienda es uno de los problemas principales que tiene la ciudad, pero es que me llama la atención, señores del Partido Popular, que vean constantemente la paja en el ojo ajeno y no vean la viga en el propio. O sea, resulta que el problema de la vivienda en la ciudad es la ley de vivienda aprobada por este gobierno sanchista bolivariano, como dicen ustedes, pero No es el problema de la vivienda en esta ciudad no está motivado porque desde 2009, que gobierna el Partido Popular la Xunta de Galicia, que es la administración que tiene competencias, hasta 2023, solo se hayan entregado en Coruña 40 viviendas públicas. Ese no es el problema. Con más de 3.000 demandantes de vivienda protegida y pública en la ciudad. Hablan de la ejecución del presupuesto de rehabilitación. Miren ustedes los datos de ejecución del presupuesto del IGVS, año tras año. Los millones que se dejan sin ejecutar. Cuéntenme ustedes por qué en plena crisis inmobiliaria en este país la Xunta no desarrolló ni una sola vivienda pública, ni un solo suelo en ninguna ciudad de Galicia para construir vivienda pública. ¿Qué hicieron con la bolsa que ahora reactivan y que me alegro que la reactiven, esa bolsa de suelo que tienen en el campus del Viña, que estaba planificada para viviendas para jóvenes y para viviendas para estudiantes? ¿Qué hicieron desde 2009, que se acordaron en pleno 2025 de que la tenían ahí? ¿Qué necesario hubiese sido en plena crisis inmobiliaria que se hubiese desarrollado esa bolsa de suelo, tanto para estudiantes como para jóvenes? Y se acuerdan ahora, me parece estupendo. Siempre le digo aquí en este pleno que estamos notando cambios en los últimos años. No sé si son reales, porque un convencimiento y una creencia de que la política de vivienda merece la pena, o electorales, me da igual. Es cierto que se están poniendo las pilas, pero ¿qué hicieron desde 2009 a 2023? A ver si el problema va a ser la ley de vivienda y no que no se ejecutase el dinero de la Xunta en materia de vivienda en la ciudad. Porque, le digo, 40 viviendas públicas se entregaron de 2009 a 2023. Por lo tanto, no busquen culpables siendo ustedes los que gobiernan la administración que tiene las competencias de vivienda. Y después vuelvo a lo mismo que les estoy escuchando esta semana, tanto a ustedes como a los representantes de la Xunta de Galicia, sacar sus propias conclusiones sobre el funcionamiento de la zona de mercado residencial tensionado. Primero, Coruña es la única ciudad que ha bajado el precio de la vivienda en los últimos meses. La única. ¿Es una bajada enorme, sustancial? No, pero es una bajada. Y por lo menos lo que demuestra es que se ha parado ese incremento masivo que llevábamos sufriendo en los últimos años. Por lo tanto, la medida es necesaria y la medida ha dado sus frutos. Y después es cierto plenamente que, hombre, los datos pueden ustedes retorcerlos como les dé la gana, pero no se pueden comparar datos de fianzas de julio con datos de fianzas de diciembre. Tendrán que ustedes coger el mismo mes del año pasado y entonces hablamos. Del mismo modo que no pueden comparar datos de paro de septiembre con datos de paro de otro mes del año. Porque todos sabemos que en septiembre se despide gente que se contrató para el verano. Pues en las fianzas es lo mismo. En julio es un mes de fianzas tradicionalmente en el que se realizan alquileres y diciembre no. Por lo tanto, no pueden comparar churras con merinas para que les hagan los datos que ustedes quieren que les salgan. La realidad es que la zona de mercado residencial tensionado está dando sus frutos. Está dando sus frutos de manera, pues de momento lenta y de manera, pues obviamente no son unas bajadas exponenciales porque no se produce así. El cambio en el mercado de vivienda no es un cambio automático, pero sí demuestra que ha tenido éxito como está teniendo éxito en otras ciudades de España. Porque la realidad es que en ciudades como las catalanas se está bajando también el precio de la vivienda sin que eso afecte a la oferta, porque por más que lo digan, no está afectando a la oferta. No está afectando a la oferta. Y si se está incrementando el alquiler de temporada, que está ocurriendo, que es a costa, por otro lado, del alquiler de uso turístico, que eso sí que lo estamos detectando, que hay una bajada de las viviendas de uso turístico y que se pasa al alquiler de temporada, como ya le dije en un pleno hace no mucho, bienvenido sea. El alquiler de temporada va a solucionar, entre otras cosas, el problema del acceso del alquiler a los estudiantes de esta ciudad. Si se pasa del turístico al de temporada, nos parecerá estupendo. Mientras el alquiler tradicional no baje, que no baja. Por más que ustedes cojan meses que no pueden compararse para compararlos. Por lo tanto, reitero, dejen de buscar problemas donde no los hay, dejen de echar la culpa a leyes que están funcionando y piensen si a lo mejor tienen algún tipo de responsabilidad cuando llevan gobernando desde el año 2009 y no han ejecutado ni una sola política de vivienda en la ciudad, teniendo bolsas de suelo para poder hacerlo, porque no es que no tuviesen bolsas de suelo para poder hacerlo. Perdone, ya acabo. Y por otro lado, señora Veira, en lo que respecta a la necesidad de equipamientos, ¿no?, y de la necesidad de que se desarrollen equipamientos en esos nuevos barrios, desde luego el Ayuntamiento tiene parcelas en esos desarrollos y parcelas en los desarrollos colindantes a disponibilidad de la Xunta de Galicia para que se hagan los centros de salud que se tengan que hacer, se hagan los institutos que se tengan que hacer, como vienen demandando barrios como puede ser Novo Mesoiro o como se vienen demandando en otras zonas de la ciudad. Solo falta que haya interés, desde luego, de la Administración que tiene que construir esos equipamientos para que se construya. Desde luego, en todo caso, en el ámbito de Labañou, es un dato por comprobarlo, en fin, ni los colegios han cubierto todas sus plazas, ni las escuelas infantiles tampoco, por tanto, no hay saturación en los centros escolares en el entorno de Labañou que pueda motivar que Percebeiras vaya a provocar un colapso en los centros educativos. Ni el Colegio Pardo Bazán, ni el Colegio de Prácticas, ni la Escuela Infantil de Rosales han cubierto sus plazas. Nada más, gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Pasamos á votación deste asunto número 5. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas, queda aprobado. Asunto 6, último da parte resolutiva, señor secretario. Asunto número 6, aprobación provisional da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal da Coruña para a incorporación de elementos ao catálogo coas modificacións derivadas da consulta efectuada ao Servicio de Patrimonio Cultural, acordo que require maioría absoluta legal. Ben, moitas grazas, señor secretario. Novamente ten a palabra o concelleiro de Urbanismo e despois unha quenda de debate única de 3 minutos. Señor Díaz. Sí, gracias, alcaldesa. Bueno, muy breves en este asunto, porque realmente este asunto, como se dice, vino a pleno en el mes de octubre y fue aprobado provisionalmente, como ese paso previo para la aprobación definitiva de este documento, ¿no?, del catálogo. Es cierto que, bueno, lo que motiva el que hoy estemos otra vez aquí con el documento del catálogo es, bueno, una reunión que tuvo lugar en enero de 2026 con la Dirección Xeral de Patrimonio, bueno, que por dado su informe es preceptivo para la aprobación definitiva, ¿no?, del documento. En esa reunión, por parte de la Dirección Xeral se nos solicitan una serie de cambios en el documento, algunos cambios de criterio en cuanto a las catalogaciones y otros cambios por errores materiales que había en el documento, de cara a poder firmar y remitir un informe favorable que es necesario, como digo, para la aprobación definitiva. Por lo tanto, dado que los cambios que proponía Patrimonio para ese informe favorable, bueno, pues entendíamos que requerían un nuevo visto bueno de la Corporación Municipal, traemos el documento de nuevo hoy aquí, sin que haya, como digo, grandes variaciones con respecto a lo que se aprobó ya por parte de esta corporación en el mes de octubre de 2025. Muy por encima, en lo que respecta a los cambios, como saben, este documento afecta sobre todo al Camino de Santiago, al trazado del Camino de Santiago en la ciudad, a elementos etnográficos y a nuevos elementos arquitectónicos catalogados. En lo que respecta al Camino de Santiago, lo que solicita Patrimonio es que se elimine en los planos el ámbito geográfico de la implantación del territorio histórico del camino, puesto que consideran que en zonas urbanas no es obligado incluirlo y, por tanto, bueno, se elimina y se elimina también de la leyenda todo lo referente al Camino de Santiago, aunque se incorporan las determinaciones del camino en el documento. También hay una serie de cambios en cuanto a las fuentes, porque se arrastraba un error que consideraba que las fuentes eran BICs genéricos, realmente no son elementos BIC, son elementos con catalogación integral y eso, pues, motiva también cambios en la catalogación de esos elementos. Y después, bueno, numerosos cambios puntuales en edificios y digamos, en elementos arquitectónicos que nos ha trasladado por su parte la Xunta de Galicia, cambios de numeración, fusión de ámbitos donde, bueno, se había creado un ámbito nuevo que se fusiona con un ámbito que ya existía, elementos que la Xunta de Galicia considera que no deben ser catalogados y que, bueno, podemos llegar a compartir y por tanto lo hemos introducido, como puede ser esa esquina de la calle San Luis con la Ronda Outeiro, que realmente está afectada por una alineación y que, bueno, pues a lo mejor puede ser más interesante, dado que no tiene gran valor arquitectónico, que se remate esa esquina con un edificio, bueno, pues mejor y que resuelva mejor ese problema, o elementos como los de la calle Villa del Laxe, que, bueno, el que motivaba la catalogación era un edificio que ya tiene licencia y que se está alterando y por lo tanto no contiene valores arquitectónicos, y los dos que se incluían digamos, para hacer un conjunto ambiental, pues tampoco considera la Xunta que lo tenga. Por lo demás, son, como digo, cambios menores. Hay una introducción de algún elemento en el entorno de la plaza del Pazo da Peregrina para dotar al conjunto de mayor protección. Hay cautelas en cuanto a la ampliación de edificios, tanto en la zona de Falperra como en la zona de la calle San Leandro, porque, bueno, pues efectivamente para garantizar que se cataloga de manera correcta esos edificios, pues se ponen con, digamos, se condiciona, ¿no?, esas ampliaciones para evitar que pierdan valor con las posibles ampliaciones que permita el plan. Y, como digo, el documento que traemos lo que genera es, bueno, pues es la inclusión del Camino de Santiago, la inclusión de tres elementos etnológicos, que son tres fuentes de propiedad municipal, y de 74 elementos arquitectónicos, de los cuales 68 tienen protección ambiental y 6 tienen protección estructural. Por lo tanto, el acuerdo que traemos hoy a pleno es, primero, mantener en sus propios términos, en lo afectado por este acuerdo, la toma de conocimiento y aprobación del informe de contestación a las alegaciones redactado por el equipo redactor e incluido como anexo 1 de la memoria justificativa del documento de la modificación puntual del Plan General, aprobado por el Pleno Municipal el 2 de octubre de 2025, con las modificaciones derivadas de la consulta efectuada el 2 de enero de 2026 al Servicio de Patrimonio Cultural de A Coruña. Que Que no se consideran sustanciales. Segundo, aprobar provisionalmente el documento denominado Modificación puntual del Plan General de Ordenación Municipal de A Coruña para incorporación de elementos al catálogo, documento 1, separata 2, con cambios consulta Servicio Patrimonio Cultural Coruña, enero 2026, redactado por los arquitectos Alfredo Garrote Pazos, Mónica Mesejo Conde y Sara Prieto Huertas, bueno, con los números de colegiado que se mencionan. Segundo, aprobar provisionalmente el documento. Eso, perdón, porque, aprobar, sí, estoy repitiendo, perdón, del punto segundo. Tercero, remitir este acuerdo junto con un ejemplar del documento técnico aprobado provisionalmente en la Dirección General de Patrimonio de la Xunta a los efectos de la emisión del informe previsto en el artículo 34.2 de la Ley de 5/2016 de Patrimonio de Galicia. Cuarto, remitir copia del expediente junto con el documento debidamente diligenciado a la Consellería competente en materia de ordenación del territorio para la emisión del informe preceptivo y vinculante previsto en el artículo 60 de la Ley 2/2016 del suelo de Galicia, así como a los efectos de la emisión del informe autonómico en materia de costas. Quinto, notificar este acuerdo a los servicios y departamentos municipales interesados en la tramitación de este expediente. Y sexto, facultar a la Alcaldía Presidencia en ejecución de este acuerdo para la realización de cuantos actos, trámites o gestiones sean procedentes para el buen fin de este. Muchas gracias. Moitas grazas. Comezamos a quenda de debate. Turno do BNG, señora Veira. 3 minutos. Sí. Desde o BNG queremos comezar lembrando que o patrimonio histórico, arquitectónico, cultural e paisaxístico da Coruña non é un elemento decorativo nin un obstáculo para o desenvolvemento urbano, senón unha parte esencial da nosa identidade colectiva e unha responsabilidade pública irrenunciável. O PXOM é a principal ferramenta de planificación da cidade e por iso o tratamento que fai da protección do patrimonio ten que ser forte e suficiente. Un catálogo feble, incompleto ou pouco garantista equivalería na práctica a abrir a porta á degradación e á desaparición progresiva do noso legado común. Desde o BNG imos votar a favor desta modificación do PXOM para ampliación do catálogo, porque a protección do patrimonio, desde o noso punto de vista, debe basearse en tres principios fundamentais: amplitude, rigor e eficacia real. En primeiro lugar, a amplitude, porque o patrimonio da Coruña non se limita aos grandes edificios singulares, nin ao casco histórico da cidade, a cidade vella ou o centro da cidade, senón que estamos a falar de edificios que están nos nosos barrios, que vemos día a día, o patrimonio industrial, os elementos etnográficos, espazos públicos con valor histórico, en definitiva, a paisaxe urbana que configura a memoria da cidade. Ler a historia da cidade o tempo que percorremos as nosas rúas. Iso é o que temos dereito a facer as coruñesas e coruñeses. O catálogo do PXOM debe incorporar esta visión ampla e inclusiva, por iso votamos a favor desta ampliación do catálogo. En segundo lugar, creemos que é fundamental o rigor, é imprescindível que cada ben catalogado conte cunha descripción precisa dos seus valores, elementos que se deben de preservar e das intervencións permitidas ou prohibidas, tal e como acontece con isto que imos aprobar hoxe, porque a xente debe coñecer por que os bens da nosa cidade están protexidos e teñen valor. E debe facerse pedagoxía, xa o dixen no seu día, porque o noso patrimonio é orgullo de cidade. E en terceiro lugar, eficacia real. Creemos que a protección do patrimonio non pode quedar meramente nunha declaración de intencións. Creemos que protexer tamén significa dotar de recursos, facilitar a rehabilitación fronte á sustitución e apostar pola conservación sempre como opción prioritaria. Desde o BNG queremos deixar claro que defendemos un modelo de cidade que medre con criterio, pero nunca a costa da perda irreversible do noso patrimonio. A Coruña non pode permitirse repetir erros do pasado, no que a especulación e a falta de planificación supuxeron a destrucción de elementos que hoxe son irrecuperáveis. Por iso creemos que o patrimonio ten que ser un eixo central do proxecto de cidade que aposte decididamente pola rehabilitación, a reutilización social dos edificios históricos e pola defensa da identidade urbana da Coruña. Porque protexer o patrimonio non é mirar ao pasado, é garantir futuro, cohesión social, calidade de vida para as xeracións que veñen. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Veira. Turno para o Partido Popular, señor Deus. Moitas grazas, señora alcaldesa, e bo día a todos os concelleiros e a todas aquelas persoas que nos escoitan. Volve a este pleno este asunto. que tiene su origen, fíjense ustedes, ya en el año 2016, por parte de otra corporación municipal. El documento que se elaboró en el año 2016 tenía tan poca calidad que les lleva a ustedes a aprobar en el año 2021 un documento de mínimos con tan solo 10 elementos de ese primer documento elaborado. Aprobamos en octubre una segunda separata de ese documento, en octubre de 2025, en la que sí se introducían ya otros elementos para catalogar. Pero, claro, ya les advertíamos que muchos de estos elementos no tenían la categoría suficiente para ser incluidos en el catálogo. Y eso mismo se lo dice ahora el informe que emite la Dirección Xeral de Patrimonio, en la que les dice que muchos de los elementos que ustedes les obliga a hacer unas correcciones y les dice que muchos elementos que ustedes están incorporando a ese catálogo no tienen ningún valor para ser incluidos en el mismo. Incluso se les indica la existencia de edificios que ya están muy transformados por haberse realizado intervenciones en ellos y además les dice que quiten muchos de ellos la posibilidad de ser ampliados en altura, posibilidad que figuraba en las fichas y en el actual plan general. Se enfrentan ustedes a otro reto también, que es que la Dirección de Calidad Ambiental efectuó una aprobación de ese trámite ambiental que fue aprobado en marzo de 2018 por 6 años. Ya se vieron ustedes obligados a pedir una prórroga de 2 años para continuar con la tramitación de este expediente, prórroga que caduca en el mes de marzo de este año. Van ustedes a trompicones. Una vez más se pone en manifiesto esa falta de gestión y esa desidia en la tramitación de estos expedientes. Expediente que estamos hablando, como les he dicho antes, que se ha iniciado 10 años atrás. Siempre les hemos dicho en las intervenciones sobre este asunto que para estas modificaciones sean entendidas y respetadas por los coruñeses es imprescindible que las decisiones estén adecuadamente justificadas, que no dejen lugar a la discrecionalidad y que se cumpla el principio de igualdad entre los ciudadanos. Así lo manifestaron las 69 alegaciones presentadas a la tramitación de este documento, la mayoría de particulares y de propietarios preocupados por el contenido de esta modificación. Hay que tener en cuenta que todos estos elementos que se van a introducir en el catálogo les van a afectar las condiciones que sobre protección de edificios se reflejan en el plan general, con las consecuencias urbanísticas y económicas que eso consigo, y no solo estos inmuebles, sino también al área de protección que rige en torno a ellos. Se enfrentan, como les digo, a otro reto, que es conseguir la aprobación definitiva de esta modificación puntual antes de que finalice la vigencia del trámite ambiental el próximo mes de marzo, dentro de 2 meses. Y han de disponer de todos los informes favorables a esta nueva modificación. Como siempre, tramitación a trompicones. Y dudo mucho que, dadas las modificaciones sustanciales que se introducen en muchos otros elementos, no sería necesario otra vez realizar o abrir un periodo de alegaciones, puesto que se va a afectar a algunos elementos y algunos propietarios tenían derecho a saberlo. Mire, señor Díaz, le voy a hacer un breve comentario solamente sobre la zona tensionada. Quítese usted la venda. Quítese usted la venda de los ojos. No me puede decir que no se pueden comparar datos de contratos del mes de julio y de finales de año del mes de diciembre cuando usted está comparando los datos de los alquileres desde el mes de julio con el mes de diciembre. Es la misma comparación en el mismo periodo de tiempo. Pero digo una cosa, escuche al sector. Hable con los administradores de fincas, hable con los agentes de la propiedad inmobiliaria, hable con los promotores inmobiliarios, que le dirían la realidad del mercado de la vivienda en la ciudad. Los precios han bajado, ¿sabe usted por qué? Y ya remato, señora alcaldesa, porque se han quitado del mercado los alquileres de mayor valor, de las propiedades de mayor valor, porque no están dispuestos a ajustarse a esa regulación de precios del alquiler de las viviendas. Entonces la media baja, evidentemente. Pero salga usted a la calle y dígale a los coruñeses que gracias a ustedes han bajado los precios del alquiler. A ver qué le responden. Entonces, como ya está probado y testado que en muchas ciudades europeas y en Cataluña los precios no han bajado, se ha reducido la oferta drásticamente de vivienda en alquiler, aquí en la ciudad va a ocurrir más de lo mismo y vamos a caer en el mismo error por aplicación errónea de esta norma, de esta nefasta ley de vivienda. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Turno de peche para o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz. Sí, muy brevemente, porque como digo, este asunto ya vino en octubre y ha habido pocos cambios. Ha sido una modificación, desde luego, no sustancial. Agradecer el voto favorable del Bloque Nacionalista Galego a esta modificación del plan general en el ámbito del catálogo. Desde luego, compartimos esa visión sobre el patrimonio de la ciudad, la compartimos además plenamente. El patrimonio de la ciudad no solo son sus monumentos, no solo son sus elementos más singulares, sino también, pues eso, puede ser un conjunto urbano en la Falperra, pueden ser conjuntos urbanos en Os Mallos, que además vuelven, bueno, pues gracias también a una labor, yo creo que pedagógica y didáctica que se está haciendo en el propio barrio, bueno, pues vuelven a tener interés y la gente vuelve a verlo con otros ojos y son, pues eso, las pequeñas fuentes, el trazado del Camino de Santiago, elementos que a lo mejor en nuestro día a día no consideramos tan espectaculares o tan monumentales, pero desde luego sí que son patrimonio porque nos dan la muestra de lo que fue la ciudad en otras épocas y nos dan la muestra de otras etapas de la ciudad que desde luego deben ser conservadas, ¿no? Y en esa labor pedagógica, pues obviamente, claro, cuando el señor Deus y los señores del Partido Popular nos dicen, bueno, que están afectando a particulares, bueno, yo creo que por encima del interés de los particulares está el interés general de la ciudad y nos corresponde a nosotros como gobierno municipal y a todos como corporación, pues hacer esa labor pedagógica en lo que respecta a la protección del patrimonio, ¿no? La gente, pues obviamente, pues puede preferir no estar afectada por una catalogación porque a lo mejor genera unos determinados problemas en cuanto a la tramitación o a alargar la tramitación de sus expedientes, pero bueno, yo creo que hay que poder, digamos, hacer pedagogía y explicar a la gente que el patrimonio de la ciudad merece ser conservado y que vivir, pues, o tener una propiedad con una catalogación, pues lejos de ser un problema, puede ser también una ventaja y puede ser un plus para su propiedad. En todo caso, bueno, digamos que la experiencia que tenemos con el Partido Popular y la protección del patrimonio la conocemos, me refiero. Estamos viendo también, pues, estos días, ¿no?, lo que está pasando, por ejemplo, en Madrid, ¿no?, en lo cual un compañero del Grupo Municipal Socialista ha sido quien de parar la demolición de un edificio del siglo XVII en pleno centro de Madrid, que el gobierno de Almeida había autorizado su demolición. Por lo tanto, vemos que, bueno, no les interesa en absoluto el patrimonio o esa ley de medidas de la Xunta de Galicia que entró en vigor en enero, en la cual se desprenden de las competencias de patrimonio parcialmente. Como, vamos, hacen como que no son competentes. Yo tengo dudas incluso de que sea legal lo que han hecho, pero bueno, y nos trasladan a los ayuntamientos los informes y las determinaciones relativas a los elementos catalogados ambiental y estructuralmente. Intentan supuestamente agilizar, al final lo que hacen es, como siempre, cargar sobre las administraciones más débiles, cargar sobre los ayuntamientos una responsabilidad que es suya y que lo que hacen es una dejación de funciones porque, bueno, no les interesa el patrimonio y no les interesa, por lo tanto, ni informarlo, ni gestionarlo, ni ponerlo en valor. Y podríamos volver a abrir el debate sobre la vivienda, pero es que ustedes también siempre sacan los mismos ejemplos. Hablamos con todos, hablamos, nos sentamos en una mesa con carácter bueno, cada cierto tiempo, con ciertos meses, con la gente del sector, con las administraciones de fincas, con los promotores, con los constructores, y nos cuentan y hablamos y debatimos. Por cierto, no, la Xunta no se ha negado a sentar en todo momento en esa mesa, pero también hablen ustedes con otra gente, ¿no? Porque ustedes vienen aquí, ¿hablan ustedes con los promotores? Bueno, ¿y han hablado ustedes con los inquilinos que viven con miedo a que les suban a final de mes el alquiler porque a lo mejor no lo pueden pagar? Porque a lo mejor les cuento yo a ustedes testimonios de alquileres en el Agra, de gente que tiene 50 y 60 propiedades en el Agra, pisos que, bueno, que si hemos conocido, a lo mejor son pisos patera, y gestionan con miedo esas cosas porque a lo mejor cuando acaba el contrato en un año les suben el alquiler 100 o 200 euros y ya no lo pueden pagar. Y están dejando en la calle a gente en el Agra del Orzán, que es gente que tiene problemas para llegar a fin de mes y problemas para pagar el alquiler. Por lo tanto, esta ley, la ley de vivienda es necesaria, la declaración de zona tensionada es necesaria y el control de precios en materia de vivienda es necesario. ¿Es la solución única a este problema? No. La otra solución fundamental la tienen ustedes en su mano. Ejecuten las competencias en materia de vivienda. Doten a esta ciudad de un parque público de vivienda suficiente para que no haya gente que tenga miedo a que el día 30 del mes, al día siguiente llegue una carta en la que le han subido 100 o 200 euros el alquiler y no pueda pagarlo. Porque además de hablar con los promotores, como digo, hay que hablar con esa gente que vive con miedo a no poder pagar dónde vivir. Por lo tanto, eso, este gobierno municipal habla con todos y, como le digo, habla tanto con los promotores y las asociaciones que gestionan las inmobiliarias y las propiedades de fincas, como digo, con esas personas y ese tercer sector que está gestionando un problema como es la vivienda en barrios en los que, como digo, hay gente que vive con miedo a no poder pagar y, por lo tanto, reitero, las medidas que se han tomado han sido positivas. Agradecer, como decía al principio, Otra vez el voto favorable del Bloque Nacionalista Galego a esta modificación del catálogo y, desde luego, bueno, trabajaremos para que llegara a tiempo, desde luego, a ese en pleno de marzo con la aprobación definitiva. Gracias. Grazas, señor Díaz. Procedemos á votación. Perdón. Bueno, votación deste asunto número 6. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Remata aquí a parte resolutiva. Pasamos á parte non resolutiva de control e seguimento da xestión. Señor secretario. Tomas de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 22.351 de 5 de decembro de 2020, de 25 a 24.794 de 31 de decembro de 2025, desde o número 1 de 1 de xaneiro de 2026 a 405 do 10 de xaneiro de 2026. Dos decretos da Alcaldía desde o número 9.437 de 5 de decembro de 2025 ao 10.590 de 31 de decembro de 2025, desde o número 1 de 2 de xaneiro de 2026 ao 70 de 10 de xaneiro de 2026. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Ben, pois comezamos co debate das mocións, as presentadas polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Temos un pequeno problema técnico e mentras o solventamos, cronometro co teléfono e aviso coa campana. Primeira moción do BNG sobre a recuperación da calidade nos centros educativos públicos de A Coruña. Consta unha enmenda transaccionada entre o grupo do PSdeG-PSOE e o grupo do BNG. Ten a palabra a señora Queixas, cando queira. Grazas, alcaldesa, e moi bo día a todos e a todas. Desde o pasado mes de setembro en que comezou o curso non houbo pleno en que dende o BNG non deixásemos constancia aquí do reiterado abandono dos colexios públicos da cidade por parte das dúas administracións corresponsáveis, o Concello da Coruña e a Xunta de Galiza. Aquí estiveron presentes as necesidades educativas do Colexio Prácticas, Cidade Vella, Novo Mesoiro, María Pita, María Barbeito, Alborada ou Concepción Arenal, como algúns dos exemplos desa campaña de rebaixas permanentes organizadas polos gobernos local e, sobre todo, polo autonómico. Na visita que facíamos a estes centros, dúas preguntas eran o denominador común. Onde está o goberno local? Onde está o goberno da Xunta de Galiza? Onde está, en definitiva, quen debe mirar por un ensino público de calidade, inclusivo, digno e seguro, en vez de estar a xogar a un intercambio de acusacións para ver quen fixo menos ou quen o fai peor? O goberno local sabe perfectamente das súas obrigas a respecto da conservación, do mantemento e da vixilancia dos colexios, porque así o dispón a Lei de Bases de Réxime Local, e o certo é que ao longo dos últimos anos non cumpriu. E a Xunta de Galiza sabe perfectamente o que ten que facer como goberno do país, que é quen ten as competencias exclusivas en materia de educación. Isto é, quen ten a responsabilidade primeira e última de que o ensino público funcione con garantías e, sobre todo, que cumpra os seus obxectivos dentro da sociedade. Os colexios da cidade foron indo a menos progresivamente pola desatención das dúas administracións. Isto é algo que a veciñanza ten perfectamente claro. Mais tamén é certo, e xusto hai que dicilo, que sobre todo foi así por unha política educativa de desmantelamento do público desde a Xunta de Galiza, porque o Partido Popular, cada vez máis xente o ten claro, felizmente, non xestiona o público, para o ben común, para a comunidade, para a cohesión social, senón para drenar os recursos públicos cara ao ámbito privado. E é por iso que a veciñanza da Coruña segue comprobando como, tamén desde o Grupo Municipal do Partido Popular, que sempre se reivindica como un partido presente e a pé de rúa, non lembra visitar os colexios públicos e atender as demandas que dende as comunidades educativas, dende os equipos directivos ou dende as AMPAs se nos están a trasladar a todos os grupos municipais. Por suposto, non acompaña tampouco as AMPAs, alumnado, profesorado nas súas movilizacións, ni moito menos exerce esa función principal que ten, que é a de poder mediar cos seus compañeiros de partido que gobernan na Xunta de Galiza para axudar a ser parte da solución dos problemas. E eu pregúntolles, por iso, ao Grupo Municipal do Partido Popular, sempre tan pronto a falar dos barrios, que pode axudar a mellorar e a crear comunidade, cohesión social e a facer barrio que un colexio público ben dotado de recursos nun barrio, que pode garantir a igualdade, a equidade, a accesibilidade nun barrio máis que o seu colexio público, que pode asegurar unha educación como motor do ascensor social en calquera barrio máis do que pode facer a educación pública. Ou acaso, señora López, non afecta a educación pública e aos centros que están en cada barrio da cidade garantir a sustentabilidade social a que vostede fixo referencia anteriormente? Coidar dos colexios da cidade, cuidar dos barrios e cuidar da xente dos barrios de hoxe pensando en mañá. O goberno local, é certo, comezou algo a cónstanos, mais ese plan de traballo hai que o reforzar agora en 2026 para executar esa partida que se viu acrecentada até os 950.000 euros do plan de apoio aos centros educativos froito do acordo orzamentario entre o BNG e o goberno local. E a Xunta para cando? Nos orzamentos para este ano 2026 non aparece ningunha mención explícita a ningún colexio da cidade nesa partida de algo máis de 13 millóns de euros para a reforma de centros educativos. Ningunha mención explícita con nomes e apelidos para ningún colexio público da Coruña. No entanto, vostedes atrevéronse, permitíronse facer propaganda nas súas redes sociais anunciando ni máis ni menos que 4,8 millóns de euros para mellorar os colexios públicos da cidade. Cales centros? De momento, o único que sabemos é o compromiso verbal que conseguimos no BNG na Comisión de Educación do Parlamento Galego para o CEIP de prácticas. Compromiso verbal que, por suposto, velaremos continuamente por velo feito efectivo. O Grupo Municipal do Partido Popular, remato xa, ten que escoller entre tapar as vergoñas do Partido Popular na Xunta con máis mentiras na Coruña ou poñerse do lado da veciñanza da Coruña para defender o ensino público. Hoxe teñen unha boa oportunidade para comprometerse uns e outros votando a favor desta moción, que é un sí á educación pública de calidade, digna, segura e inclusiva nos colexios da Coruña. Un sí á educación pública que, desde logo, todos os días damos e daremos sempre dende o Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Grazas, señora Queixas. Turno do Partido Popular. Señor Mora. Muchas gracias. Buenos días a todos los presentes. Señora Queixas, nos consta que el Gobierno municipal sigue nuestras redes sociales. Siga las nuestras, como va a decir, y verá cómo nuestro portavoz municipal y este grupo visita los centros educativos públicos de esta ciudad. Pero me va a permitir que empiece mi intervención con algo poco habitual, que es felicitar al BNG por traer al debate de este pleno a través de una moción un tema de tan inmenso calado como es el de la calidad educativa. Y digo esto porque soy padre de dos hijos en edad escolar y la educación de nuestros hijos es un tema muy serio y repercute, sin ninguna duda, en el futuro académico y profesional, más aún, y lo que es más importante, en su sistema de valores y creencias de la realidad. Educar supone tratar de desplegar al máximo el desarrollo integral de cada persona. Esta acción, ambiciosa por descontado, incluye poder reflexionar con una visión crítica sobre los problemas sociales y políticos que nos rodean. Adoctrinar, por su parte, es imponer una visión concreta sobre dichos problemas, llegando a la imposición de un pensamiento único, con sinónimos como aleccionar, entrenar, dogmatizar, imponer, condicionar o domesticar. Por todo esto, como digo, es bueno que hablemos de la calidad educativa y por todo esto, como digo, le agradezco, señora Queixas, que nos dé la oportunidad de exponer nuestros argumentos. Desde hace meses estamos asistiendo a un intento de asalto por parte de grupos radicales, incluso de un sindicato que marca la hoja de ruta del nacionalismo gallego, haciendo uso de todos y cada uno de los subterfugios a su alcance. ¿Es esta la calidad que quieren para nuestros centros educativos? Señora Queixas, en una sociedad saturada de información, noticias falsas y opiniones polarizadas, enseñar a los adolescentes a pensar de forma crítica es una herramienta esencial para su autonomía, su autoestima y su éxito académico y profesional. Pero miren, ni fomentar el pensamiento crítico ni la libertad de enseñanza son excusas para que se practique el adoctrinamiento, más bien todo lo contrario. La educación tiene un contenido, una forma, un uso, un sentido y un resultado totalmente contrario al adoctrinamiento. Y esto, señores del BNG, es lo que pretenden desde el sindicato que manda en el independentismo gallego. Correos a centros educativos en los que proponen el uso de materiales relacionados con la gestión de alguna catástrofe, la supuesta amenaza de industrias que quieren invertir en nuestra tierra, o una unidad sobre guerra y paz en la que se propone cálculo de explosivos son claros ejemplos. Y por si fuera poco, pretender presentar a nuestros hijos e hijas una indecente sexualización de figuras relevantes de nuestro patrimonio cultural como son Rosalía o Castelao. ¿Es esta la calidad que quieren para nuestros centros educativos? Miren, les voy a dar la razón otra vez. Que el gobierno de Inés Rey tiene abandonados los centros educativos, no hace falta que lo diga yo en representación del Grupo Partido Popular. No hace falta que lo disimulen ustedes con una enmienda transaccionada con el gobierno. Que el gobierno de Inés Rey tiene abandonados los centros educativos lo dicen alto y claro los directores de los centros educativos. Se lo vuelvo a decir. Los ayuntamientos son los responsables de las obras de reparación, conservación y mantenimiento de los centros educativos. Y en 2024 el gobierno de Inés Rey dejó sin ejecutar más del 82% del presupuesto para estas mejoras. Ustedes acaban de pactar un presupuesto con sus socios de gobierno. El problema no es dibujar en una celda una cifra mayor. El problema es exigir que se cumpla el cumplimiento y hacer un seguimiento del mismo. Ni exigir a otras administraciones, sobre todo cuando no se gobierna y se sabe que no se va a hacer a medio plazo, es muy barato. Exigir algo en concreto lo soporta cualquier intervención que carezca de un mínimo de responsabilidad y hacerlo desconociendo la realidad roza lo temerario. Y termino ya, y lo quiero hacer volviendo a lo realmente importante, la calidad de la educación. En mi trayectoria profesional y política he tenido diferentes responsables y siempre me han tratado con un mínimo de respeto y educación. Nunca me han gritado y nunca me han insultado. La calidad en los centros educativos es buena. El mantenimiento de sus centros muy mejorable. La educación de algunas personas necesita mejorar. Muchas gracias. Moitas grazas. Turno para o Goberno. Señor Borrego. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bos días a todas e a todos. Sendo esta a mi primeira intervención, felicítolles ao bo ano e que teñan todos vostedes, quenes estamos aquí e que non están, e nos están vendo, pois moitísima saúde. Por suposto que cando plantexou o BNG esta moción e a lemos desde o Goberno, o primeiro sentido xeral é apoiala, non? A transacción, porque, por deixar as cosas clariñas, ven dada simplemente por o concepto de que xa o plantexamento que temos de utilización da partida que se vai aprobar definitivamente cando se aprobe o orzamento xa está previsto. Ese plan xa existe un plan precisamente para a atención das necesidades non só máis antiguas, senón as que fan falta a medio e a longo plazo. Podería desdetallar que xa desde o primeiro día en que xa aproben os orzamentos e xa incluso desde finais do ano pasado temos en marcha proxectos e obras que moitas veces son pequenas e fáciles de realizar e outras veces son máis grandes e non se poden realizar en tempo lectivo, pero estamos a falar dunha partida de 950.000 euros que xa viña dunha partida anterior de anos anteriores, precisamente polo que é o compromiso do Goberno de Inés Rey coa educación directa que fai o Concello nas súas competencias, mantemento, celaduría e limpeza. Queda claro que non só tendemos esas tres competencias básicas que incide a lei, senón noutras máis que en breve detallarei. Ese compromiso xa ven precisamente cando tiñamos eses 900.000. Señor Mora, recoméndolle que estudie ben o que é a execución da Consellería de Educación, porque non 900.000, se tiveramos seguramente os 990 deste ano, os 950 deste ano, xa os teríamos totalmente gastados, non? Creo que se está equivocando de concellaría. Bueno, 990.000 euros en actuacións en distintos ámbitos, en distintos colexios, tanto de titularidade municipal como en necesidades de outros que non o son e que precisan de atención, como decía a señora Queixas, importantísima e prioritaria do seu titular, da Universidade no caso do Colexio de Prácticas e da Xunta de Galicia noutros colexios, como pode ser o Eusebio da Guardia, da Garda. Cuestión que hai un ano, no caso do Aneja Prácticas, quero deixar aquí clara, foi por impulso precisamente da Consellería de Educación que nos xuntamos a Universidade e a Xunta de Galicia no compromiso de afrontar, como se ten que afrontar, a rehabilitación que necesita o Aneja Prácticas, que é total. Curiosamente, as finanzas desas dúas administracións venen do mesmo sitio. Da Consellería de Educación. O sea que supoño que será fácil poñelos de acordo, polo menos xa para empezar a firmar o convenio que tamén teñen caducado de uso escolar de parte dese edificio que necesita tanto apoio. Aparte destes 900.000 euros anuais en obras e actuacións importantísimas, como digo, en distintos centros da cidade e tamén nas escolas infantís, están os 700.000 anuales presupuestados xa que entraron en vigor o ano pasado en outubro do novo contrato de mantemento. Xa ten frutos palpables, palmarios e tamén porque o din os propios directores dos centros educativos. O cambio que foi duplicar o orzamento precisamente en mantemento, duplicar as exixencias de persoal para facelo e exixir, entre outras cousas, pois a instalación de liñas de vida en centros onde non as tiñan para poder atender tamén cuestións de limpeza de canalóns e de outro tipo de cuestións nos tellados fan falta tamén pois, na cidade que vivimos, porque o tempo afecta e a chuvia a estes colexios. Pero xa se nota que efectivamente o contrato está funcionando. É a diferencia, non? Poderías falar tamén dos 750.000 euros entre actividades extraescolares e programas que favorecemos desde o Concello precisamente para darlle todavía moito máis pulo á educación. Onde está a Xunta? Preguntaba a señora Queixas cando. Eu pregunto onde ou onde está o PP da Coruña reclamando precisamente o que ten que facer a Xunta de Galicia tendendo a unha competencia exclusiva e non só indo por algúns centros pedindo votos, cambiándoos a favor de facer unha cociña que non se pode facer, bueno, mentíndolle incluso algunhas AMPAs sobre determinadas cuestións das competencias municipais. En calquera caso, compromiso claro, directo, o orzamento está aí, a execución do mesmo tamén, a ampliación dos aportes que fai o Concello precisamente polo interese da educación e dos seus centros e tamén da calidade educativa, na que exiximos da Xunta de Galicia que se poña as pilas, porque a cousa non vai ben, e todo o noso apoio tamén ás necesidades de profesorado. Só hai que ler, xa remato, señora alcaldesa, a Voz de Galicia de hoxe, hai unha carta ao director que ten un párrafo fantástico do que están sufrindo precisamente os equipos docentes por eses 16 anos de recortes do Partido Popular. Nada máis, moitas gracias e, por suposto, apoiamos a transacción da moción. Moitas grazas, señor Borrego. Comezamos a votación. Votos a favor desta moción. Grazas, pois queda aprobada por unanimidade. Se lles parece, como temos problemas técnicos, facemos o parón agora, sendo as 12 en punto, e ás 12:20 retomamos a sesión. Grazas. Ben, retomamos a sesión coa segunda das mocións presentadas polo BNG relativa ás medidas para atallar o senfogarismo. Consta unha enmenda do Partido Popular. Ten a palabra o señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Ben, non tiña pensado falar, pero como é un tema que aquí sae recorrentemente, o das competencias sobre servizos sociais, e ademais imos falar aquí de desenfogarismo, que tamén ten que ver con isto. Dixo a señora López que existía unha lei, efectivamente iso é así, unha lei aprobada durante o bipartito, que, bueno, encarga ás entidades locais, por dicirlo así, a xestión do servizo de axuda no fogar. Iso é certo, pero tamén é verdade que esa lei que delega nos concellos, unha competencia que non é originaria dos concellos, unha competencia das que se chaman impropias, delega esa lei, esa competencia, porque a competencia, tanto no Estatuto de Autonomía de Galiza como nos outros estatutos de autonomía, pero tamén na Constitución, di que é exclusiva das comunidades autónomas e que os concellos, di a lei de bases, o que teñen que facer en canto a servizos sociais é prestar a primeira atención, non? E cando se delega unha competencia, e isto xa o di a lei de réxime local de Galiza, cando a Xunta delega unha competencia nas entidades locais, ten que garantir que hai financiamento suficiente, e ese é o problema, de acordo? Que non hai financiamento suficiente. E hai unha Carta Europea de Autonomía Local que di que as entidades locais teñen que ter autonomía financeira, e non a están tendo. E ese é, como digo, o problema. Ben, esta moción que presentamos hoxe parte dunha reunión que tivemos con varias entidades da cidade que traballan coas persoas sen fogar. Nos queremos chamar a atención con ela sobre esta realidade, unha realidade que afecta a persoas especialmente vulnerables, polas que os poderes públicos temos que traballar para darlles unha segunda oportunidade. Queremos agradecer públicamente, en nome de todo o BNG, a toda a rede de entidades e colectivos que traballan a prol das persoas sen fogar, porque son un orgullo desta cidade. As principais causas do senfogarismo, como explico na moción, o que din as entidades que teñen feito informes, son, en primeiro lugar, o alto prezo da vivenda, en segundo lugar, as eivas para regularizar a situación administrativa das persoas sen papéis e, en terceiro lugar, tamén os problemas de saúde mental, incluídas, por suposto, as adiccións. Por todo isto, nos pedimos, en primeiro lugar, na moción, que se pida ao Goberno Central que proíba permanentemente e non de maneira temporal os desafiuzamentos de persoas en situación de vulnerabilidade. Non é unha ocorrencia do BNG, é unha recomendación do relator da ONU. E, por certo, baixarlle o IRPF aos grandes propietarios é unha tomadura de pelo. O que hai que facer é tratar a vivenda como un dereito básico e non como unha mercadoría. Tamén propomos que se tomen medidas para poñer fin aos obstáculos para a regularización administrativa das persoas migrantes. Sen papéis non hai dereitos e estas persoas que non teñen papéis están condenadas á marxinalidade e a sociedade perde todo o que poden aportar a causa dese sistema. Pedimos tamén que se invista máis en saúde mental, que unha persoa non teña que agardar meses antes de que lle dea unha cita de saúde mental en A Coruña, que é o que acontece, ou que as persoas con problemas agudos non se traten como emerxencia social, senón prevendo un servicio integral, como se fai en calquera país da nosa contorna. Ademais, é necesario que se reforcen os servizos fronte ás adiccións. Todo isto competencia, unha vez máis, da Xunta de Galicia. O Concello inviste moito en convenios con entidades e iso consideramos que é bo, pero hai que mellorar tamén o sistema de atención ás persoas sen fogar. Deben regularse servizos que permitan o tránsito acompañado á vida autónoma e deben ofrecerse programas tamén de formación e de voluntariado específicos que estas persoas están demandando. En fin, pedimos o seu voto favorable e anunciamos tamén que votaremos en contra da moción do Partido Popular, porque basicamente non engade nada relevante o que aquí se está dicindo. Moitas grazas. Grazas, señor Soto. Turno para o Partido Popular. Señora López. No ano 24, Houbo, grazas, alcaldesa, perdón, no ano 24 houbo un incremento do 5% do número de persoas en fogar aquí na Coruña e atendéronse na cociña económica a 2.500 persoas. No 25 había máis de 100 persoas vivindo nas rúas da nosa cidade. E repito un dato, o 20% da poboación está en risco de pobreza e de exclusión social da poboación coruñesa. É dicir, os servizos municipais, os servizos sociais municipais neste momento son insuficientes para atallar os problemas que presenta a sociedade coruñesa. Miren, a miña pregunta é clara. Señoras e señoras do Goberno, cantas medidas das que recollía a moción que presentou o noso grupo municipal no ano 25, en febreiro do 25, moción que tiña que ver co senfogarismo e que, por certo, foi aprobada por unanimidade, levan vostedes adoitado ata o de pronto? Ningunha, ningunha. E, bueno, a verdade é que aquí, unha vez máis, a coherencia do BNG. Votan en contra dunha moción da que votaron a favor en febreiro. Bueno, unha mostra máis da súa incongruencia. O que para o señor Soto son medidas que non aportan nada, pois vou mencionar estas medidas que, segundo vostedes, non aportan nada. A primeira, a prevención. Non hai medidas preventivas. Trátase o senfogarismo a través de medidas de emerxencia e de urxencia social, pero non a través de medidas preventivas, sabendo que a intervención nos primeiros 6 meses nos que unha persoa queda na rúa é fundamental. Segundo, non existe un plan operativo con uns obxectivos cuantificables e un seguimento de resultados ou cun orzamento asinado. Terceiro, non hai unha coordinación entre o traballo e as liñas de acción das entidades do terceiro sector. O Concello non pode funcionar únicamente como financiador, ten que funcionar tamén planificando, coordinando e supervisando as diferentes liñas de actuación das entidades, que son as que mellor coñecen a realidade e son as que fan máis con menos. Cuarto, non existen suficientes número de prazas para atención continuada, repetimos, son insuficientes. 5. Non hai un protocolo de actuación conxunto entre o sistema de protección de menores, o sistema de atención a vítimas de violencia de xénero, o sistema sanitario e o sistema de atención á poboación migrante. 6. Non existe un rexistro único para persoas en fogar, onde se poidan rexistrar todas aquelas persoas tamén que fan uso de aloxamentos de curta, media e longa estancia. E 7. Hai unha necesidade imperiosa de crear coordinación entre os servizos sociais e a área de vivenda, investindo máis orzamento en programas como de Housing First, con vivendas para traballar a transición á vida autónoma de persoas que se atopan en situación de rúa. Bueno, estas medidas que vostedes non adoitaron son as que o señor Soto considera irrelevantes. O que a min chama a atención a grande hipocresía tanto do Grupo Municipal do Partido Socialista como do Grupo Municipal do BNG. Vostedes falan de que unha das principais razóns do senfogarismo é a falla de vivenda. Concordamos con vostedes, teñen razón. Pero instan vostedes a administración que non é. A Xunta acaba de aprobar a construción de 264 vivendas en Xuxán. E que fan vostedes? Dígollo eu. Aprobar e apoiar medidas de carácter ideolóxico que está demostrado que non fan ningún ben á poboación coruñesa, que reducen o número de vivendas dispoñibles para alugar, que son contraproducentes, que son ineficientes, están prexudicando aos coruñeses e as coruñesas. E, ademais, acaban de vostedes a votar en contra da construción de 160 vivendas de promoción pública en Percebeiras. Acaban de votar en contra da construción destas vivendas. Así que, díganme vostedes se hai coherencia no seu discurso. Eu penso que non. Falan vostedes tamén de que os problemas de saúde mental son un dos principais para causas do senfogarismo. Concordamos tamén con vostedes. E é verdade que o Concello non ten competencias en materia sanitaria, pero sí que dispón de ferramentas que, de usarse, poderían aliviar a situación, como é, por exemplo, o plan de saúde mental, que nada sabemos del, un plan longamente anunciado, orzamentado, do que non temos ningunha noticia. E é necesario, unha vez máis, lémbrolles a necesidade de convocar o Consello de Saúde e o Consello de Inclusión Social para poder recabar información real de todo o que acontece e o que nos poden transmitir as entidades sociais. Ben, como vemos, estamos ante unha urxencia social que non admite máis retrasos nin máis demoras e é necesario atallar esta urxencia social con medidas eficaces e productivas e non con ideoloxía. Mais nada pola miña banda, moitas grazas. Moitas grazas. Turno para o Goberno, señora Canosa. Grazas, señora alcaldesa. Sabe o que é unha hipocresía, señora López? Que mintan. Mentiron antes, cando decían que o Concello coa súa nova ordenanza aumenta o copago. É falso. Faise seguindo o decreto, poden escoitar, por favor, faise seguindo o decreto 99/2012 do 16 de marzo, no artigo 61, que di literalmente: Para facer efectiva esta obrigación teñen que seguir unhas tabuas que están marcadas nese decreto. Minten cando din que o prego do SAZ establece unha ratio insuficiente dunha coordinadora por 200 persoas usuarias. Esa ratio, señora López, se establece no artigo 12 da orde do 22 de xaneiro do 2009. De feito, o Concello mellora esa ratio. Deberían desculparse porque están mentindo. Deberían desculparse porque están mentindo á cidadanía. E se ten alguna dúda, búsqueo, por favor, búsqueo, e non sigan dicindo este tipo de cousas. E agora vou coa moción. Quero agradecer ao señor Soto o seu tono sempre. E ademais quero agradecer esa reflexión profunda que fai sobre o fenómeno desenfogarismo, sen buscar culpables, senón entendendo que isto é un fenómeno complexo, que ten múltiples factores, vivenda, saúde mental, adiccións, distintas situacións administrativas que dificultan itinerarios normalizados, entre outros aspectos. Dito isto, quero sinalar que a Coruña ten unha sólida rede de inclusión municipal. Miren, o equipo de inclusión traballa diariamente, coñece moi ben a realidade e traballa directamente coas entidades que están no campo. Entidades de longa traxectoria como Rubinos, Cociña Económica, Cruz Vermella, Boa Noite, Provivenda, RAIS, Accen e outras tantas. E como decía o señor Soto, neste orzamento superamos, os convenios nominativos superan para estas entidades o 1,5 millóns de euros. E aproveito tamén para dicir outra cousa. Quero recoñecer o enorme esforzo económico que vai a realizar este Concello para ter un novo concerto social con Padre Rubinos, que superará os 900.000 euros, casi 200.000 euros máis que no ano anterior. E tamén quero dicir que se incrementan 2.000 euros a partida de emerxencia social, situándose en 800.000 euros, e mantense prácticamente igual a renda municipal. Estos son datos. Isto é o noso compromiso. E no 2026 queremos dar un paso máis. Queremos regularizar e fortalecer ese traballo en rede que xa existe e que funciona cun plan de inclusión, que permita mellorar a coordinación, os protocolos, unha linguaxe técnica común, indicadores, facer máis eficaz a resposta en materia de inclusión, sen duplicidades e con calidade. E somos conscientes o que di o señor Soto, que a vivenda é o factor central na exclusión social actual. E digo actual. A dificultade no acceso a unha vivenda digna pode cronificar e está cronificando procesos de exclusión. Polo tanto, aínda que temos recursos municipais múltiples de acompañamento social, de acollemento, de comedores, de centro de baixa exixencia, etc., sen alternativas de vivenda estable non teremos unha solución a medio prazo. E tamén temos que ser claros. Investimos moitísimo en reforzar os recursos de atención inmediata, é imprescindible, pero sen deixar de atender a urxencia e dentro das limitacións que temos como Concello, que xa o explicou a señora Veira e o señor Díaz anteriormente, temos que avanzar en alternativas habitacionais. E para iso, o noso plan de traballo do ano 2006 queremos reforzar esas respostas coa creación de vivendas que sexan un recurso intermedio entre a acollida de urxencia e a vida independente. Como dicía o señor Soto, e con apoio psicosocial para que estas persoas poidan mellorar o seu proxecto vital. En paralelo, traballaremos para a creación dun servicio de mediación para o alugueiro privado que axude ás persoas en risco de exclusión social. E, ademais, o novo plan de inclusión social articulará unha mesa local de inclusión que xa existe actualmente de xeito informal, onde están representados Rubinos, Cocina Económica, Senteito, Cruz Vermella ou a Couga, entre outras entidades, que, por certo, desde que esta concelleira se incorporou a esta concellería ata a actualidade, lévanse feito 14 reunións. A deste mes aínda non se realizou. 14 reunións con todas estas entidades para traballar en materia de coordinación. Din vostedes que non hai coordinación. O que sí, e remato, señora alcaldesa, o que sí é importante implantar un rexistro común e ter en conta a trazabilidade dos casos. Iso é importante e intentaremos desenvolvelo. E no relativo á formación e á empregabilidade que comentaba o señor Soto e que concordamos absolutamente, no EMIS, no equipo de inclusión, xa existe a figura especializada de orientación laboral que traballa en coordinación co recurso, co centro, coa área de emprego, perdón, coa área de emprego do Concello, coa Fundación Ronsel ou con Potenciemos, entre outras. Sen embargo, vamos a dicir que temos que potenciar e intensificar esa liña. Se citaron tamén outras dificultades en acceso á prestación na moción do BNG, e temos que dicir que na Coruña dispoñemos dunha renda municipal, dispoñemos de emerxencia social e ambos aspectos son fundamentais para evitar chegar tarde, cando todavía as persoas non teñen acceso á risga, que, por certo, tardan 5 meses prácticamente, 6, 7, que ata que é concedida. Eso é unha vergonza. Bueno, e podía dicir moitas outras cousas nesa liña, que onte salía algo tamén do servizo da axuda no fogar. Remato, señora alcaldesa, desculpe, sabe que sempre me ciño os tempos. Pero bueno, son cousas que a verdade hai mentiras por todos os lados. Para rematar, nesta moción o BNG fala de instar a Xunta e o Estado. Absolutamente de acordo. No caso da Xunta é crucial que impulse medidas urxentes en materia de vivenda para persoas vulnerables. Tamén que reforce a atención en saúde mental e adiccións. Son as súas competencias e son factores estructurais vinculados á exclusión. E tamén vou engadir que botamos en falta unha maior implicación da Deputación, xa que isto é un fenómeno supramunicipal. Con todo, pois, dicir que votaremos a favor desta moción. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Procedemos, en primeiro lugar, dado que non se aceptou a enmenda presentada polo Partido Popular, se votará esa enmenda e, de non prosperar, se votará a moción tal cual foi presentada. Votos a favor da enmenda do PP. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda rexeitada. Votos a favor da moción. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Pasamos á terceira e última moción do BNG sobre medidas de apoio ao comercio local. Consta tamén unha enmenda do Partido Popular. Señor Soto, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Eu creo que todas e todos os que estamos aquí e o resto da veciñanza desta cidade queremos ou temos a intención de que a Coruña sexa referente. É referente xa en moitos ámbitos, pero ten potencia de ser referente en moitos outros. O que se cadra comprendemos de maneira diferente é o camiño que debe seguir esta cidade para ser un referente. Eu creo que hai un modelo, podemos dicir, un modelo que defende o BNG, e despois temos un modelo en que o PP e o PSOE coinciden bastante. Miren, explícome. Cando o PP quere promocionar o Camiño de Santiago, monta un festival, o Son do Camiño, un festival de artistas moi coñecidos, pero un festival sen cohesión, porque o público e o estilo dos artistas é moi diferente. Por que pasa isto? Bueno, pois porque o PP mira para fora cando queren ter referentes e non lembran nunca de buscalos en Galiza. Por iso, no Son do Camiño, rara vez hai algún artista galego xusto no momento en que a música galega está vivindo o seu mellor momento. E que temos pola banda do PSOE? Pois un pouco mesmo. A Coruña viríalle ben un impulso no Nadal. Solución: un mercadiño centroeuropeo. Se en Viena funciona, pois trasplantámolo aquí e xa está. O problema non é tanto que o mercadiño centroeuropeo saíse mal. O problema é pensar que trasplantar eventos foráneos pode sair ben, cando aquí temos artesáns que estaban dispostas e dispostos a colaborar co Concello no Nadal, cando temos unha gastronomía propia de Nadal, cando temos unhas tradicións propias de Nadal, e damoslle as costas a todo isto. Nos propoñemos que o Concello recapacite e que ano que ven impulse outro modelo de mercado de Nadal e ofrecémonos a achegar ideas sobre como facelo. Por outro lado, como temos dito, para o BNG, O comercio de proximidade é un sector que merece especial coidado por parte das administracións, polo que aporta a sociedade e porque tamén é sostén económico de moitas familias. Por iso, na negociación dos orzamentos, propuxemos incluir unha serie de medidas que consideramos prioritarias para promover, promocionar, protexer o comercio local, como por exemplo impulsar o mercado de San Agustinho como un mercado de excelencia, como por exemplo realizar campañas de promoción periódicas do comercio local, como por exemplo crear un directorio electrónico de comercio da cidade para que a xente que vai comprar saiba onde pode adquirir o que busca e tamén se pode ser posible para facilitarlles a compra. Como, por exemplo, tamén crear un distintivo de comercio local histórico para recoñecer o valor que estas empresas aportan e aportaron a esta cidade. Votaremos en contra da emenda do PP. Hai propostas que son relevantes, como a mellora da mobilidade ou a limpeza das rúas. Nos iso recoñecémolo, pero hai moitas outras que son ideolóxicas, como o populismo fiscal, como o punitivismo, como a eliminación de rúas peonís. O comercio local non necesita de propaganda, necesita que se tome en serio. Por iso pedimos o voto favorable para esta moción. Grazas. Grazas ao BNG. Turno para o Partido Popular. Señora No. Buenos días a todos los presentes y a los que nos escuchan por streaming. Señor Soto, ya vemos que prefieren seguir dándole cremita a la alcaldesa para que sus mediáticas salidas de tono no recaigan esta vez sobre ustedes y les permitan seguir gobernando en Santiago. Qué caro les está saliendo a los coruñeses su comadreo. Garden silencio, por favor, señores do BNG. Esto es lo poco que le importa al BNG, el comercio y los mercados locales y la ciudad en general. Callan cuando la alcaldesa Inés Rey tiene a los mercados municipales sin contrato de mantenimiento. Callan cuando la alcaldesa Inés Rey tuvo a las placeras de Monte Alto 3 años bajo una carpa, perdiendo ventas. Y callan cuando la alcaldesa Inés Rey permite licitaciones mal hechas, proyectos que empeoran con modificativos y asociaciones comerciales sin presupuesto ni convenios nominativos. Señor Soto, el problema no es solo lo que callan, es lo que permiten, votando a favor de unos presupuestos. Este año no van a montar ustedes el show de la cuestión de confianza. El interventor advierte una total falta de rigor. Lo dicho, callan, callan y vuelven a tragar. El comercio y los mercados locales no necesitan discursos ni improvisaciones, necesitan los presupuestos, las propuestas que traemos a este pleno, necesitan convenios nominativos estables para asociaciones comerciales, necesitan accesibilidad e iluminación, necesitan un plan de movilidad, de mantenimiento y de limpieza de la ciudad, necesitan seguridad y presencia policial, necesitan bajar tasas municipales, incentivar alquileres en bajos comerciales e igualdad de oportunidades frente a las grandes superficies. Quienes sostienen este gobierno municipal son ustedes, señor Soto. Apoyan ustedes a la alcaldesa Inés Rey, quien exponiendo a Bebeto y rodeada de niños y de familias, inauguró una bomba de relojería. Una bomba de relojería con cocinas sin cumplir normativas, con cables tirados, sin protección y extintores insuficientes. Una bomba de relojería que no cumplió los informes técnicos ni de seguridad de los bomberos, incluso días después de que lo hubiese inaugurado. Y ustedes no protestan. Y después dice usted, señora Rey, en todos los medios de comunicación, que es la primera indignada. No, señora Rey, no haga parodia indignándose. Es usted la primera responsable de todo esto. O mienten o la engañan. Su cutre poblado navideño centroeuropeo, aparte de haber expuesto a la ciudad al hazmerreír nacional y haber sido una ruina para los comerciantes, ha puesto en riesgo personal a los ciudadanos que allí estaban. Ya se lo dije en el pleno pasado y se lo repito, una chapuza que ha sido un mero espejo de 6 años gobernando en zigzag, reflejando su falta de gestión de ciudad, su desidia y su poco respeto a los ciudadanos. Y ahora añado, es usted un riesgo para la ciudad. ¿Qué esperar si tan siquiera respeta a los funcionarios y a sus propias compañeras de partido? Pero cómplices de todo este despropósito son ustedes, señor Soto, con tantos pañuelos, pines y banderas que suele llevar el BNG. Ahora se ponen con los de la oposición. Copian ustedes varias de las medidas de apoyo al comercio y a los mercados municipales de entre las 399 propuestas que registró el PP Coruña en las alegaciones a los presupuestos del 2025. El PP da Coruña insta Insta al Ayuntamiento a solicitar la subvención de mercados excelentes de la Xunta. Agosto del 2024. Es un ejemplo. Ya lo habíamos propuesto antes. Un copy-pega de nuestras propuestas, señor Soto. Claro que vamos a votar a favor, aunque ustedes ahora voten en contra las peticiones reiteradas de los ciudadanos que presenta el Partido Popular. Les puede su sectarismo ideológico. Pero no obstante, me alegra que les sirvamos al menos de guía. Hay otra forma de gobernar. Moitas grazas, señora No. Turno para o Goberno, señor Lage. Bo día a todos e a todas. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quero comenzar avanzando o apoio expreso a esta moción, apoio que se xustifica no feito de que os dous grupos que estamos acordando un orzamento teñamos coincidido durante esa negociación orzamentaria na necesidade de promover o comercio local e no feito de que este goberno xa estivera a facer dende fai tempo, dende a Concellería de Comercio e Mercados e no conxunto da acción do goberno, porque as accións non son sectoriais, sino que son de carácter global, e explicareime a continuación. Quero recordar, ademais, que no momento máis complicado nos últimos anos, na pandemia, foi precisamente este goberno o que foi pioneiro en España en poñer en marcha uns bonos que despois copiaron, eu creo que de xeito acertado, outras administracións, os denominados bonos Presco, esos bonos Presco que contribuíron á dinamización do comercio. Creo que isto non se tería feito se non fose precisamente unha aposta clara polo comercio local. E quero hoxe aquí anunciarlles que, froito tamén dese compromiso, neste mandato imos a crear o selo distintivo do comercio local histórico da cidade. Isto entronca, ademais, coa proposta feita polo propio grupo do BNG nesta moción, na que se recollen unha serie de propostas e de inquietudes, e como todas as mocións que expresan un desexo e un impulso da acción do goberno, pois creo que é importante hoxe destacar este anuncio, a creación dun selo distintivo do comercio local histórico da cidade. Pero quero tamén recordar que xa se realizaron actuacións previas necesarias para a obtención dun distintivo para o mercado de San Agustín no ano 2024. Dende a Concellería de Comercio e Mercados levaron a cabo accións formativas de mentoring seguindo criterios xa fixados pola propia normativa autonómica que regula tales distincións. Fíxose, por suposto, con ese obxectivo en mente, o de acadar o selo de mercado excelente. E nese sentido se vai a seguir traballando para poder pois, obter ese recoñecemento, non? Bueno, creo que é importante recordar que xa se puxeron en marcha iniciativas para promover o comercio histórico, entre outras, aquela distribución gratuita de 10.000 exemplares promocionais ilustrados por Jorge Blanco, ilustracións que tiveron unha gran acollida, ou igual que a exposición Comercios de Sempre. Formaron parte de Días do Comercio e de accións que o propio Goberno Municipal ven realizando dende o ano 2021. Se realizaron campañas de difusión de xeito constante, aproveitando datas sinaladas como ese Día do Comercio, e tamén accións específicas para promover o comercio de proximidade. Tamén, na liña do que apuntaba o señor Soto, hai exemplos relevantes do que levamos feito polo pequeno comercio. Referireime ao mercado ecolóxico e ao mercado sostible. Mercado ecolóxico no que a maior porcentaxe de produtos conta con algún tipo de selo que acredita criterios éticos ou sostibles na súa produción, elaboración ou materias primas, e hai que recordar que estes mercados se veñen celebrando e teñen a súa base no Campo da Leña. Con respecto ao mercado sostible, cuxa temática é a sustentabilidade, a economía circular e a compra responsable, se está aplicando a regla das 4 R, reducir, reutilizar, reciclar e recuperar. Estos mercados, como saben, realízanse por varios puntos da cidade, aproximando a actividade a toda a cidadanía. Só tendo en conta os datos do ano 2025, se realizaron 34 mercados cun total de 633 postos de venta e unha estimación, e remato, señora alcaldesa, de preto de 22.000 visitantes. Os mercados estiveron distribuídos ao longo dos barrios da cidade, entre outros Labañón, Novo Mesoiro, Elviña, Mallos, Castrillón, Oza, Paseo dos Pontes, Praza de Vigo e Cidade Vella. Podría continuar explicando todo o que se está a facer, que non é pouco. Tamén temos acordos na difusión do comercio local con entidades comerciais da cidade e campañas específicas tamén nos nosos mercados, como con actuacións concretas para campañas promocionais. Pero o apoio non queda só nese apoio directo. Tamén existe un apoio indirecto evidente coas obras de humanización, de regeneración urbana que estamos a levar por todos os barrios da cidade. E desde logo que non se fan porque sí, sino precisamente para facer das rúas espacios máis atractivos para o pequeno comercio. Alí onde estamos actuando, o volumen de licencias de apertura aumentou sensiblemente. E remato, creo que tamén é un exemplo claro de aposta polo comercio. Imos a apoiar esta iniciativa do BNG. Moitas grazas. Votamos daquela, en primeiro lugar, a emenda do Partido Popular e de non prosperar a moción. Votos a favor da emenda do PP. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda rexeitada. Votos a favor da moción. Grazas, queda aprobada. Rematan aquí as mocións do BNG. Moitas grazas. Pasamos ás presentadas polo Grupo Popular. A primeira delas sobre investimentos do Estado. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, el Partido Popular presenta una moción para que se cumplan de una vez por todas los compromisos adquiridos por el Gobierno central. Pero si algo tenemos claro ya los coruñeses es que no nos fiamos de la alcaldesa. Desde luego le hemos visto varias veces últimamente sus dos caras. Porque yo el otro día escuchaba en un programa de la radio cómo la alcaldesa hablaba diciendo que no iba a tener tibieza ni iba a tener miedo a reclamar esas infraestructuras o el cumplimiento respecto a la ejecución de Alfonso Molina, que va ya con retraso, porque también tenía que estar terminada en el mes de enero y échale aún carreras al galgo. Pero lo que más me llamó la atención es que, por un lado, diga que ella va siempre a defender los intereses de la ciudad, frente a todo y contra todos, pero es que hace 3 meses, y se olvida, y el mentiroso, sobre todo, tiene que ser memorioso, se olvida que en este pleno municipal nosotros presentamos una enmienda a una moción reclamando esas infraestructuras comprometidas con la ciudad y que no se están cumpliendo, esa inversión en la ciudad que no está cumpliendo, y ustedes votaron en contra. Ustedes votaron en contra de esa enmienda. O sea que cambian ustedes de criterio. Lo peor de todo esto es que llevamos muchos años con muchas infraestructuras e inversiones comprometidas que, por lo de pronto, ya le digo, muchas de ellas desaparecidas de los presupuestos. Yo ya sé su respuesta, señor Lage. Incluso su puesta en escena. Me imagino, porque lo estoy viendo por ahí, que me sacará ahí unas portadas plastificadas, algún periódico contando alguna cosa de la época de sabe Dios cuándo. Pero mire, yo le voy a decir una cosa. Me gustaría que usted que sacara el titular de cuando Alfonso Molina gobernaba el Partido Popular, dejamos todo hecho para su ejecución y llevamos ya casi 14 años de retraso. Me gustaría que sacara usted el titular y que lo pusiera aquí delante cuando la alcaldesa anunció la cuarta ronda como la gran inversión que iba a realizar en su legislatura, en la anterior legislatura, y no sabemos nada. O de las viviendas del Sareb, todos vimos esa portada en todos los periódicos. Me imagino que todas estas, o las inversiones en Alvedro, o la condonación de la deuda, o la cesión gratuita de la cárcel que iban a pedir, todos esos titulares no los va a sacar hoy. Por eso yo le digo, y pediría un favor, no me dé tantos titulares, no enseñe tantos titulares y hable usted más de las realidades que estamos viviendo en esta ciudad, de la falta de compromiso del gobierno central y sobre todo de la falta, ¿cómo se llama?, de consideración que tiene con esta ciudad y lo poco y lo mucho que ningunean a nuestra alcaldesa, porque no siquiera son capaces ustedes de que cumplan los compromisos adquiridos por ese gobierno. Y luego, señores del bloque, ustedes que son los del no, porque siempre votan que no a todo, qué mala suerte tenemos los coruñeses, porque aquí le votan que siempre que sí al Partido Socialista. El otro día leí un periódico, no recuerdo cuál, que decían que ustedes se habían manifestado casi 212 veces. Para arriba, para abaixo, 212 veces. ¿No hay la primera manifestación del bloque nacionalista galego? Reclamando al Gobierno central las inversiones en la ciudad de La Coruña. ¿Para cuándo? Porque manifestarse le gusta. Incluso les vi el otro día una manifestación así pequeña respecto a lo que estaba pasando al acoso del señor Tomé. Aquí, sin embargo, ustedes se pusieron de perfil, pese a que su sindicato de referencia denunció también este presunto acoso laboral. Ya digo, mucho salir a la calle, mucho manifestarse, pero ver que los intereses de La Coruña a ustedes no les importan. Y ya sé que su voto en Madrid no tiene ningún peso, pero al menos podían ustedes levantar la voz. Pero ya sé también, y me consta, porque me lo han dicho, y en eso ustedes no engañan, que primero es la ideología que el interés general. A ustedes le pesa esa ideología y así nos va en esta ciudad, porque mucho de todo lo que está pasando es porque ustedes son cómplices de todo esto. Dicho esto, así nos va. Muchísimas gracias. Grazas, señor Lorenzo. Turno para o BNG. Señor Jorquera. Moitas grazas, dado que se refire a nós como señores del no, pídolle que repase as actas deste pleno e da súa posición en todos os asuntos. Pero dado que falan dos señores do no, permítame unha referencia á señora no. Mire, vostedes efectivamente de botar cremita entenden moito. Aí non podemos competir con vostedes. Todos temos na nosa memoria a foto do presidente do seu partido, co señor Marcial Dorado, botándose cremita. Entón, aí, desde logo, vostedes nos gañan, son expertos. Dito isto, e centrándome xa nos contidos desta moción, dado que o señor Lorenzo insiste na presunta sumisión do BNG perante o goberno socialista, así o citan na exposición de motivos, podería retrucar falando da súa actitude sumisa co señor Rueda, que os leva a poñer a súa obediencia á Xunta por diante dos intereses dos coruñeses e coruñesas. Por exemplo, fixérono neste pleno, impedindo que puidese haber unha declaración institucional demandando a creación na Coruña dun centro de crise de 24 horas para a atención das mulleres víctimas de violencia sexual, como xa existen noutras 5 cidades galegas. Utilizaron como pretexto que non lles convencía o texto proposto polo BNG, presentaron un texto alternativo para evitar que esta demanda estivese dirixida a quen tenga competencia, que é a Xunta de Galiza, até o punto de pretender reclamar ao Concello máis dotación de efectivos da Policía Local para facer fronte ao incremento dos delitos contra a liberdade sexual, como se a solución fose que cada coruñesa estivese escoltada por un policía local. Mire, podería tamén afearlles que se esquecesen do goberno galego nas demandas que inclúen nesta moción, malia que os investimentos que se contemplan para a Coruña nos orzamentos da Xunta volven ser raquíticos e malia que vostede, cando fai un balance crítico da situación da nosa cidade, acostuma poñer o foco en cuestións como a vivenda e as situacións de pobreza e exclusión social que son competencia da Xunta de Galicia. Mire, mesmo, dado que falan de sumisión, podería contar algunha anécdota que vivín sendo diputado no Congreso. Primeiro, con José Luis Rodríguez Zapatero como presidente do Goberno. Despois, sendo presidente Mariano Rajoy. A mesma moción do BNG, coas mesmas demandas relativas a Galiza, tivo o voto favorável do PP, sendo presidente José Luis Rodríguez Zapatero, e o voto en contra do PP, sendo presidente do Goberno Mariano Rajoy. Podería tamén falar das promesas incumplidas por sucesivos gobernos centrais do PP a respecto de algunhas demandas que inclúen nesta moción. E mesmo podería lembrar que hai outras demandas importantes das que vostedes esqueceron. Por exemplo, esquécense da tamén necesaria modernización dos camiños de ferro entre a Coruña e Lugo, como se esquecen dos servicios ferroviarios de proximidade. O Goberno Central, respondendo a unha exixencia do BNG, está a realizar un estudo para a implantación de servicios de cercanías en Galiza e nomeadamente na área da Coruña. Miren, podería falar de todas estas cousas, pero non o vou facer. Estamos de acordo no que demandan, por iso votaremos a favor. A diferencia de vostedes, o noso sentido de voto non depende de se o presidente do goberno é Pedro Sánchez ou Alberto Núñez Feijóo. Depende de que os intereses da Coruña e de Galiza sexan atendidos. E por iso, simplemente, antes de concluir, quixera facerlle algunhas preguntas. Se se aceptasen as demandas que vostedes propoñen, os deputados no Congreso do BPDG estarían dispostos a votar a favor do proxecto de orzamentos que presentase o Goberno central actual? Ou estarían dispostos a negocialos a cambio de que se atendan estas e outras demandas? Cando teña oportunidade, conteste. Porque, mire, votaremos a favor da moción, pero se a resposta a estas preguntas é non, vostedes simplemente están facendo política ficción. Política ficción. Por iso non teñen a máis mínima credibilidade cando falan de defender os intereses de Galicia e da Coruña perante o Estado. Moitas grazas, señor Lorenzo. Grazas, señor Jorquera. Turno para o Goberno, señor Laje. Grazas, señora alcaldesa. Disculpe, señor Lorenzo, pero eu creo que a súa moción ten un erro. Din que a obra de Alfonso Molina tiña que estar rematada en xaneiro do 2026, pero iso non é correcto. A obra de Alfonso Molina tiña que estar rematada no 2015 si se cumpriran as súas propias promesas de acometer dita ampliación. Iso en primeiro lugar. En segundo, alégrame moito que ande ben de vista, incluso que poda saber o que lle vou a contestar, pero mire, voulle contestar con rigor, con datos e tamén con gestión. En marzo do 2012, aquí, señor Lorenzo, Fomento aportará 10 millones este año para ampliar Alfonso Molina. Non sei o que lle dá a risa, porque aquí o que dicía é, sobre la primeira obra, el alcalde, señor Negreira, Partido Popular, ha consensuado con la ministra, estaban comenzando a gobernar, o seu mandato, non era ao final, comenzaban, que el coste de la ampliación estimado en unos 10 millones de euros se incluyen los presupuestos. De esta forma, con la financiación garantizada, la obra podría iniciarse este mismo año, ya que existe un proyecto redactado desde el 2003, sobre el que solo habría que realizar cambios puntuales antes de iniciar los trabajos. Hai que ter cara para vir aquí a falar da ampliación de Alfonso Molina. Despois, o cronista político da época, o cronista local, daba conta da chegada de Ana Pastor. Ana Pastor tarda 3 meses en desembarcar en A Coruña para repasar el estado de las infraestructuras en unha ciudad. E decía, también se comprometió a incluir en los presupuestos de este mismo año los 10 millones de euros que hace falta para ampliar Alfonso Molina, que es la obra con más estudios de la historia, que duerme en un cajón del Ministerio desde el 2009. Seguimos. Neste caso, para ir por orden cronolóxico, e citando, como lle decía antes, o cronista da época, que era o señor Espiñeira, un coñecido xornalista coruñés, decía, A Coruña, co goberno do PP, ya ha sufrido con fuerza la tijera de los recortes de Fomento en los últimos meses. Primero con la desaparición de los presupuestos de la ampliación de la terminal de Alvedro y más recientemente con las instrucciones a César Portela para rebajar de forma considerable la cuantía del proyecto de la estación intermodal, que además sigue sin cronograma de trabajo. Gobernaban vostedes, Nin había cronograma, nin intermodal, nin nada. Por no hablar de la interminable cuenta pendiente con la conexión ferroviaria con el puerto exterior, que sigue en el limbo de los estudios. Quizás sea la hora de que Ana Pastor demuestre su cercanía personal con el alcalde Carlos Negreira para impulsar una actuación que es clave para garantizar la movilidad y el desarrollo de una comarca que concentra el 42% del PIB gallego. E agora chegamos a ese momento que un non pode deixar de recordar. Negreira afirma que habrá obras en Alfonso Molina en el 2014. Está aquí, Señor Lorenzo, pode mirar pa aquí, si quere, que está aquí pa ver. E dice, la avenida de Alfonso Molina estará en obras en el 2014. Así de tajante se mostró ayer el alcalde Carlos Negreira, asegurando que los trabajos de ampliación de la principal vía de entrada y salida no tendrán que esperar a que entre en servicio el trazado completo de la tercera ronda. Anuncio de Partido Popular, alcalde e tal. E despois, o mesmo cronista ao que facía referencia, recolle o 18 de maio de 2014. Xa estaba entrando na recta final do mandato do Partido Popular e dice, ni rastro de Alfonso Molina. Si algún olvido llama la atención es el de los accesos por carretera de la ciudad. Primero, Ana Pastor contradijo claramente a Negreira. El alcalde empeñó su palabra en que a finales de ese año estaría la obra comenzada. Nada. Continúa a crónica y dice: "Más sangrante aún es el problema de la ampliación de Alfonso Molina". Remato xa, señora alcaldesa. Dice: "Protestar o callar. Negreira tiene ahora que elegir entre el respeto a la compañera de partido y amiga o a la defensa de los intereses de la ciudad. La postura de Pastor, como ha señalado el PSOE acertadamente", decía o señor Espiñeira, "amenaza directamente sectores estratégicos para el futuro económico de la ciudad, como son el puerto, el aeropuerto y los accesos". E despois xa acabouse con: "La ampliación de Alfonso Molina non se iniciará antes del 2015". Tanto non se iniciou que tuvo que chegar unha alcaldesa como Inés Rey e o Partido Socialista para que se licitara, se adxudicara e comenzara a obra de Alfonso Molina. E sí, señor Lorenzo, nós non lle votamos ao Partido Popular ou ao Partido Socialista, votamos a favor da Coruña. Polo tanto, a súa moción imos a votala a favor, cousa que vostede non faría nunca si a proposta fose do Partido Socialista e quen gobernase en Madrid fose o Partido Popular, porque eso xa foi o que fixeron. E quero hoxe, aquí, ademais, informarlle de algo importante. Anúnciolle que neste mes manteremos unha reunión co Ministerio de Transportes para exixir que se axilicen os traballos de Alfonso Molina e tamén para que se licite neste ano 2026 a segunda fase da integración ambiental. E despois de ter esa xuntanza, faremos unha xuntanza máis ampla cos veciños, veciñas, técnicos e con todo o persoal necesario. Polo tanto, exigencia: goberne quen goberne en Madrid e poñer por diante os intereses dos coruñeses e das coruñesas antes que calquera outra cousa. Eso non o fixeron vostedes nunca, nin o farán. Seguimos esperando a que algún día sean capaces de exixirlle aos que gobernan do seu partido algo para esta cidade. Nos conseguimos que se licitara a obra, cousa que vostedes, cando gobernaron, tendo todos os gobernos da súa cor política, non fixeron. Prometeron, como lle acabo de explicar, promesas, pero feitos ningún. O feito é que hoxe Alfonso Molina está licitado, está en execución, e nós tamén consideramos que ten que ser máis áxil e que esos retrasos non son aceptables. Por eso lle exiximos ao Ministerio que cumpla. Remato, señora alcaldesa. Moitas gracias. Ben. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas. Queda aprobada por unanimidade da Corporación. Segunda moción, relativa ao aeroporto de Alvedro. Señor Mora. Muchas gracias, buenos días a todos. En primer lugar, señor Castro, me alegro de verle hoy aquí con nosotros. Señor Jorquera, no mienta, ¿vale? El grupo del Partido Popular no se opuso en ningún momento al Centro de Atención de Víctimas de Violencia Sexual. Es más, estamos a favor, y usted lo sabe. Lo que hicimos es proponer un texto alternativo, en el que, por un lado, se proponían una corrección de datos que eran incorrectos y, por otro lado, la mejora de la prevención ante el incremento de delitos. Ustedes no lo aceptaron. Y los coruñeses saben por qué, porque anteponen su ideología a la defensa de las mujeres que son fruto de esta violencia. Señora Rey, en una de mis últimas intervenciones le facilité un himno para su labor de gobierno. ¿La recuerda? "Promesas que no valen nada en estas cuatro paredes", decía la canción. Pues hoy le traigo el día concreto para que celebre la festividad de su gobierno, que además es muy próximo, en casi 15 días, el 2 de febrero. Y no hago esta sugerencia porque en 1922 se publicara la novela de Ulises, la novela Ulises de James Joyce, o porque 80 años después la película Los Otros fuera triunfadora de los Goya. El 2 de febrero se celebra el Día de la Marmota, algo que sin duda se puede asociar al gobierno de Inés Rey, como recordó antes mi portavoz. Si buscan en Internet el significado de esta expresión, aparecerán opciones como que se trata de un ciclo tedioso y repetitivo de eventos, o que significa sentir que tu vida es una rutina aburrida y repetitiva, atrapada en un bucle sin cambios significativos, es decir, Inés Rey y su acción de gobierno. Y hoy traemos un ejemplo más. Entre la última semana de marzo y la primera semana de abril finalizan cinco de los contratos de promoción y comunicación relativos a las compañías aéreas que operan en el aeropuerto de Alvedro. El concurso público que se llevó a cabo en su primera fase en 2021 adjudicó contratos para garantizar la conexión aérea de la zona de influencia de nuestra ciudad con otras localidades nacionales e internacionales. Posteriormente, en agosto del 22, se Se anunció una nueva adjudicación de 3 rutas internacionales a una misma compañía aérea que se presentó al concurso, dejando sin llegar a activar una de ellas, la ruta con Ámsterdam, ¿recuerdan? Pues bien, a punto de cumplirse el plazo de vencimiento de los contratos y una vez agotadas las prórrogas correspondientes, nos encontramos con que el Consorcio de Turismo y Congreso todavía no ha publicado el concurso. Leo que la puntualidad es la cualidad de ser diligente y cuidadoso para llegar a un lugar o hacer algo a la hora adecuada, demostrando respeto, responsabilidad y organización. Y usted, señora Rey, con su forma de gobernar, no muestra respeto por los coruñeses, no es responsable en el ejercicio de sus funciones y no organiza la acción de su gobierno. Cuando usted sacó a concurso los contratos con las líneas aéreas, ¿no se fijó en que tenían fecha de finalización? Dicen que el desconocimiento de la norma no exime de su cumplimiento, pero me temo que lo suyo es mucho más grave, porque entiendo que la norma la conoce. Y me van a permitir que diga algo más clarificador. Si el Gobierno de Inés Rey no sabe licitar en tiempo un contrato público, ¿cómo va a poder adjudicarlo? Si el Gobierno de Inés Rey no sabe licitar en tiempo un contrato público y no puede adjudicarlo, ¿cómo va a cumplir con su obligación? El problema ya no es solo que no sean capaces de hacer bien su trabajo en tiempo y en forma. El problema, señora Rey, es que con su inacción están perjudicando a un gran número de trabajadores y turistas. El problema, señora Rey, es que la economía de muchas personas y, en consecuencia, de la ciudad, sufre las consecuencias de su falta de puntualidad. Y el problema, señora Rey, es que la imagen de la ciudad se puede ver deteriorada por su mala praxis. Aunque publiquen el concurso en unos días, si consiguen hacerlo, llegan tarde, incluso para la programación de este verano. Aunque se vaya a reunir la semana que viene con alguna compañía aérea, llega tarde. Y además de llegar tarde, llega mal, con más deberes sin hacer, sin ejercer el liderazgo que se le debiera suponer a la máxima autoridad de la ciudad, sin solicitar lo que necesitamos para poder seguir creciendo, sin reclamar lo que ya está plasmado desde hace más de 3 años, sin exigir ninguna de las principales actuaciones previstas en el plan director de Alvedro, comprometiendo así su servicio futuro y limitando su crecimiento. Señora Rey, sin puntualidad en la gestión y sin liderazgo político no se puede hacer avanzar a una ciudad. Y usted, a la vista está, se empeña en ello. A la vista de este escenario, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta la moción registrada. Muchas gracias. Moitas grazas. Turno do BNG. Señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Esta moción o que busca é trasladar ao Concello unha responsabilidade que noutras comunidades autónomas asumen os gobernos autonómicos. O PP pídelle ao Concello que financie as aerolíneas. Para nós é un modelo que necesita ser repensado. Non parece que teña moito sentido que os defensores do libre mercado do radical pidan que se lles pague as aerolíneas por operar. Pero somos conscientes tamén de que é unha realidade que é moi difícil de mudar ao curto prazo. Noutras comunidades, como digo, é o goberno autonómico quen financia as aerolíneas. Pero non é iso o máis importante. Noutras comunidades autónomas son os gobernos autonómicos os que asumen a planificación da política aeroportuaria. Aquí cada quen vai por libre. A Coruña por aquí, Santiago por alá, Vigo por aló, e a Xunta fai como que isto non vai con ela. Tamén está no Estatuto de Autonomía competencia sobre os aeroportos que non sexan de interés xeral do Estado. Eu creo que deben vostedes deixarse de paripés e actuar como un goberno galego dunha vez por todas. Se queremos competir eficazmente con Porto ou con Oviedo, necesitamos unha política aeroportuaria coordinada de país, con visión de país. Necesitamos uns aeroportos que non solapen destinos, que estean moi ben interconectados, a baixo custe. Isto que presentan hoxe vostedes, para nós, é unha tomadura de pelo. E está unha vez máis o seu partido, o Partido Popular, deixando pasar a última oportunidade sen facer nada, porque non teñen vostedes visión de país. E sobre o de pedirlle a AENA que cumpra co seu plan director, estamos nas mesmas. Como é que o Concello de Coruña ten que sentar falar con AENA? Queren vostedes que unha administración de 200, que representa a 250.000 persoas se faga cargo do que unha que representa a 2.700.000 non quere facerse cargo? O Concello non está para iso, señores do Partido Popular. Falen vostedes antes coa xente que teñen na Xunta, dedicando o seu tempo a ninguén sabe moi ben que, e díganlles que poñan firme a ENA. E se os concellos teñen que unirse, uniránse, por suposto que sí, pero deben facelo liderados pola administración que máis peso ten en Galiza, que é a Xunta, non os concellos. Nós, sobre esta moción, simplemente anunciamos a nosa abstención. Consideramos, como xa dixen, que é unha tomadura de pelo a xente desta cidade e de Galiza. Por suposto, estamos a favor de que se cumpran os prazos da contratación e que se licite canto antes os contratos coas aerolíneas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Soto. Turno de peche para o Goberno, señor Castro. Moitas grazas, señora alcaldesa. Grazas, señor Mora, pola súa empatía no persoal. Creo que é de agradecer, porque o primeiro efectivamente son as persoas, non? E agradézollo sinceramente. Antes de pasar a dar argumentos, non, a respecto da moción, coincido esencialmente co señor Soto na necesidade dunha coordinación aeroportuaria, e niso efectivamente se está a traballar por parte deste Concello nos foros que se teñen creado nos últimos tempos para cambiar ese paradigma. Coincido efectivamente nas responsabilidades, que eu falaría máis incluso de responsabilidades que de competencias administrativas propiamente dita, porque hai cuestións políticas que, non sendo competencia, sí que son da incumbencia, non, de quen representa a todos os galegos e galegas, non? E dito isto, eu quería facer unha cuestión tamén, porque esta moción relacionada efectivamente co turismo garda unha relación, valga a redundancia, directa coa imaxe da nosa cidade no exterior. E eu tamén quero facer un chamamento á responsabilidade no sentido de non vender catastrofismo, non? E non deteriorar a imaxe da nosa cidade. E creo que o millor para combatir relatos dese tipo son os datos, non? Porque, como decía o vello aforismo, dato mata relato. Estamos nun trienio onde o comportamento do turismo e dos visitantes que se achegan á cidade da Coruña é moi superior á media de Galicia, supera ese incremento de visitantes o 10%, e efectivamente hai un dato cualitativo moi importante, que é o incremento na desestacionalización deses visitantes, superando nese período, non, digamos, non de temporada alta, un incremento do 27%, que tivo un dato moi importante, non, creo que significativo, pasado mes de xullo de 2025, con un incremento do 37% de viaxeiros e o 48% de pernoctacións con respecto ao ano anterior. Efectivamente, traslado este dato, aínda que pareza que non garda relación directa, creo que sí que garda coa conectividade, para decir que efectivamente non todo está tan mal. Incluso diría que está ben. E agora, falando da conectividade e falando efectivamente de que tamén comparto a afirmación do señor Soto respecto a que hai que darlle unha volta, que hai que repensar o modelo, non, que traslada, digamos, contratos de promoción con aerolíneas para favorecer a conectividade, o certo é que hai unha situación asimétrica de moita diferencia con competidores directos no compromiso que parte dos gobernos autonómicos. Vou citar un rápido, por non estenderme, o de Asturias. O goberno de Asturias vai a destinar 13,15 millóns de euros en 2 anos, ou sexa, máis de 6 millóns de euros cada ano, a conectividade dentro do Principado, con un resultado efectivamente moi bo. Bueno, eu como son optimista e penso que efectivamente vamos a ser capaces de entendernos todos nun obxectivo común, creo que se está a traballar con coordinación institucional e con unha axenda activa dentro do grupo de traballo de conectividade aérea que se creou en Galicia. Houbo unha reunión xa en novembro, houbo outra onte mesmo con todas as administracións implicadas e efectivamente hai un diálogo real tanto co mercado como coas institucións, como decía agora. Hai unha planificación técnica, hai un traballo previo coas distintas aerolíneas, hai efectivamente un compromiso orzamentario por parte deste Concello de 2 millóns de euros para licitacións e hai efectivamente un traballo que vai a permitir que cheguemos e cheguemos ben a todas as necesidades de conectividade desta cidade, pero non se pode facer de forma improvisada. Hai que, efectivamente, ter en conta a realidade de coordinación aeroportuaria que necesita este país. E tamén hai que ter en conta os mercados nacionais, internacionais, as solicitudes do sector económico da nosa cidade, non? O potencial turístico da nosa cidade e efectivamente, como dicía ao principio, a conectividade se construe sumando administracións e sumando tamén ao sector turístico e ao sector económico en xeral, neste caso da nosa cidade. É o único camiño para construir e para ter uns resultados bons para a nosa cidade e sobre todo tamén sostibles. Hai traballo nos foros axeitados, hai negociacións, como dicía, coas aerolíneas, hai planificacións con datos obxectivos e agora o que cabe é a utilización dos recursos públicos de forma eficiente por parte de todos e co compromiso de todos, non exclusiva dun concello, senón de todas as administracións que teñen que poñer algo, diría que moito, nisto. Moitas grazas, señor Castro. Votos a favor desta moción. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Terceira e última moción do Partido Popular sobre persoal municipal. Hai unha enmenda conxunta do BNG e do Partido Socialista. Ten a palabra o señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, ya vemos que o veo que el tema del personal municipal es un tema que les preocupa mucho, pero veo que se ocupan poco. Digo que les preocupa mucho porque una vez más nos han ustedes robando, y digo entre comillas, una moción que es del Partido Popular. Es verdad que ustedes, interpretando el reglamento, el Partido Popular presenta una moción con unos temas y ustedes, pues al final patan ustedes otra distinta. Pero bueno, aquí me llamó la atención que nosotros presentamos la moción, el Bloque Nacionalista Galego presentó una enmienda para añadir, que nosotros hubiéramos aceptado. El Partido Socialista presentó posteriormente una enmienda de sustitución y esta mañana a las 9 de la mañana me encuentro, o a las 10 de la mañana cuando llego al pleno, me encuentro con una enmienda transaccional de sustitución, con lo cual no se va a aprobar la que presentó el Partido Popular, quien es quien se preocupó por este tema y se ocupó de este tema, y sí seguramente se va a aprobar la suya. Porque ya le digo, aunque sea diferente o no tenga nada que ver con la que presentó el Partido Popular, nosotros la vamos a apoyar. Mire, todos somos conocedores de la importancia que tiene la administración local, que es la más cercana a los ciudadanos. Por eso, un buen funcionamiento constituye la garantía principal para que la ciudadanía, en nuestro caso de A Coruña, reciba servicios públicos eficientes y transparentes y también, por supuesto, equitativos. Sin embargo, estamos observando con preocupación que proliferan últimamente prácticas en este ayuntamiento que entendemos que no respetan al personal de los funcionarios. No debemos olvidar nunca que hablamos de trabajadores públicos que hacen su labor con profesionalidad, con rigor y con cumplimiento de la ley. Funcionarios que no hacen política, pero que se garantizan o que garantizan que la política se haga bien. Y en eso deberíamos o estaríamos todos de acuerdo o deberíamos, en principio, valorarlo todos. Gobierne quien gobierne. El Concello funciona gracias a estos empleados públicos. Desde el Grupo Popular defendemos con claridad una idea. Los funcionarios deben poder trabajar con tranquilidad, con independencia y con respeto. No pueden ser objeto de sospecha ni de presión por cumplir con su obligación. Esto no ayuda a resolver los problemas reales de los coruñeses. La política de personal debe fundamentarse en criterios objetivos, como la formación académica, la experiencia profesional, la superación de los procesos selectivos legales que tengan en cuenta, conforme a la Constitución, el mérito, la igualdad y la capacidad, apostando siempre por la promoción interna, la estabilidad del empleo público municipal, el desarrollo profesional de nuestros funcionarios y promover concursos de traslados y que se oferten las vacantes existentes. Queremos un ayuntamiento donde exista una relación sana entre responsables políticos y empleados públicos, donde cada uno tenga claro su papel y donde se respete la profesionalidad de quienes sostienen esta casa. También considero obligación de todo gobierno municipal garantizar un entorno laboral libre de cualquier forma de acoso, presión o trato vejatorio hacia sus empleados públicos, protegiendo su dignidad y su derecho a desarrollar su trabajo con plena autonomía personal. Quiero reconocer especialmente su esfuerzo, el esfuerzo de todos los trabajadores de esta casa, para cumplir con las responsabilidades con rigor, respeto y humanidad, bajo circunstancias no siempre sencillas, porque saben que su trabajo marca una diferencia real en la vida cotidiana de miles de personas. Cuando se respeta a los funcionarios, se fortalece la institución. Y cuando se fortalece la institución, gana a Coruña. Y por eso lo queremos decir alto y claro desde este pleno. Apoyar a los funcionarios no debería generar ningún debate, sino que es una obligación por la que todos estamos aquí. Por eso manifiesto nuestro compromiso del Grupo Popular para fundamentar las políticas de gestión de personal funcionario de manera exclusiva y transparente, con los criterios constitucionales de legal y de ilegales de mérito, capacidad e igualdad. Promover y priorizar de manera efectiva la promoción interna y la estabilidad del empleo público municipal, estableciendo mecanismos claros que prioricen a funcionarios y funcionarias del Ayuntamiento de A Coruña, y reafirmar el compromiso con la dignidad y los derechos de los funcionarios, rechazando y condenando cualquier práctica de acoso, hostigamiento, presión política o trato vejatorio. Por ello, le pido a todos ustedes el apoyo por esta moción. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno do señor Soto. Moitas grazas, señora alcaldesa. A nós, a moción, parécenos bastante ben, en principio. Nós, por suposto, que estamos a favor de que se convoque a promoción interna neste Concello, de acabar con prácticas de tratamento indebido ao persoal deste Concello e tamén de defender os dereitos dos traballadores. De feito, somos o grupo municipal que máis iniciativas temos levado sobre este asunto dende o primeiro mes que entramos aquí. Non nos acordamos disto agora. Nós fixémoslles unha emenda, como moi ben explicou o señor Lorenzo, para incluir unha proposta que avanza no camiño da transparencia e que existe, sen ir máis lonxe, no Concello de Madrid, gobernado polo Partido Popular. Trátase dunha medida que consiste en que existan observadores imparciais, sen voto, pero con voz, nos procesos de selección de persoal. Observadores que deben supervisar o procedimento para garantir que é obxectivo e para garantir que se cumpren os criterios de mérito e capacidade. O PP nada nos dixe sobre esa emenda. Grazas por dicirnos agora que non la aprobarían. Pero é verdade que hai 2 anos atrás vostedes tumbaron coa súa abstención. Non sei se se lembran, eu si me lembro. Nós queremos que pase e por iso aceptamos a transacción do PSOE e negociamos unha transacción con eles. En realidade, tanto a parte dispositiva da súa moción como a nosa, a conxunta, son moi razoables. Calquera que lea os textos pensará, e con moita razón, vaya, o PP e o PSOE e o BNG defenden cousas moi sensatas sobre política de persoal. Que teñen que dicir sobre isto os traballadores do Concello? Bueno, dende logo xa o sabemos, hai denuncias de tratos indebidos por parte de algún responsable político. Eu non vou entrar na lameira sobre este asunto. Simplemente quero trasladarlle ás persoas traballadoras desta casa todo o noso apoio e digo aínda algo máis. En nós poden confiar. Nós podemos cometer erros, como calquera. Pero unha cousa sí que temos moi clara, e é que para estar aquí hai que estar dispostos e dispostas a escoitar, a ter empatía, a buscar solucións e, sobre todo, a actuar con lealdade coas traballadoras, sen buscar sacar rédito político de conflictos alleos. Como digo, non quero facer sangue dun asunto tan delicado, simplemente quero chamar a atención de que é necesario cambiarmos o chip. Un traballador público non é un palmeiro da autoridade política, é unha persoa que se debe no seu traballo á cidadanía e ao interese xeral, pero tamén é unha cidadá con dereitos e, por tanto, ten liberdade para discrepar, para criticar, para exixir e incluso para poñernos mala cara se lle peta. E nós non somos máis ca ninguén por gañar unhas eleccións. E isto tanto vale para o Concello como para a Xunta, para a Corporación de Radio e Televisión de Galicia, etc., etc., etc. Nós imos votar a favor da emenda transaccionada, porque acepta. con seriedade a nosa proposta de permitir máis transparencia e control nos procesos selectivos e porque recolle compromisos que tanto o BNG como os sindicatos levamos tempo exixindo. Por exemplo, a convocatoria a conformación da nova RPT, a aprobación da oferta pública de emprego deste ano, a convocatoria dun concurso específico. Nós temos xa defendido todo isto noutras mocións e, en realidade, tanto a súa moción como a emenda transaccionada defenden exactamente o mesmo. Nun caso dunha maneira máis xeral, noutro dunha maneira máis concreta. Nós, en fin, como digo, votaremos a favor da emenda transaccionada. Grazas. Grazas, señor Soto. Turno para o Goberno. Señor Lage. Grazas, señora alcaldesa. Efectivamente, presentamos unha enmenda que finalmente foi transaccionada. Bueno, en primeiro lugar, creo que o PP, si se distingue por algo en relación á función pública, non é precisamente nin por votar a favor da suba salarial de funcionarios, nin por mellorar os cuadros de personal, nin por dignificar a función pública. Por lo tanto, señor Lorenzo, con todo rigor, con todo respeto, pero tamén con toda a contundencia, creo que o PP non está en condicións de darlle leccións a ninguén con respecto á función pública. Creo que un bo exemplo son vostedes mesmos e aquí mesmo, neste Concello, cando gobernaron do 2011 ao 2015. Saben cantas prazas de acceso á función pública convocaron? Voullo decir eu. Non necesito quitar a hemeroteca, quede tranquilo, é fácil. Un donut, cero. Ese, entre o que contan, o que predican e o que fixeron cando gobernaron, se pode facer un contraste. Porque despois están os feitos. Entre 2019 e 2025, poderíalle contar o que nos atopamos cando chegamos, pero tampouco creo que merezca moito a pena. Este goberno convocou máis de 600 prazas entre acceso libre, promoción interna e estabilización. Concretamente, 662 prazas se levan convocadas. E temos aprobadas ofertas públicas de emprego por máis de 900 prazas entre o 2019 e o 2025. Estos son datos reales. Cando se fala da promoción interna, solo hai que preguntarlle, vostedes falan do personal municipal. Nós non só facemos un discurso de respeto e defensa das empregadas e empregados municipais. Nós estamos todos os días aquí traballando nos diferentes servicios e o facemos cos empregados e cas empregadas municipais. Creo que me terán escoitado dicilo e o volverei a decir moitas máis veces. Nós estamos orgullosos da inmensa maioría dos funcionarios e funcionarias municipais. E de aí non nos van a sacar, pero que hai que ir é aos datos. Promoción interna. Sí, estuveron moitos anos esperando por facer a promoción interna. Cando se fixo? Cando chegou este goberno. Antes, como con Alfonso Molina, moitos titulares, moitas promesas, pero datos reales, os datos reais é que a promoción de máis de 150 persoas que accederon a unha promoción interna se fixo con este goberno. Por certo, tamén a taxa de reposición se foi ao máximo que permite a lei. Nós estamos en contra de que non se teña eliminado a taxa de reposición. Por certo, estábamos en contra cando o implantou o Partido Popular con Montoro e seguimos estando agora. Eso é coherencia. Pero fomos ao máximo. Había escasos 300 e poucos, concretamente 315 policías no corpo de policía cando nos chegamos. Poden comprobalo, eh? Saben cantos hai hoxe? En nómina, 348. Eso que significa? Que aproveitamos todos os resquicios legais para incrementar os servicios e as plantillas, fundamentalmente nos corpos especiales, en bombeiros e policía local. Hoxe hai 348, cando chegamos había 315. Aproveitando, convocando, xestionando, incrementando os efectivos. Por certo, Todas as reivindicacións, ou diría que unha boa parte da que nos atopamos en setembro de 2019, por parte dos representantes dos traballadores e traballadoras, están ou implantados ou en marcha. Entre outros, implantada a carreira horizontal, porque respetar e falar dos empregados e empregadas municipais non é un discurso, non é un discurso, é traballar todos os días para mellorar esas condicións. Que significa implantar a carreira horizontal? Recoñecelos profesionalmente. E isto tamén significa un incremento notable na súa retribución. Concretamente da carreira profesional significa que a día de hoxe, gracias a este goberno, o goberno de Inés Rey, os funcionarios e funcionarias municipales pola carreira horizontal poden estar cobrando de media máis de 2.000 euros, concretamente 2.200 de media ao ano. Non o veu o Partido Popular nin desde que se creou decisións destas características. Pois claro, unha cousa é falar non ten cancelas, e outra cousa é xestionar e resolver problemas. Por certo, reclamando desde fai moitos anos que se fixera un concurso. Non resolvemos un concurso ordinario. Non estamos de acordo en como estaba convocado, pero resolvémolo porque consideramos que era moito mellor. Por certo, está aprobado un segundo concurso ordinario e preparámonos para lanzar o concurso específico. Por certo, as comisións de servicio, hai un cambio sustancial desde que chegou este goberno. Antes era discrecional, sin convocatoria de ningún tipo, sin transparencia de ningún tipo. Non existía ningún tipo de proceso, non se enteraba nadie, solo o que nombraba e o que recibía o nomeamento. Dende que nós gobernamos hai unha convocatoria pública e un procedimento. Hai que rematar, señor Laje. Señora alcaldesa. Isto significa reducir drásticamente, e aínda non é suficiente a reducción desas comisións. Por iso, cando haxa unha nova RPT, cousa a que nos comprometemos que se aprobe neste mandato, e se resolvan os concursos ordinarios e específicos, tamén se reducirán esas comisións de servicio. Polo tanto, o respeto é ese. Non fomos nós o goberno que tivo unha sentencia e contra ese goberno por parte dos funcionarios que se rebelaron porque vostede, señor Lorenzo, cando vostede gobernaba, se creou aquí unha asociación de funcionarios precisamente polas decisións que vostedes tomaban. Non sei se o recorda, flaca teñen a memoria. Vamos a centrarnos no importante, que é en seguir mellorando as condicións do personal. Por certo, este é o primeiro concello de España que implantou un permiso de coidados para os empregados e empregadas municipales. Eso non só é respeto, eso é dignificar o traballo dos empregados e empregadas municipais. Mentras vostedes conxelaban o emprego público e vostedes tomaban decisións, porque vostedes foron o único goberno que fixo, remato, señora alcaldesa, o único goberno que fixo unha lista negra de funcionarios en función da súa ideoloxía. E tanto a fixeron que ata deixaron copia dela na alcaldía cando marcharan, como vostedes saben. Nada máis e moitas gracias. Ben, procedemos á votación. En primeiro lugar, da emenda conxunta presentada polo BNG e polo Partido Socialista. Votos a favor. Grazas, pois queda aprobado. Pasamos xa ás preguntas de resposta oral. A primeira do BNG sobre o programa de Lecer. Señora Queixas, ten a palabra. Moitas grazas, alcaldesa. Ten verdadeiro interese o goberno local en manter debidamente o programa de Lecer? Temos verdadeiro interese en manter e en mellorar un programa que nos parece que consideramos irrenunciable. O programa de Lecer, creado hai 25 anos por un goberno socialista, e é un dos programas culturais e formativos con maior arraigo na nosa cidade. Non agardaba menos da súa resposta, señor Castro, e, por suposto, alégrame escoitala. Mais agora o importante é saber como se concreta ese verdadeiro interese de palabra en interese verdadeiro na acción de goberno, nun feitos concretos. Isto é, como se compromete a pasar das palabras aos feitos e, sobre todo, cando as traballadoras e traballadores do programa de Lecer van ver ese compromiso feito realidade. Como e cando, polo tanto, se compromete o goberno local cun programa de lecer que efectivamente está moi consolidado na oferta cultural anual, tanto no Fórum Metropolitano como no Ágora, que, como é ben sabido, conta cun altísimo nivel de participación social, incluso máis de 3.000 persoas entre as quendas de primavera e de outono, tanto no Fórum Metropolitano como no Ágora, e donde ademais sabemos que quedan varios centos de persoas fora sen poderen acceder, pois porque non conseguen praza. Con todo, da mesma maneira que a experiencia acumulada ao longo dos anos permite facer unha avaliación positiva da organización, da mediación, dos contidos, da docencia, da participación, en definitiva, nas actividades do programa de lecer, tamén é certo que son públicamente coñecidas as reiteradas eivas que se viñeron acumulando e cuxa responsabilidade son da empresa que xestiona este servizo, de Serviplus, non? Esa empresa a que o goberno local adxudicou no seu día un servizo cultural municipal que é fundamental e, ademais, isto é importante térmolo en conta, cuxo contrato vai rematar xa o próximo mes de maio. Polo tanto, isto é importante atendelo e, na medida do posible, tamén anticiparnos a esta situación. Foi inexplicável e totalmente injustificável, desde logo, ao noso ver, a demora que xa se producira no seu momento na recuperación do programa de lecer precisamente despois da pandemia de 2020. Foi o último programa que se recuperou. Mais o que non se recuperou en todo este tempo por parte da empresa Serviplus foi garantir o dereito laboral e económico dos traballadores e traballadoras do programa de lecer a cobrar a súa nómina íntegra e puntualmente cada mes. Así, vimos como en decembro de 2025 conseguiron cobrar media nómina de novembro e tiveron que esperar agora a comezar xaneiro de 2026 para cobraren esa outra media nómina de novembro que aínda estaba pendente. Mais, con todo, hai que lembrar e traer aquí que seguen moitas persoas colaboradoras a agardar cobrar o seu traballo, persoas que colaboran de forma puntual coa impartición dun obradoiro, dunha charla, dunha conferencia, e que, como digo, están aínda sin cobrar ningún destes traballos, nin da convocatoria da quenda da primavera nin da do outono do ano 2025, é dicir, que levan máis dun ano sin cobrar un traballo que realizaron, non? A pregunta que as traballadoras, colaboradoras e usuarias se fan é: non exerce o goberno local ningún mecanismo de control para asegurar que a empresa cumpre cos seus compromisos e, sobre todo, evidentemente, que paga ás persoas que fan o seu traballo? Desde logo, eu estou segura que ningún membro do goberno vive nunha situación de impago semellante polo seu traballo, tampouco ningún dos membros que conformamos a oposición nesta corporación. Polo tanto, é imprescindível que empaticemos coas traballadoras, coas colaboradoras do programa de Lecer, que ven vulnerados os seus dereitos laborais, os seus dereitos económicos de forma reiterada por parte da empresa Serviplus. É imprescindível e tamén é inaprazábel que o goberno local se coloque de parte das traballadoras e lle exixa á empresa adxudicataria do servizo o cumprimento das súas obrigas, a comezar polo cumprimento dos dereitos laborais, dos dereitos económicos e tamén do benestar, hai que dicirlo así, mesmo emocional, das traballadoras, porque tamén será cuidar do benestar das usuarias veciñas da Coruña. Xa sabemos que a sección Milagros Plenarios comezou a facer o seu efecto unha vez que desde o BNG registramos as nosas iniciativas, que se empezaron a ter reunións con traballadoras, con usuarias e mesmo coa empresa, pero este é o momento hoxe no pleno de comprometerse de verdade. Como vai resolver o goberno local unha situación tan irregular que contribúe a precarizar a cultura e as traballadoras da cultura? Estáse a traballar nun novo prego, xa que o novo remata agora no mes de maio? Que cambios se compromete a impulsar para o próximo programa de primavera, que entendemos que xa deberá de estar en marcha? E, finalmente, como vai demostrar con feitos, non só con palabras, o goberno de Inés Rey o seu verdadeiro interese en manter debidamente o programa de lecer cultural no Fórum e no Ágora? Moitas grazas. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, esa mención ás milagres plenarias, efectivamente, se producen, pero se producen neste caso en sentido inverso, porque as reunións por parte da Concellería de Cultura e do seu equipo producíronse moito antes do rexistro de calquera iniciativa por parte do BNG. O 22 de decembro, sen ir máis lonxe, cando nada sabíamos desta iniciativa, houbo unha reunión no fórum con máis de 300 usuarios e usuarias, onde efectivamente falouse da situación deste programa e falouse do que se podía. no marco da legalidade vixente facer e do que estaba a facer o goberno municipal, que efectivamente sí que está a facer todo o que pode facer coa lei na man para que se cumpla con algo que é absolutamente esencial, que é os dereitos laborais de todos e cada un dos traballadores deste programa. E o seguiremos a facer e seguiremos a manter reunións para conseguir que así sexa, tanto cos traballadores, coa empresa, como cos usuarios, porque eu creo que tamén requiren e necesitan de respostas e hai que darllas en primeira persoa, fundamentalmente aquelas que precisamente non son boas, non? E que o compromiso efectivamente se plasma en feitos, e o compromiso, no caso do goberno da nosa alcaldesa, se plasma pois tamén con cifras. Cando se chegou a este goberno municipal, cando Inés Rey chegou a este goberno municipal, a cifra de investimento no programa de LCR eran 120.349,83 euros. Na actualidade, no ano 2025, foron 210.336,39, 74% de incremento do orzamento con respecto ao que nos atopamos. Desde logo, é unha mostra clarísima do compromiso con este programa, que, por certo, froito dese investimento non ten, permítame corrixila neste sentido, máis de 3.000 usuarios, e que ten exactamente 6.794. E iso ven acompañado precisamente desas decisións do goberno da nosa alcaldesa de ofrecer á cidadanía esta alternativa de tempo libre, de ocio, de propostas culturais enriquecedoras que fomenten tamén a súa formación e que acheguen a proposta artística, non, do sector cultural da nosa cidade e tamén que poñan en valor o noso patrimonio. Estáse a traballar tamén na redacción dun novo prego que vai a incluir incluso un incremento orzamentario próximo ao 60% para reforzar aínda máis a aposta por este programa. Pero efectivamente, con todas estas medidas estruturais e de carácter estratégico, tamén se está a traballar, mentres non se adxudica este novo prego, en resolver a situación de impago dos traballadores e traballadoras, dos profesores e das profesoras que prestan os servizos neste programa de lecer. Compromiso total e absoluto, dedicación 24 horas por parte da Concellería a que así sexa e efectivamente, e aos feitos e ás cifras me remito, compromiso do goberno da nosa alcaldesa con un programa esencial. Moitas grazas. Segunda pregunta do BNG. Non considera a alcaldesa que o Teatro Colón é o espazo natural para homenaxear María Casares? Consideramos que efectivamente María Casares merece un homenaxe acorde, non, á dimensión que ten a súa figura e que esta pode producirse no Teatro Colón ou tamén, como ten trasladado a nosa alcaldesa, creo que de feito, incluso, moito máis amplo, no? E moito máis efectivamente acorde coa dimensión da figura da mesma co o nome a intermodal. Señor concelleiro, permítame en primeiro lugar que explique por que formulamos así a pregunta. Sorprendeunos o anuncio feito pola alcaldesa no discurso de recepción de Nadal de que ia propoñer que a futura estación intermodal, como vostede acaba de lembrar, se chamase María Casares. Sorprendeunos por varios motivos. Primeiro, porque unha proposta como esta entendemos que o lóxico é que antes se comunique e se procure consensuar cos grupos desta corporación. Segundo, porque na Coruña existe un Consello da Memoria Democrática e, aínda que sexa un órgano consultivo, a súa función non pode ser decorativa. Máxime cando ese mesmo día estaba prevista unha reunión do Consello e hai asociacións memorialistas que tiñan formulado outras propostas para rendirlle a María Casares a homenaxe e o recoñecemento que merece. E terceiro, porque polo xeito en que se formulou a proposta, máis ben parece responder a unha estrategia de distracción. En 2022 celebrouse o Ano Internacional María Casares e desde aquela hai un amplo consenso do que participan, entre outras, asociacións memorialistas, culturais, asociacións do mundo do audiovisual, da escrita, das artes escénicas, en que o Teatro Colón debe pasar a denominarse Teatro María Casares. O 21 de novembro daquel ano 2022 estreouse no Teatro Colón o excelente documental María Casares, A muller que viviu mil vidas, dirixido por Xavier Villaverde. En a presentación inicial, Xavier Villaverde comezou a súa intervención dando a benvida a todos os presentes ao Teatro María Casares, lembrou que en Cataluña hai dúcias de teatros co nome de Margarita Xirgú e sinalou que sería moi bonito que no futuro unha nena ao ver o rótulo Teatro María Casares se interesase por saber quen era para así contribuir a manter viva a memoria da señal actriz coruñesa. Por iso reivindicou que o teatro emblemático que é o Colón levase o nome de María Casares. Como dixo naquel acto tamén Xosé Barato, en representación da Asociación de Actoras e de Actores de Galiza, ligar o nome de María Casares a un dos grandes teatros da cidade que a viu nacer sería un grande recoñecemento. Ou, como dixo tamén Miguel Anxo Fernán Vello, poeta e amigo da actriz, o nome da cidade da Coruña, con dous teatros a levaren o nome dunha muller, Rosalía de Castro e María Casares, brillaría aínda máis sen dúbida entre nós e no mundo. O Teatro Colón adoptou ese nome simplemente como emulación do teatro homónimo de Bos Aires. A marxe da valoración que a cada un nos merece a figura histórica de Cristóbal Colón, non hai nada que o vencelle coa cidade da Coruña. Non é o caso da coruñesa María Casares, porque ademais María Casares foi unha destacadísima actriz e non hai mellor recoñecemento e homenaxe que dedicar á súa memoria un espazo escénico emblemático da nosa cidade. Como, por exemplo, acontece en Madrid con María Guerrero, con Fernando Fernán Gómez, en Valladolid con José Zorrilla, como Bilbao adica ao compositor Arriaga o seu principal teatro lírico, igual que fai Iruña con Julián Gallarre, ou como fai Cataluña con Margarita Xirgú. María Casares merece que un teatro da nosa cidade leve o seu nome. Un teatro senlleiro que dialogue a Avenida da Mariña polo medio co que leva o nome da muller que fixo resurdir as nosas letras no século XIX coa nosa poetisa nacional Rosalía de Castro. Por iso reitero a pregunta. Non considera a alcaldesa que o Teatro Colón é o espazo natural para homenaxear María Casares? Bueno, creo que estamos, e despois da intervención que farei agora, creo que estamos de acordo no esencial e creo que efectivamente nos falta poñernos de acordo no que debería de ser un tratamento global do que son os nosos espazos e recintos atendendo a homenaxe a distintas personalidades que marcaron e moito non a historia e a cultura do noso país. De entrada quero facer solamente e rapidamente unha mención. O Partido Socialista estivo sempre no recoñecemento e a homenaxe a María Casares, e además desde o punto de vista histórico iso é incuestionable. A medalla Castelao se lle entrega co goberno socialista de Fernando González Lase. A medalla das Belas Artes se lle entrega co goberno socialista de Felipe González. E agora vou explicar por que a proposta da nosa alcaldesa de denominar a nova estación intermodal da Coruña co nome de María Casares ten sentido, porque creo que é a expresión política coherente deste goberno municipal cunha concepción avanzada da cultura e da memoria democrática. Poñer nomes de persoas a espazos públicos, especialmente cando esas persoas representan tamén a asunción dunha memoria democrática, non é un xesto simbólico de carácter menor. É unha ferramenta para unha política cultural no eido simbólico e dos imaginarios colectivos de primeiro nivel, porque transmiten o valor da cultura e os valores que a configuran, personificadas neste caso nun nome, que se traslada, e creo que unha estación o fai dun xeito indiscutible, ao imaginario colectivo. Por qué? Pois efectivamente porque nunha estación, neste caso intermodal, unha infraestructura de uso masivo, a democratización e o mainstream, por decirlo de alguma maneira, da memoria cultural é indiscutible e produce unha normalización e unha integración no común da nosa cidade e dos cidadáns. Unha estación de tren é probablemente un dos espazos máis populares e máis democráticos dunha cidade. Non exixe amosar unha interese cultural previa, nin un acto de acceso voluntario a un recinto ou un legado artístico. Normalízase, esperta curiosidades, non? E contribúe con esa memoria e ese despertar curiosidades a poñer en valor non, de forma clara o que é absolutamente relevante. En Galicia temos moitos exemplos diso. O exemplo máis claro, pois efectivamente, todos o temos en mente, a intermodal de Santiago, chamada Daniel Castelao, non? E asumida institucionalmente por todos. Castelao, figura central do noso país, pai de todos e todas, vamos, heroi da memoria democrática galega, e que efectivamente non ofrece ningún tipo de discusión o nome de Castelao a intermodal, senón incluso se pon en valor como lugar privilexiado para proxectalo na memoria colectiva. En palabras da alcaldesa de Santiago, de Goretti San Martín, non? Que eu comparto plenamente, nomear é salvar a memoria, cito textualmente. Castelao estará agora na ollada cotía de milleiros de persoas, do mesmo xeito que tamén o está Rosalía no aeroporto, tamén Rosalía no aeroporto de Lavacolla. Este lugar nunca será un non lugar, na terminoloxía por parte de Goretti do filósofo Mar Ouge. Pois sí, tamén o aeroporto Rosalía de Castro, non, pon unha figura central da nosa cultura nunha infraestructura de transporte. E o fai, efectivamente, do mesmo xeito, e isto non é algo anecdótico, que se intenta facer en Ourense cun gran esforzo institucional e social, fundamentalmente, para pedir que a estación de tren pase a denominarse Estación Xeración Nós. Ou podemos poñer outro exemplo dun espazo como o Centro Social Uxío Novoneira en Lugo, que amosa como a memoria dun creador pode formar parte da vida comunitaria. No ámbito estatal e europeo poderíamos poñer mil exemplos, non? Tirso de Molina, Espina, Vicente Alexandre, xa remato, señora alcaldesa. Incluso en Italia, o aeroporto de Bérgamo, Il Caravaggio, etcétera, etcétera, non? Bueno, María Casares, efectivamente, coruñesa, actriz universal, creo que efectivamente merece ter o nome da intermodal. E que senón, utilizando o paroxismo, o sea, digamos, podemos chegar ao paroxismo se utilizamos de forma absolutamente ortodoxa o argumento que pretenden trasladar, non? Porque, segundo o seu criterio, María Zambrano só podería dar nome a unha biblioteca, non á estación de tren de Málaga. Sorolla só podería dar nome a unha pinacoteca, non á estación de tren de Valencia. Ou, incluso, pois, efectivamente, non sin esquecernos do caso de Clara Campoamor, non? Que podería dar nome a un xulgado, pero non efectivamente á estación de tren de Madrid. Bueno, eu creo que efectivamente cando trasladan a proposta de María Guerrero e de Fernando Fernán Gómez como exemplos, non, do que defenden con respecto ao Teatro Colón, se esquecen, non? Eu creo que non se esquecen, que o fan por iso, de decir que tanto o caso, efectivamente, de María Guerrero ten unha vinculación absolutamente primordial co que se chamaba Teatro de la Princesa, hasta o punto de que era mesmo propiedade do seu marido e ela actuaba ali constantemente, e Fernando Fernán Gómez fixo toda a súa carreira en Madrid, non? E Margarita Xirgu tivo unha compañía teatral durante máis de 30 anos que traballou permanentemente en Cataluña. Pero eses criterios que eu comparto de vinculación con ese recinto, vou a utilizalos para poñerles un exemplo que creo que nos faría chegar a todos a un consenso. O último exemplo, señor Castro, é o último exemplo. Xa remato, sí. Igual que María Guerrero, non? O Fernando Fernán Gómez teñen o nome, non, duns teatros, creo que o Teatro Colón estaría moi ben rebautizado co nome de Manuel Lourenzo. E o creo firmemente e o traslado, ademais, efectivamente, acollendo os criterios polo que vostedes defenden, non, tanto o nome de María Guerrero como de Fernando Fernán Gómez para esos teatros, porque Manuel Lourenzo é unha persoa absolutamente unánime en canto á súa consideración como pai do teatro contemporáneo en Galicia, como mestre de moitísimas xeracións de actores no noso país, e creo que sería unha grandísima proposta ter a estación intermodal María Casares e o Teatro Manuel Lourenzo na nosa cidade. Ben, queda claro, rematou, sí, xa está. Quedou clarísimo todo. Moitas grazas ao BNG por esta pregunta. Señor Castro, queda dispensado. por cuestións de saúde. Agora a terceira e última pregunta do BNG, señora Veira. Por que non contestou o goberno local á proposta do BNG da regulación das VTC na nosa cidade? Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todas as persoas presentes e aquelas que nos seguen por streaming. Pois, efectivamente, vostedes presentaron unha instancia cunha proposta de ordenanza. En esa instancia solicitaban expresamente que se tivera en consideración esa proposta de ordenanza. Entón, si desta solicitude se infire unha pregunta, pois, por suposto, claro que teremos en conta esta ordenanza, igual que temos sempre en conta todas as achegas e todas as propostas de veciños e veciñas, de asociacións, entidades e, por suposto, de partidos políticos. Vamos ver, señora Díaz, de todas as entidades, veciñas, veciños, o que pasa que nós aquí temos un papel concreto. Vostedes teñen que acordar con nós as cousas que traen aquí a pleno. A pregunta é por que non nos contestaron? Porque nós fixemos unha instancia, efectivamente, para que vostedes estudasen, pero a contestación témola agora e aquí, porque presentamos unha pregunta oral, pero vostedes non nos contestaron en ningún momento a esa proposta. Iso é o que lle preguntamos, por que non nos contestaron, por que non nos contestan, porque nós o que queremos é sentar co goberno local a falar deste tema. Miren, na Coruña, os VTCs incumpren diariamente as licenzas autonómicas que lle permiten facer viaxes interurbanas. Fano realizando a cotío viaxes urbanas, viaxes con punto de recollida e con punto de chegada dentro do Concello da Coruña, onde vostedes gobernan. E fano porque efectivamente o goberno da señora Rey llo permítello coa súa pasividade, porque miren, esta situación, ademais, non é nova, efectivamente, pero é especialmente sangrante nos últimos anos. É profundamente inxusto para co sector do taxi na Coruña, un sector que é un servizo público, que teñen que cumprir cun feixe de requisitos e condicións que lle impoñemos e que establecemos desde o Pleno do Concello da Coruña, que é quen aproba as ordenanzas municipais. Unha serie de requisitos e de condicións que son garantistas, sobre todo para a clientela, para os usuarios e as usuarias do servizo público do taxi. Miren, os VTCs na nosa cidade collen xente nas paradas, cousa que teñen terminantemente prohibida. Collen xente fora das paradas para deixala en lugares que están situados dentro do termo municipal da Coruña. Percorren a nosa cidade procurando clientela para facer efectivamente viaxes dentro da nosa cidade. A legislación autonómica prohíbelle todas estas cuestións. A ordenanza municipal que acordamos con vostedes dicía que están prohibidas as viaxes urbanas, ata que non se acadase unha ordenanza específica que regulase o funcionamento dos VTCs na nosa cidade. E nós que facemos? Facemos unha proposta de regulación, señora Díaz, pero vostedes non nos contestan, ni sequera nos dan un día para falar, sentarnos e ver que se pode facer con esta cuestión. E vostedes son os responsáveis desta situación. Son os responsáveis pola ordenanza, pola legislación, etcétera, etcétera. E son responsáveis de non tramitar as multas da Xunta de Galiza. E vostedes son responsáveis de non vixilar os VTCs. Son responsáveis de ver cos seus ollos os VTCs nas paradas, cousa que está prohibida, e de non multar. E os taxistas chaman e chaman e chaman e chaman e vostedes non fan nada. E son vostedes responsáveis de darlle a uns pouquiños policías locais nada máis permiso para facer seguimento do que fan os VTCs na nosa cidade, cousa que non acontece noutras cidades galegas. E ben se sabe que o BNG non é un forofo nin un nada do goberno do señor Caballero en Vigo. Pero polo menos alí se vixila. Polo menos alí toda a policía local ten acceso ao que fan as VTCs na cidade e se lles multa e a policía local actúa. Por que aquí non? Por que aquí o goberno local de Inés Rey non actúa para que os VTCs cumpran coa normativa? E por que non chama o BNG para sentarse e falar desa regulación? É o que queremos saber. E queremos ter día e hora para falar deste asunto co goberno local, porque os taxistas están preocupados e os taxistas estánse mobilizando. Antonte mesmo se mobilizaban, había máis de 100 taxis mobilizados na nosa cidade. Creo que temos que sentarnos a falar disto, que é un auténtico problema, e defender o sector do taxi, que é un servizo público. Nada máis. Sí, grazas. Pois pensaba que na miña resposta escueta se entendera, pero é que na súa instancia de novembro, por certo, que non é que sexa de fai anos, dicían expresamente que se tivera en consideración. Non había unha pregunta de a que respostar, non había unha solicitude de reunión, pero dito isto, sabe que nós sempre estamos abertos a falar, a dialogar, e por suposto é o que vimos facendo todo este tempo. Acabamos recentemente de aprobar esa ordenanza de mobilidade que traballamos conxuntamente, que quero poñer en valor ese traballo que fixemos en colaboración, ese traballo cooperativo, e sabe que as portas deste goberno municipal e concretamente, especificamente, as miñas portas sempre están abertas cada vez que piden unha reunión para falar do tema que sexa, pero nos sentamos cando se leva a cabo o procedimento, se levan a cabo os trámites pertinentes. Cando nos sentamos a falar da ordenanza de mobilidade ou da ordenanza de terrazas que espero aprobar con vostedes inminentemente, pois cando nos puxemos a pulir esas ordenanzas é porque xa estaba feito o trámite inicial, que é a consulta pública. Neste momento, para esta ordenanza de vehículos de transporte con persoa conductora, é dicir, de VTC, non está feita esa consulta pública. Polo tanto, aproveito este momento, que me ven moi ben, para anunciar que xa asinei a resolución para que dea comezo a consulta pública para esta futura norma. E deste xeito, pois así, recabar, recompilar as achegas, as opinións e as propostas, pois como digo, das persoas que poden ser afectadas, non? Veciños, veciñas, asociacións, o taxi e, por suposto, de todos os partidos políticos, non? Este é ese punto básico e fundamental que dá comezo a calquera ordenanza, non? E digo un paso fundamental porque, por exemplo, a Xunta de Galicia, cando regulamentou as VTCs, incluíunas nunha lei de medidas do ano 2023, en decembro, pola porta de atrás. Sí que non dialogaron con ninguén, non consultaron o sector do taxi, non consultaron os concellos e meteron un parágrafo aí como paraugas, non se sabe moi ben, regulando que nin como. Esa lei de medidas, aparte de digamos que obrigar os concellos a regular, tamén falaba de limitar, digamos, as autorizacións en base a criterios ambientais, criterios de tráfico, criterios de conxestión, e por iso nós, que sí que o facemos ben, como digo, abrimos xa esa consulta pública, que é o primeiro paso para a ordenanza, para poder despois, como di vostede e como temos así acordado, sentarnos a pulir esa ordenanza. Polo tanto, abrimos o primeiro paso e, paralelamente, imos facer ese estudo técnico que nos diga con certeza se é preciso iniciar esas autorizacións para transporte urbano con VTC ou non. De acordo? Necesitamos ese estudo técnico e, ademais, ese estudo técnico, en base a si sae que sí, pois facer esas autorizacións con criterios ambientais, con criterios de tráfico, de conxestión e, por suposto, un estudo de capacidade dese servizo, tal como indica a lei, que Lei de Transporte da Xunta. Entón, como digo, nós farémolo ben, abrimos a consulta pública, faremos o estudo técnico para eses criterios ambientais que a Xunta non fixo, porque cando lle solicitamos á Xunta cales son os criterios ambientais que aplican para esas autorizacións interurbanas, a resposta é as que di a lei. E a lei non di nada, polo tanto, que significa? Que non hai ningún criterio, non hai límite. Entón, o mismo dá 8 que 80 autorizacións, o mismo dá 758 autorizacións que 7.580 autorizacións. Hai un estudo de necesidade deste servizo por parte da Xunta? Non. De capacidade do sector VTC e taxi? Non. Isto que lle solicitamos á Xunta é unha das patas Porque o que lle solicitamos tamén é que neste entretanto limiten esas autorizacións, non concedan máis autorizacións, porque están, como digo, facendo sen límite para despois que, sabendo que hai conflictos, facer informes sancionadores. Entón, traballan sen rigor, sen conciencia, que son máis graves, sen conciencia, sabendo que hai conflictos, para despois facer eses informes sancionadores e pasarlle a pelota, como sempre, aos concellos para que resolvan os conflictos. E isto é o que, ao final, acaba compelindo os concellos, neste caso o noso concello, a sancionar. E xa que saca o tema, non é algo que nos guste dicir, porque non debería ser esa a vía, sino que debería haber unha normativa reguladora autonómica que nos avalara sin necesidade de chegar a sancións, pero xa que o di, pois xa abrimos, incoamos procedementos sancionadores e podo incluso dicir que ao finais da semana que ven todas as persoas titulares que teñan informes sancionadores serán informados deste inicio do procedimento. Polo tanto, por resumir, como digo, xa resumo, sí, dúas frases. Actuamos con rigor, escoitamos as persoas implicadas, abrimos xa esa consulta pública para esta futura ordenanza de mobilidade e, como xa lle dixen, sentarémonos, por suposto que nos sentaremos a pulir esa futura ordenanza de mobilidade para poder aprobala con vostedes. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Grazas ao BNG. Turno xa para o Partido Popular. Señora Catalán. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días y feliz año a todos. ¿Qué medidas ha adoptado Inés Rey para combatir la oleada de robos que está padeciendo barrios como Os Mallos, Cuatro Caminos o Agra do Orzán, entre otros? Este Gobierno toma medidas de acuerdo con sus competencias. Señora Paz, usted en su línea. Como dijo su compañera, no sé si es que no sabe de este tema o es que no le interesa. Hoy en día seguimos sin saberlo. Señora Rey, aparte de la oleada de robos que nos ocupa, vemos que son muy conscientes de que los delitos que más han subido en la ciudad desde que usted es alcaldesa son efectivamente los cometidos contra la libertad sexual. Mucho parece preocuparles al Gobierno y a sus socios el aumento de agresiones sexuales en la ciudad. Pero, en verdad, ¿qué hacen ustedes para reducir la inseguridad? ¿Repartir pétalos de rosa entre los delincuentes? Bueno, lo que mejor se les da es situar siempre su marco ideológico por encima de los intereses de los ciudadanos. Así viven ustedes, en una perpetua insuficiencia moral e institucional. Y lo digo porque entre usted, señora Rey, y su partido, y con el apoyo incondicional del bloque de izquierdas, han destrozado el feminismo, la igualdad, los valores democráticos y la libertad, sobre todo, de las mujeres. Usted, señora Rey, que se jacta de ser la más feminista de la historia, exige todo por la igualdad mientras su partido acumula múltiples denuncias por acoso contra mujeres socialistas y trabajadoras. Por cierto, quiero aprovechar, no solo desde mi posición como concejala, sino y sobre todo como mujer, para trasladar todo mi apoyo y solidaridad a todas ellas que han soportado en tantas ocasiones su falta de apoyo institucional, constantes desprecios e intentos de silenciamiento. Así que, señora Rey, con este panorama, lecciones de feminismo ni una, y del BNG menos. La verdad es que con la doble moral a la que nos tienen acostumbrados, lo único que hemos conseguido, o que han conseguido ustedes, es perder toda su credibilidad con las mujeres y, por supuesto, con los ciudadanos, sobre todo cuando dicen eso de que los barrios están tranquilos. A ver si por casualidad se refieren ustedes a la tranquilidad de esa ruta entre barrios que han escogido los delincuentes y que une hoy vecinos desde Agra do Orzán hasta Cuatro Caminos, desesperados ante las continuas oleadas de robos en sus vehículos, sus comercios, sus inmuebles, que viven entre narcopisos, trapicheos, peleas o acoso callejero. Ustedes se agarran como a un clavo ardiendo a que bajaron las infracciones penales en 2025, aunque los datos, por el contrario, si leen ustedes entre líneas, confirman que, por ejemplo, las violaciones han aumentado en nuestra ciudad en un 90%. Asimismo, la criminalidad creció en un 25% desde que Inés Rey es alcaldesa, lo que le otorga a la señora Rey el título de alcaldesa de la capital más insegura de Galicia, además de haber involucionado a una ciudad cada vez más sucia, con un grave problema de acceso a la vivienda, con un lamentable estado de mantenimiento de los barrios y con una movilidad caótica. Menudo proyecto de ciudad, señora Rey. ¿Pero a qué están esperando para convocar la Junta Local de Seguridad y el Consejo Local de Seguridad y buscar soluciones para los afectados? Pero si hasta sus cómplices de gobierno les reclaman más seguridad en Os Mallos, eso sí, ustedes como si nada. Y eso que es su barrio, señora Paz. Señora Rey, A estas alturas deberían tener claro y saber que son urgentes las medidas integrales que pasan por la coordinación entre áreas y el refuerzo de efectivos policiales a pie de calle, pero sobre todo por escuchar activamente a los ciudadanos, que son los que sufren cada día las consecuencias de su inoperancia. Y no se equivoque, señora alcaldesa. Las quejas vecinales no son como las denuncias internas del PSOE, a las que ustedes han echado tierra por encima solo para ocultar la dramática realidad. Miren, la situación de inseguridad es insostenible y no lo decimos nosotros, lo dicen los afectados, para quienes el gobierno de Inés Rey, igual que Sánchez para España, ahora mismo es un auténtico lastre. Le aseguro que cuando el Partido Popular gobierne de nuevo esta ciudad, la seguridad ciudadana sí volverá a ser una prioridad. Nada más y muchas gracias. La seguridad ciudadana cuando gobernaba el PP de Carlos Negreira. Oleada de robos en Los Rosales. Es que me lo puso muy fácil. Robos de pisos suben en A Coruña mientras bajan en el resto de Galicia. Uy, perdón. A Coruña lidera los hurtos en Galicia tras la ola de robos del pasado verano. Gobierno del PP, Seguridad Ciudadana. Esto es un poco pretende ser un estímulo a la reflexión y a la responsabilidad. Y hablando de presente, las estadísticas no se leen entre líneas. Las estadísticas las podemos manipular para que encajen en nuestro discurso. Los datos objetivos arrojan una disminución del 7,8 en el cómputo de la criminalidad convencional y en relación a tipos delictivos una disminución del 20,4 en robos, en violencia e intimidación. Por citar una ciudad cercana gobernada por el PP, en Ferrol, en el mismo periodo, la estadística arroja un incremento de un 2,9 de delincuencia convencional y en robos con fuerza un incremento de un 67,5%. Este Gobierno no se conforma y en materia de seguridad ciudadana la policía local tiene competencias en prevención. Dentro de las medidas desarrolladas se llevan a cabo dispositivos concretos y específicos sobre esta tipología de delitos en diferentes zonas y barrios de la ciudad, utilizando tanto el patrullaje preventivo, dinámico, como también el patrullaje a pie, modalidad de policía más próxima que permite el contacto directo con comerciantes y asociaciones vecinales para identificar problemas antes de que escalen. Actividades preventivas y disuasorias que se complementan con otras implementadas por este Gobierno municipal, como la aplicación de comercio. Igualmente, se trabaja de manera coordinada con la Policía Nacional, intercambiando la información disponible e incrementando las labores operativas y de patrulla. Fruto de este trabajo se han producido varias detenciones de personas como presuntos autores de este tipo de delitos. Y, como reiteramos en cada pleno y sin observar medidas de intervención por quien es competente para desarrollarlas, el delito no es un problema solo de seguridad pública. Se trata, sin duda, también de un problema sanitario, de intervención en drogodependencias y salud mental, y también de desarrollar actuaciones para combatir la exclusión social, como bien señalaba hace unos días la señora Queixas. Áreas en que la Xunta de Galicia tiene competencias. Desde el Gobierno municipal se destinan recursos de atención integral para personas en situación de pobreza o riesgo de exclusión social, coordinando la actuación municipal con entidades sociales a las que destinan más de 1 millón de euros a través de convenios nominativos. Es una competencia compartida con la Xunta, quien ha de dotar de financiación adecuada para facilitar redes y actuaciones de inclusión. Finalizo retomando la pregunta planteada. La respuesta a la pregunta que plantean de si el Gobierno municipal toma medidas, la respuesta es sí. Escuchamos y atendemos la preocupación de los ciudadanos y ciudadanas. Somos sensibles y proactivos y siempre vamos mucho más allá de nuestras competencias en las políticas que implementamos. La respuesta a la pregunta de si la Xunta de Galicia toma medidas dentro de sus competencias para solucionar este problema, la respuesta es no. Gracias. Moitas grazas. Segunda pregunta do Grupo Popular. ¿De verdad cree la señora Rey que las denuncias por acoso presentadas por sus excompañeras de gobierno son fruto de una imaginaria máquina de fango del PP? Grazas, señora alcaldesa. Creo que o que queda claro é que a vostedes a cidade non lles importa absolutamente nada. E é moi evidente que non lles importa nada porque teñen tres preguntas no pleno, unha vez ao mes, para falar dos problemas, dos retos que ten a cidade e, sin embargo, veñen aquí a falar da súa máquina do fango. Decíamos hace 15 días que no tenemos nada en contra de que usted, señora Rey, quiera ser apóstol del sanchismo y que, por tanto, califique todo aquello que la contraría como fango o bulo, pero que estamos hartos de que nos eche la culpa de todas sus miserias. Porque este grupo ni la ha denunciado ni ha sido denunciado por acoso, la ha denunciado es usted, y no por nadie de este grupo. Lo ha sido por quienes en algún momento se han sentado en el suyo. Y ahí lo dejo porque a quienes se sientan enfrente, este grupo siempre le ha demostrado más respeto que el que le han tenido su alcaldesa y su portavoz. Sus compañeras la denunciaron en 2020 y 2022 por unos hechos conocidos por todos y la han vuelto a denunciar ahora, indignadas al ver cómo en público usted pretendía abanderar la defensa de las mujeres que denuncian acoso en su partido, menos cuando la denunciada es usted. Pues en ese caso las llama gentuza en público, después de haberlas gritado, insultado y vejado en privado, según rezan las denuncias presentadas y acreditan los audios publicados. Porque, señora Rey, la voz chillona que llama mezquinos y miserables a sus compañeros de gobierno no es la de nadie de este grupo, es la suya. Lo hemos podido oír todos los coruñeses, más aún todos los españoles. Y los golpes en la mesa tampoco son nuestros, son de su lugarteniente. Es a él y no a nosotros a quien se le escucha dejar claro a sus compañeras en tono amenazante lo que se les tiene que meter, abro comillas, en la puta cabeza, cierro comillas. Y ya está bien, señora Rey, ya está bien de echar la culpa de todo a una imaginaria máquina de fango popular. ¿Sabe qué es lo más grave de todo cuanto ha dicho este grupo sobre su gestión y la de su portavoz? Lo más grave es que todo es cierto. Eso es lo verdaderamente grave, que no hemos dicho ni una sola mentira. Señora Rey, este fango no es popular, es socialista. El fango es suyo y el bulo es usted. Y seguramente, a continuación, pretenderán darnos lecciones sobre la deshumanización del adversario político y sobre que no todo vale en política. Sanchismo en estado puro. Y una vez más, no le estamos acusando de haber cometido ningún delito. Al contrario, es muy sano en democracia que la responsabilidad política no dependa exclusivamente de la responsabilidad penal. Hay actos que no tienen por qué conllevar responsabilidad penal, pero sí la deben conllevar política. Por eso vamos a continuar exigiendo su dimisión y la de su portavoz, porque sean o no delito, los hechos son gravísimos. Y si no son ciertos, como usted dice, es usted la que está tardando en ir al juzgado. Tan ágil para querellarse contra el portavoz de la oposición y tan cautelosa para hacerlo contra quienes la llaman acosadora desde su propia bancada. Concluyo con una disculpa a la alcaldesa por haberme desviado del asunto objeto de debate en el último pleno, motivo por el cual me retiró la palabra. Sabe en cualquier caso la alcaldesa que este grupo va a acatar escrupulosamente los criterios que decida establecer para el desarrollo de los debates, pero no le vamos a pedir, le vamos a exigir que sean los mismos para todos. Y toda vez que parece que apunta a una mayor rigurosidad en la observancia del reglamento para este nuevo año, y dado que a continuación va a tomar la palabra su portavoz, desde este grupo le recomendamos humildemente que ponga especial atención en la observancia del artículo 49.1a relativo a proferir palabras ofensivas al decoro de la corporación o de sus miembros, y ya de paso al 48.3 sobre su deber de velar para que todas las intervenciones tengan idéntica duración. Finalizo expresando, ya que en el último pleno del año no pude, mis mejores deseos para este 2026, si bien los coruñeses saben que la esperanza de un futuro mejor para esta ciudad tendrán que fiarla al 2027. Nada más y muchas gracias por su exquisita atención. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, creo que debe de quedar ben claro que dende o ano 2020 ata o día de hoxe non consta ningunha denuncia presentada en ningún xuzgado sobre ningún feito dos que aquí se teña falado. Digo eu que será por algo. E insístolle, parece que creen que saben o que vai a decir cada un, por agora é un pouco difícil. Se alguén considera que teñen que denunciar algún tipo de delito, xa saben cal é a dirección. Rúa Monforte. Eu creo que hai quen confunde facer oposición con embarrar, facer política con sementar sombras sobre o traballo alleo. O fango non nace só, fabrícase. E hai, por certo, quen o fabrica con moita dedicación. Por certo, a súa estrategia non é nova, é vella. Cando non hai proposta, crean fango. Cando non hai visión, levantan polvo. Cando non hai proxecto, espallan lama. Cada vez que a cidade dá un paso adiante, aparece quen prefire converter a política nunha lameira. Hoxe a cidade avanza e volve a ser un faro de referencia tanto en Galicia como en España, da man da nosa alcaldesa Inés Rey, con liderazgo, con diálogo, con cooperación con outras administracións e defendendo os intereses desta cidade, para falar de política. Na cidade, desde logo, precisamos mans que construyan, que sumen, que aporten. Non precisamos nin de técnicos superiores en lama aplicada, nin de encirradores con certificación profesional. Estamos aquí, concelleiras e concelleiros, para falar de política, de xestión municipal, dos retos que ten a cidade por os vindeiros 20 anos. Esa é a nosa tarefa, a tarefa deste goberno, traballar por e para a Coruña. E neso é no que imos a seguir, de aquí ata o 2027. É lícito que queiran gañar as eleccións, o que non é lícito é o todo vale. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Terceira pregunta do Grupo Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Cuándo tiene previsto Inés Rey constituir y convocar la primera sesión de trabajo de la Comisión Informativa Especial de Seguimiento de la Candidatura de A Coruña como sede del Mundial 2030, aprobada por la unanimidad en el Pleno del 11 de diciembre del año 2025? Grazas, señora alcaldesa. Señor Lorenzo, neste mes de xaneiro constituirase a Comisión sobre o Mundial 2030. Concretamente, será o venres día 30 deste mes. Gracias, señor Laje. Bueno, por fin hemos avanzado algo. Decía usted que es importante que la ciudad avance y por fin una moción se va a cumplir, porque de las muchas que aprobamos aquí en este pleno no se cumplen. Es importante, por supuesto, esa comisión informativa, pero sobre todo lo que más importante va a ser el contenido de esa comisión informativa, que es lo que todos estamos esperando, porque desconocemos todo el proyecto, este proyecto de ciudad respecto al Mundial 2030, hay mucho oscurantismo. Yo le voy a dar unos datos. En octubre del 25, en el Pleno preguntamos, no nos contestaron nada. En diciembre, cuando fue la petición de creación de esta comisión, preguntamos de cómo estaba el asunto y ustedes, por supuesto, no nos contestaron nada. Bien, dentro de un mes, el día 30, yo estoy ya lo anunciado hoy aquí, nos reuniremos y esperemos a ver si al menos nos contestan las preguntas que se hacen los ciudadanos, no es las que hace el Partido Popular. La gente quiere saber si ya han hablado con el Deportivo, qué proyecto quieren desarrollar, por qué se ha eliminado del presupuesto las partidas presupuestarias, cuánto costará la obra, quién será el inversor privado, cuánto aportará este inversor privado, qué prebendas va a tener por esa aportación, qué administraciones van a participar, además de la Xunta, que es la única que ha confirmado hasta el día de hoy el compromiso, qué cantidad va a poner cada administración, cuándo se licitará la obra y cuándo está finalizada. Porque, mire, nosotros nos tenemos lo peor, ¿no? Por una serie de señales que hemos visto. Mire, en el discurso de Navidades del año 2024-2025, la alcaldesa centró todo el discurso en el proyecto del Mundial como gran proyecto de ciudad. Este año, en el discurso 2025, Navidades 2026, ni una mención a este proyecto, ni una línea. En los presupuestos, el año pasado había una partida bianual, 1,5 millones para licitar el proyecto, 2 millones para este año. Esa partida no se ejecutó el año pasado y este año ha desaparecido. Esto nos preocupa. Nos preocupa incluso otra señal que hemos visto, que fue las declaraciones del presidente de la Federación Española de Fútbol. O sea, dijo claramente que en Coruña aún no se inició ningún trabajo previo, no hay nada hecho. Dice que las ciudades son las candidatas y, por tanto, las que deben responder a cuestiones de financiación, de acuerdos y de todo eso. Algo que hoy en día no existe. Es fundamental, decía también el presidente de la Federación, que un acuerdo entre el Deportivo y o Concello da Coruña. No puede ser una ciudad candidata en la que no hay un acuerdo con el inquilino que va a utilizar la instalación. Y pedía claridad y concreción si queremos ser sede. Pero hay una cuarta señal. Pues, preguntamos también en una pregunta oral en octubre y no nos han dicho nada. Por eso queremos saber. O sea, yo le agradezco su respuesta, le agradezco que por fin se convoque esta reunión, pero yo creo que ya les digo, espero que vengan preparados para informarnos, porque tenemos un problema. Aquí no se ha empezado nada, es la única ciudad que no ha empezado nada, ninguna obra respecto al Mundial, es la única, y en el mes de septiembre nos vamos a examinar. Y por eso hay mucha preocupación. Hay mucha preocupación, ya digo, la única sede que no está en obras, no se ha licitado el proyecto, desapareció del discurso político de la alcaldesa el proyecto y, por supuesto, también desaparecieron las partidas presupuestarias. Como nos preocupa mucho la ciudad y como nos preocupan mucho los proyectos de ciudad y como creo que este proyecto, y lo dije siempre, tiene que salir adelante, porque me parece a mí que sería muy ridículo, como ya hemos hecho este mes con esa expectativa que se creó con el poblado navideño, que fuimos noticia en todos los noticieros españoles por lo cutre, me da la sensación de que con el Mundial nos puede pasar algo de lo mismo. Que por en vez de abrir titulares nacionales, vamos a llegar a abrir titulares internacionales. Y como siempre, sonrojándonos por la ejecución o por la falta de gestión de este gobierno municipal. Y les dije el otro día, y se lo vuelvo a repetir, es la hora de la valentía y es la hora de la verdad. Y la verdad hay que explicársela a todos los coruñeses y contarle la realidad. Ya les digo, tiene usted ocasión hoy de responder, al menos sé que se va a convocar esa comisión informativa, solo espero que no sea una comisión de paripé, que nos vuelvan a decir hasta el día de hoy no sabemos nada, porque esa, desde luego, no debe ser la respuesta, que es la que siempre han dado hasta el día de hoy respecto al Mundial. Así nos va. Muchísimas gracias por su atención. Grazas, señor Lorenzo. Vostede formulou unha pregunta e eu creo que a pregunta ya contestei. A partir de aí tuvo a posibilidade durante 3 ou 4 ou 5 minutos de falar o que vostede considerou. E eu nin lle vou a poñer nin lle vou a quitar, porque vostede fai unha serie de aseveracións e de consideracións que eu limitareime a decir moi poucas cousas que me parecen que deben de estar á altura do asunto do que estamos a falar. Primeiro, vostede fala de cousas que se teñen dito e eu reafírmome na idea de que creo que debemos de remar todos xuntos cando hai un evento destas características. Non sei se pretende que eu diga outra cousa. Eu non vou a decir outra cousa porque non penso outra cousa. Segundo, creo que é entendible. Que se teña defendido que haxa entendemento co Real Club Deportivo da Coruña. Creo que todos e todas queremos o millor para o clube, que é unha seña de identidade da cidade. Eso está fora de toda dúbida e creo que o normal é que haxa un acordo. Creo que o lóxico, o razonable, é que haxa entendemento e acordo. Si o que me está preguntando é o que eu penso, esa é a miña contestación. Creo que deben de implicarse todas as administracións. Hai un compromiso explicitado por parte do propio presidente da Xunta e, polo tanto, creo que o marco de cooperación institucional tamén é relevante. Que ninguén pense, porque ese é o problema que teñen, que enseñan a patita permanentemente. É dicir, cando presentamos a candidatura para conseguir ser sede da AESIA ou AESIA, como lle queiran poñer, poñanlle a tilde onde queiran, vostede cando falaba notábaselle moitísimo que estaba esperando a ver si non o conseguíamos. Bueno, o que non pode ser é que disfruten, que teñan devoción por ver se a ver a cidade lle vai mal. Mire, levan 42 anos na oposición dos 46 anos que se cumplen de concellos democráticos, da restauración da democracia en España. Si os coruñeses e as coruñesas máis do 90 ou 91% do tempo os puxeron na oposición, señor Lorenzo, seguramente, non sei que me señala, de momento contar aínda sei, e a restauración democrática nos concellos foi no ano 1979, señor Lorenzo. Vale. Entonces, 79 hasta 25 van 46. Non sei onde está o error na conta. E desos 46 vostedes gobernaron 4. Ergo, o 91%, si quere dígollo con decimales, o 91% do tempo os coruñeses e as coruñesas decidiron que vostedes estiveran onde están, que están moi ben aí, na oposición. E sabe por qué, señor Lorenzo? Porque habitualmente teñen este tipo de comportamento, que é decir unha cousa, pero cuanto peor, mejor. Vostede, imagínese o bonito que sería que estiveran a favor, non poñendo paus nas rodas. Seguramente, se un día experimentan a facer iso, terán máis posibilidades de chegar ao goberno municipal, porque experiencia do contrario xa teñen. Sempre, canto peor, millor, canto peor, millor. Home, intenten cambiar, basicamente, porque se a maior parte do tempo non funcionou, ao millor, sendo constructivos, funciona. Vamos a intentar que as cousas se fagan ben, señor Lorenzo. Vostedes propuxeron unha comisión, dixémoslle que sí. Donde está o error? A ver, vaise constituir a comisión este mes. E a partir de aí, pois o discurrir normal de todas as comisións de seguimento. Pero fai falta moito máis. E, sobre todo, que non se lles note que parece que se alegraran de que as cousas non saíran. Deso non quita ninguén rédito, señor Lorenzo. Se as cousas van ben para todos e para todas. E o primeiro sempre é pensar que vaia ben para a Coruña. E vostedes sempre fan o contrario, intentar a ver se lle vai mal á Coruña. Por iso, durante 42 dos 46 anos estuveron na oposición. Intenten cambiar o chip, que desde logo, pola nosa parte, non vai haber ningún problema. Si vostedes están dispostos a ser constructivos, creo que hai un campo moi amplo de entendemento. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, pois rematan aquí as preguntas. Pasamos xa aos rogos orais antes de rematar o pleno, xa que non hai escano cidadán o día de hoxe. Turno para o BNG. O 26 de maio de 2025, o BNG registrou un rogo no que se informaba de que na confluencia das rúas Rafael Várez Vázquez e Avenida da Concordia existía un banco desfeito e tirado no chan despois de recibir o impacto dun vehículo. Naquel rogo dábamos conta de que non era a primeira vez que se producía. Un incidente destas características, co conseguinte risco para as persoas que fagan uso deste e doutros bancos situados no cruzamento destas rúas. Por iso, solicitábamos que o Goberno Municipal dese as instruccións oportunas para que se dote de elementos de protección aos bancos alí situados, como a instalación de barandas que eviten que poidan ser alcanzados polos vehículos que transitan por estas vías. 8 meses despois, no mesmo lugar, volveu a haber un incidente semellante. Un novo banco resultou desfeito polo impacto dun vehículo. Desde o rexistro deste rogo, procedeuse á reposición do banco, mais este novo incidente evidencia a necesidade de dotar de elementos de protección os bancos situados no cruzamento destas rúas, como a instalación de barandas, para evitar que algún día teñamos que lamentar unha desgraza. Polas razóns devanditas, reiteramos o devandito rogo. Desde 2022, a Asociación Veciñal Oza Gaiteira Os Castros impulsa o programa Mulleres na Rúa, un proxecto que nace para advertir da desigualdade na denominación das rúas da nosa cidade, pois só o 5% están dedicadas a mulleres. No marco deste programa, a asociación, co apoio dos veciños e veciñas da Gaiteira, propón a mudanza da denominación da Travesía da Gaiteira por Rúa Marisol Soengas, unha bióloga molecular originaria deste barrio e que é un referente científico internacional na loita contra o cancro. A proposta de mudar a denominación da Travesía da Gaiteira por Rúa Marisol Soengas foi formalizada pola Asociación Veciñal xa hai varios anos, e é de salientar que no acto celebrado o sábado 29 de novembro de 2025 para reivindicar este cambio de denominación estivo representado o goberno local. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG formula o seguinte rogo: que o goberno local inicie os trámites para que se proceda á mudanza de denominación da Travesía da Gaiteira por Rúa Marisol Soengas. Rogo oral a respecto da necesaria atención ás demandas de seguridade no barrio dos Mallos. Os Mallos é un barrio acolledor, de xente traballadora, moi dinámico comercialmente e cunha arquitectura racionalista que, como un mosaico de formas e cores, conforma un barrio con personalidade e identidade propia. No entanto, é público que día a día o barrio está a ser noticia pola degradación do seu parque de vivenda, tamén pola insuficiente limpeza das súas rúas e beirarrúas, de actos vandálicos, nomeadamente sobre os coches como os que volvemos vivir esta madrugada, que se veñen sumando a unha inseguridade veciñal que está a provocar a presenza de actividades ilícitas en diferentes pisos do barrio e do que ademais se teñen derivado intervencións policiais das que se deron noticia públicamente. A veciñanza do barrio merece sentirse segura e ser parte dunha comunidade amábel e confortábel. E para iso ten que sentir a empatía e a proximidade dun goberno aliado como primeiro responsábel. Por iso, desde o Grupo Municipal do BNG realizamos o seguinte rogo. En primeiro lugar, que a alcaldesa se poña á fronte da situación de inseguridade veciñal que seguen a confirmar os diferentes actos que se veñen producindo en diferentes zonas do barrio, insisto, mesmo de novo outra vez esta madrugada. En segundo lugar, que impulse os acordos aprobados no pleno de setembro de 2025 a instancias do Grupo Municipal do BNG para dar resposta ás necesidades da veciñanza de forma integral, atendendo tanto accións de seguridade como, sobre todo, de saúde pública, nomeadamente aquelas que están centradas na atención e prevención a persoas drogodependentes en risco de pobreza e exclusión social. E, en terceiro lugar, que o Goberno Municipal demande ás outras forzas de seguridade do Estado, a través da Xunta Local de Seguridade Cidadá, a atención necesaria sobre o barrio dos Mallos. Rogo oral a respecto da preocupante situación de limpeza viaria e a recollida de residuos voluminosos en varias rúas da zona de Santa Margarida. En plenos anteriores, desde o Grupo Municipal do BNG xa trasladamos, a pedimento de veciñas e veciños desta zona, o preocupante estado de abandono que padecen varias rúas do barrio de Santa Margarida, singularmente as rúas de Nebrija e de San Pedro de Mezonzo, tanto no que ten a ver co estado do firme da calzada e das beirarrúas, como no referido á presenza de barreiras que impiden ou dificultan o dereito a unha accesibilidade universal, o deterioro do mobiliario público existente, cando non directamente a súa desaparición, e a moi deficiente dimensión das prazas de estacionamento ou a tamén mellorábel limpeza viaria na zona. A veciñanza destas rúas próximas ao Centro Integrado de Formación Profesional do Paseo das Pontes ve con crecente preocupación como a falta xeral de limpeza viaria xa se une desde hai tempo a unha moi deficiente regularidade na retirada dos residuos voluminosos que con destino aos puntos limpos son depositados na rúa xunto aos contedores existentes e como estes residuos permanecen alí sen ser debidamente retirados durante varios días, como recollen as fotografías que achegamos e acompañan a este rogo. Únese tamén a isto, a este problema, a insuficiente periodicidade da recollida do papel e do cartón, que ocasiona ter que deixar mesmo fora do mesmo cartóns de gran tamaño e que en días de temporal acaban ciscados no medio da rúa. Por iso, dende o BNG trasladamos o seguinte rogo: que o Goberno municipal atenda sen máis demora este e os anteriores rogos presentados polo BNG sobre o estado das rúas de Nebrija e San Pedro de Mezonzo, que tome todas as medidas necesarias conducentes á solución dos problemas descritos e estabeleza con carácter o máis inmediato posíbel unha canle directa de comunicación coa veciñanza das comunidades de ambas as rúas para dialogar con elas sobre as necesidades detectadas e de común acordo procurar solucións ás mesmas. Ben, moitas grazas ao Grupo do BNG, turno do Partido Popular. Grazas. Por enésima vez, rogo oral relativo á convocatoria do Consello de Saúde. Na actualidade, na nosa cidade, o índice de transmisións de ITS é alarmante. Atopámonos ante un verdadeiro problema de saúde pública. Un dos grupos máis afectados por este reponte son os adolescentes e persoas novas adultas, particularmente aquelas que se atopan nas primeiras etapas da súa vida sexual activa. O Goberno municipal non pode vivir dándolle as costas a esta realidade. Tendo en conta o exposto, dende o Grupo Municipal do Partido Popular presentamos o seguinte rogo: convocar canto antes ao Consello de Saúde para coñecer de primeira man a realidade ca que nos atopamos na actualidade e procurar medidas preventivas no curto, no medio e no longo prazo, dende o eido municipal. Rogo oral relativo á convocatoria do Consello de Inclusión Social. O Grupo Municipal do Partido Popular presenta o seguinte rogo: convocar canto antes ao Consello de Inclusión Social para coñecer de primeira man as necesidades das entidades e procurar solucións no curto, no medio e no longo prazo. E rogo oral relativo á accesibilidade no Concello. O Grupo Municipal do Partido Popular realiza o seguinte rogo: o cambio do elevador na entrada, que non permite o acceso a moitos usuarios en cadeira de rodas automáticas debido ao seu tamaño, instalando un máis moderno que permita unha maior autonomía. A instalación dun timbre na entrada, accesible para usuarios en cadeira de rodas, que permita avisar ao persoal correspondente. Facilitar a orientación nas salas e no edificio a través de pictogramas ás persoas con discapacidade cognitiva. Facilitar os desplazamentos dentro do recinto, así como os contidos e a información usando braille, audioguías e vídeos audiodescritos a aquelas persoas con discapacidade visual, e instalar un sistema de bucle magnético no salón de plenos, así como dispor de equipos de frecuencia modulada para persoas con discapacidade auditiva. Grazas. Ruego oral relacionado con las escaleras del mercado de San Agustín. El año 2006 empieza lamentablemente igual que terminó el 2025, con las escaleras mecánicas del mercado de San Agustín sin funcionar, averiadas. Lo que parecía que iba a ser una avería intermitente, ahora parece que es una avería continuada en el tiempo. Los peatones que acuden a la zona del mercado de San Agustín se encuentran reiteradamente las escaleras mecánicas fuera de servicio. Muchos de ellos, que acuden a diario a hacer la compra, necesitan de una escalera mecánica porque tienen dificultades de movilidad. Este ruego lo hemos realizado en reiteradas ocasiones en este pleno. Hoy acompañamos al mismo una foto del 12 de enero del 2026 en el que nuevamente la escalera mecánica está averiada. En respuestas a preguntas escritas que realizó este grupo municipal, se nos informó que existe un contrato de mantenimiento de escaleras mecánicas de 64.000 euros al año, lo cual hace que increíble que esto pueda seguir sucediendo. Y los vecinos, evidentemente, y usuarios se siguen quejando reiteradamente de que día sí y día también se encuentran las escaleras fuera de funcionamiento. Por lo que el Grupo Municipal del Partido Popular ruega una vez más que la alcaldesa solicite a los correspondientes responsables de los servicios municipales de manera inmediata y urgente el arreglo de una vez para siempre de estas escaleras. Esta solicitud se hizo en marzo del 2024, en abril del 2025, en noviembre y diciembre del 2025 y en enero del 2026. Tengo esperanza que este año sea ya el último ruego y que ustedes sean capaces de solucionar este problema. Muchas gracias. Ben, pois ata aquí o pleno ordinario correspondente ao mes de xaneiro. Feliz ano a todos e todas. Rematamos aquí. Moitas grazas.